Bos días. Antes de comezar o pleno, pregúntame o secretario sobre o manifesto este de 8, se queredes que se lea aquí, a nos danos igual o que queiramos, a corporación, ou se lee xa o día 8. O día 8. Vale, entonces non o lemos aquí. Ben, moi bons días a todos e benvidos ao pleno ordinario do mes de febreiro. Lamentando o que pasou no último pleno ordinario, simplemente facervos un par de apuntes. Como queira que creo que non é razonable o que ocorreu no último pleno e en algún máis, pois, como presidente desta corporación, vou intentar, se é posible, claro, que non vai a depender só de min, que iso non volva a ocurrir. Motivo polo que eu lles pido aos concelleiros que cando estén no uso da palabra falen eles solos, cada un que diga o que estima oportuno e o que lle parezca máis axeitado. Eu pídolles, se é posible, que non se utilicen insultos, pero cada un é dono das súas verbas e podrá facer o que estima oportuno. E, sobre todo, o que lles pido é que, cando este falando un concelleiro, que outros, por favor, non o interrumpan. Se iso ocurre como no último pleno, donde, a pesar de estar falando concelleiros, outros siguen interrumpindo, e que orixinou que eu que tivera que expulsar o concelleiro do BNG, Paco Vilariño, que en 25 anos creo que expulsei unha ou dúas veces a unha persoa, e no que vai de corporación, no que vai deste actual mandato, xa foron 2 veces as que expulsei dun pleno, e como non o quero facer, nin o vou facer, comunícolles a vostedes que cando... A mí expulsoume unha vez, non me sume Non ainda foron máis. 2? Poden ser 2 hoxe, pero de momento unha, Eu pensei que foron 2. Pensei que foran 2. Pensei que foran 2. Perdón, si pensei que foran 2, non? De verdade, non sei por que tiña interiorizado que foron 2. Logo estaría un día a punto. Marchou. Vale, marchou el. Ben, eu que vou facer para calmar os ánimos, porque normalmente cando hai que expulsar a alguén é porque os ánimos están caldeados, eu que vou facer é o seguinte: cando este falando unha persona, un concelleiro que lle concederá a palabra eu, e que outro interrumpa, pois pedirei, como é lóxico, que non se interrumpa, e se a interrupción sigue, suspendo o pleno. É unha recomendación que me fixo o secretario, moi axeitada, pareceme a mí moi axeitada. Suspendo o pleno 5 minutos. Se persiste a situación e teño que suspender o pleno por segunda vez, 10 minutos. E así, sí. Se eu pediría que para facer as actas, cando un concellal este falando, que non interrompa ninguén, porque logo para mí é bastante complicado. Como? A última non, pero están as 3 anteriores. Bueno. Non, o sea, eu estuve referindo ás 3 anteriores. A última sesión non ten está, razón. obviamente. A ver, ten razón o secretario. A ver, eu que vos pido é que sexamos todos razonables. Que sexamos todos razonables por parte a parte. Decirlles tamén que hoxe empezan a funcionar estas supercámaras robotizadas, pero non vai a ser a videoacta todavía. Isto hoxe está en pruebas, está a ser retransmitindo pleno en streaming, como sempre pola cámara aquela pequerchiña que hai ali no fondo, pero a partir do próximo pleno, esas 3 cámaras, as 2 laterais já do fondo, son cámaras, supónse que intelixentes, co cal, cando un concelleiro se lle dá a palabra desde un panel de mandos que vai haber aquí, ou así me dixeron, e se lle dá a palabra, cada concelleiro ten un micrófono, non é como agora que hai un micrófono para varios, despois cada un dos 21 teremos, dos 21 máis o secretario e o interventor, teremos o noso propio micrófono, e cando se active un micrófono número X, se é, por exemplo, o de Paco Vilariño, a cámara aquela fará zoom sobre Paco Vilariño e verás en perfecto estado de revista e así fará con todos nós. Quere dicir que está pensado para que sea a acta real dun pleno e fideligna de todo o que pasa aquí. Depois xa non ten que o secretario interpretar nada,
porque é o que colle o tema audiovisual. Así que, como vos digo, hoxe está funcionando en pruebas. Obviamente, cando empeza a funcionar para o pleno seguinte, o mellor ainda terá algún fallo, pero ahora mesmo o streaming vai pola cámara bella, pero a partir de agora, no seguinte, que será o día 11, non, César? O día 11, que é cando temos o pleno das mesas electorais para nombrar a composición das mesas, e a partir de aí xa esperemos que sexa xa o outro. Entón, o streaming xa sairá por aí, e máis xa quedará reflexado como videoacta. A empresa que ganou ten experiencia en moitos concellos, non é o primeiro concello que o fai, polo tanto é unha empresa xa con sobrada experiencia no que toca a videoactas, en concellos incluso capitales de provincia, e grandes hasta, creo que Barcelona, por exemplo, ou algo así, polo que me dixeron, non estou seguro, pero polo que me dixeron, por lo tanto, supónse que vai funcionar ben. Eso será unha tranquilidade para todos e será un alivio tamén para todos á hora das actas, porque naide poderá protestar por unha acta. Que ocorre? Iso vai a exixir que, efectivamente, cando este falando unha persoa, non se interrumpa. E tamén dicirlles que o panel de mandos se lle dá a palabra a un desde a presidencia e se lle quita, e os outros non se poderán activar. Ahora mesmo vos se lle dades por os vosos micros, actívanse, porque os activades vos. Despois non se van poder activar. Isto vai funcionar como o da Diputación. Exactamente igual co da Diputación, para que así o sonido que se colla do concelleiro que está falando sea nítido, porque senón o concelleiro que ten o micro aberto pois recollo, pero se hai outro que abran o micro, pois non sería posible. Por lo tanto, con esas consideracións vamos dar comenzo a este pleno que, como digo, espero que sexa menos convulso ca o anterior. Karen, que pasou? Moi brevemente, por favor. Sí, un segundo. Gracias. Nada, eu quero pedir disculpas por os veciños, a corporación, os compañeiros, polo tono que utilicei no pleno pasado. Creo que non foi o máis adecuado, creo que isto non é o mellor exemplo para os veciños. Aquí creo que somos todos representantes do Concello e eu lamento haber protagonizado pois unhas verbas bastante salidas de tono. Entonces quero pedir as miñas disculpas antes de nada a todo o pobo, a todos os veciños e a todos os compañeiros. Moitas gracias. Moitas gracias. Para mí é suficiente, agradezcolle o xesto que acaba de ter, polo que a mí respecta a fin da polémica e a mirar para diante. Pois moitas gracias a ambos os dous. Comenzamos o pleno ordinario deste mes de febreiro. O punto 1 é expediente 845, aprobación se procede das actas do 23 do 19, número 23, perdón, do 2019, da sesión ordinaria do 27 do 12 do 2019 e a sesión extraordinaria do 30 do 1 do 2020 e a sesión extraordinaria urxente do 30 do 1 do 2020. Son as tres actas. Alguna intervención? Sí, é unha cuestión de forma. O que non pode ser é que haxa un pleno ordinario un ao mes e que as actas non estén. É que non pode pasar isto. Entón, é unha cuestión que é tan prioritaria como outra calquera. Entón, eu, de verdade, hoxe chegar aquí sin acta do último pleno me parece bastante lamentable, e ter que aprobar actas de anteriores plenos, pois exactamente o mesmo, non? Ben, eso ten vostede razón, pero teño que dicir en defensa da Secretaría que este mes foi prácticamente imposible porque non se pode imaginar a cantidade de traballo extraordinario que nos xurdeu. Algúns saben vostedes e outros non saben vostedes. Algún deles poderei dicir, eu podo dicir que pasamos mañás inteiras de 8 a 3 en Secretaría para aclarar certos temas como, por exemplo, o do campo de fútbol de Vilatuxe. Pero non estou cargando contra o secretario, contra a Secretaría. Digo, efectivamente, será unha cuestión, entendo, de volumen de traballo. Entón, eu entendo que as actas son prioritarias. Por lo tanto, este goberno que digo que lle marque como prioridade o secretario para que o dé feito. Non lle estou botando a culpa ao secretario. Sin dúbida, señor Vilariño, así se fará, pero eso, obviamente, eso é unha obviedade, despois do que acabo de dicir antes. Po pleno que ven teremos videoacta, co cal o secretario, as actas do secretario van ser tan sencillas, polo que me explicaron, que, punto 1,
debate de tal, votos a favor tal. Entón, de facer a acta a partir do vídeo acta, pois sí que pode vir para o pleno seguinte porque faise en media hora. Porque simplemente queda reflexada a resolución das votacións. Non queda nin o debate, nin nada. Co cal, despois facer a acta, así como agora é complexo, e ten que estar unha persoa escoitando todo, un rollo, pois a partir da hora, eso non vai volver a ocurrir porque precisamente arránxase con esta inteligencia artificial. Mira una cosa, alcalde. Vamos a ver, no será tan complicado como elaborar las actas de ahora, pero habrá que escuchar cada punto porque hay enmiendas, hay cambios, hay un montón de cosas que previamente tienen que ser vistas e escuchadas. Bueno, sí, pero será infinitamente... Digamos que se ahora facer un acta ahora costa, pois, ao mellor 10 horas, despois vai costar, pois, 1 hora. Que en cada punto... No, por eso digo. Na parte dispositiva de cada moción, o que se acorda, para convén previamente botar un vistazo, una visual, escoitar, porque suele haber cambios e modificaciones, a veces hai enmendas ou se retiran, e eso previamente hai que asegurarse antes de asignar un acta. Moi ben, moitas gracias. Entón vamos a votar estas tres, que dá do último pleno ordinario, e aquí traeremosla a ver se a damos traído para o día 11. O próximo pleno é 11, non, César? 11. O mércores 11, creo que está pactado con todos vostedes, é para o tema das mesas. 9 horas, non? Sí. Farémoslo ás 9, por qué? Sí, bueno, é extraordinario. Si quedamos cos extraordinarios que eran ás 9, sí. Vamos a votar estas tres actas, votos en contra, non hai, abstencións, non hai, apróbase por unanimidade. O punto 2, decretos da Alcaldía de Acción de Contas. Ten a palabra o secretario. O señor alcalde presidente dá conta das resolucións que dictou dende a data da anterior convocatoria plenaria ordinaria que foi en xaneiro ata a data da convocatoria desta, que foi o martes. Quedan enterados, hai copia no expediente, senón podemos facelas. Moitas gracias, señor secretario. Vamos co punto 3, dar conta dos informes de morosidade do período medio de pago do Concello de Lalín e Padroado Cultural correspondente ao cuarto trimestre do 2019. Ten a palabra o secretario. A Concelleira de Facenda dá conta do PUMP, o período medio de pago a proveedores, que no caso do Concello é de 29,54 días, correspondente ao cuarto trimestre do ano 2019, 29,54. E o do Padroado é menos, son 20, do cuarto trimestre son 22,28 días. Moitas gracias, señor secretario. Punto 4, dar conta da solicitude de subvención para actividade campamentos deportivos de verán do mar, liña 2, Plan Concello 2019. Señor secretario. Esta es una resolución que, como todas, se dictan por la alcaldía y luego no plan da Diputación prevé que se dé a conta ao Concello Pleno. Simplemente eso, dar conta ao Concello Pleno desta resolución dictada. Ben. O punto 5, dar conta da tramitación do expediente de declaración de feira de cocido de interés turístico internacional. Eu simplemente aclararlles que isto ven aquí desta forma porque resulta que non hai un mecanismo no reglamento que permita que as cousas quedan en acta se non se traen a pleno. Entón, eu creo que a feira do cocido que sexa declarada de interés turístico internacional pois é un feito importante para o Concello de Lalín. Entón, este informe sobre o que me poderán preguntar o que estimen oportuno se queren despois no apartado de rogos e preguntas, que yo responderei gustoso. Ademais, non yo responderei o próximo día, senón que yo responderei en vivo e en directo. Por lo tanto, como hai dación de contas e non hai debate, todo o que teñan dúda dese expediente que puxemos aí, creo que é aséptico, e me queiran preguntar, respóndolle en vivo e en directo no mesmo momento cando estemos hoxe no apartado de rogos e preguntas. Con respecto a outra cousa, habrá que buscar documentación, pero a documentación que para aí necesaria creo que a teño toda na cabeza. Por lo tanto, é simplemente para que quede reflexado nunha acta dun pleno que no mes de xaneiro do ano 20 que nos concederon que a Feira do Cocido fose de interés turístico internacional. Gracias. Punto 6. Dar conta do estado de tramitación do expediente correspondiente á actual denominada restauración da Ponte dos Cabalos. Aquí tamén damos conta porque houve que facer unha adenda, inda que Begoña é que leva ese tema, si queres dunha maneira moi para que te tamén pregunten en rogos e preguntas o que estimen oportuno, explica
porque a traemos aquí é porque houve que facer esa adenda e o que pasou realmente, porque nos contábamos que estaba dunha maneira e estaba doutra. Pero, bueno, non queremos botarlle a culpa ao anterior goberno, ni moito menos, simplemente que se fixo unha modificación e o Concello de Agolada non se lle comunicou. E cando dixemos que había que pagar o 50%, a parte que se ampliou no término de la LIN, o Concello de Agolada non sabía nada. Parece ser que non hai problema, entón, pois, explica un pouquiño Bueno, como é. basicamente é o que está dicindo o alcalde nese momento. Fíxose un proxecto no 2017 con un importe onde solamente se reflexaba o que é a Ponte dos Cabalos. A continuación, no 2018, fíxose de novo unha ampliación dese proxecto onde se metía o Camiño Real e con un importe maior e o Concello de Agolada non se lle comunicou pois, ese aumento dese importe. Entón, bueno, a resolución da subvención foi en base a ese segundo proxecto, tivéronse que volver solicitar todos os permisos, xa estaba feito cando nós chegamos, e, bueno, non había feita unha adenda a ese segundo proxecto nin ao convenio. Por tanto, bueno, o Concello de Agolada contaba con un importe, cando xa fixara incluso a modificación de crédito, cando despois tivo que ser o importe un pouquiño maior. En base a iso, pois, houve que tamén volver pedir outros permisos, por exemplo, a Augas de Galicia de novo, porque caducou, se lle enviou de novo o que é o engadido ao proxecto que se fixera ao principio, é dicir, se lle enviou os camiños, pero agora nos piden que se lle mande outra vez o proxecto completo. Entón, bueno, ainda chamei esta semana, me dixeron que nun mes estaría resolto, o arqueolóxico xa está rematado, xa está presentado en patrimonio, Augas de Galicia está pedido, no momento que nos denegaron a prórroga, volvemos a solicitalo xa no mesmo día, agora no seguinte pleno vai vir, no pleno extraordinario vai vir a adenda porque tiña que ir primeiro ao pleno no Concello de Agolada. Entonces, tiñamos pensado traelo aquí, pero ven no seguinte, e unha vez que teñamos a adenda xa podemos contratar a dirección de obra, de feito xa temos a solicitude feita do RC, empezar tamén redactando os pliegos xa están, pero, bueno, xa ir avanzando un poquinho máis e, mentras tanto, a ver se nos dan xa o permiso de Augas de Galicia para xa telo antes do verán adxudicado e comezar cas obras o antes posible. Ben, porque ademais, sí, Teresa. Pola cronoloxía que fixo Begoña, casi consta no seu informe, que eu pensei que isto firmaría a concejala de Urbanismo, da igual que non firme. Sí que me sorprende que faz unha cronoloxía, pero no expediente que colgastes na web, no primeiro apartado, colgades todo o proceso de dar a licencia a unha explotación de porcino situada en Maceira. É dicir, aí están os informes que están a favor ambientais, que os informes favorables á construción desa nave. Entonces, sí que me sorprende que nadie do equipo de goberno revise os expedientes que están colgados, porque que está no que son os antecedentes deste expediente. É un expediente, Tere, que está totalmente desordenado, a verdad? É un expediente caótico. De feito, por eso tamén intentamos poñer un pouco a cronoloxía, porque calquera persoa que vexe, aparte hai 4 expedientes relacionados. É un expediente caótico. Claro, pero é que eu esa parte podo entendelo. O que non entendo, e de feito non iba a falar porque é unha dación en conta, se alguén daqui do grupo de goberno dixera que houbera unha equivocación e que colgárades un expediente completo dunha explotación de porcino de Maceira. Como comprenderán vostedes, nós non queremos colgar nada que non haxa que colgalo onde haxa que colgalo. Normalmente gustanos poñer as cousas nos colgadeiros adecuados, pero nós o que si ocorreu realmente é que en noviembre, cando a Gader nos comunica a subvención, nós empezamos cos trámites para adxudicalo. E o que vimos, Teresa, é que vos, no seu momento, o acceso a Ponte dos Cabalos, o acceso pola Agolada está perfectamente e por ali está mal. Entón, con bo criterio, fixestes unha ampliación do proxecto na parte de la LIN, pero non lle comunicastes ao Concello de Agolada. Entonces, foi cando nos topamos con eso, e houve que reiniciar o expediente de novo. E sabedes que significa? Que, por exemplo, os simpáticos de Augas de Galicia, xa me dirás que lle afecta a parte do tramo do Camiño Real noso, pídenos que ten que volver a informar, porque o proxecto arreglamos ali un trozo de camiño. Pois iso é o que non é moi normal, pero, bueno, temos que volver a iniciar o expediente de novo. E tamén teño que decir, aínda que polo visto, polo que me comentou a concejala, non hai ningún problema, o alcalde de Agolada tamén lle sorprendeu porque, claro, ten que poñer máis cantidade. Eu supoño que vos no seu momento falaríades con Ramiro e que estaría de acordo. Que ocorre que agora como outro alcalde, pois este dixo que non sabía nada. É probable que non soupera nada, pero, bueno, porque agora ten que poñer unha cantidade un pouco maior, pero, bueno, a cantidade é mínima. Pero, claro, tuvo que facer outro expediente distinto.
Eso non actuou nadie de mala fe, ni moito menos, simplemente que o expediente houve que cambiálo e agora ten que fazer unha adenda, ten que ir ao pleno da Golada e por virar ao noso pleno. A ver se o damos metido no pleno do 11, Begoña, había que intentar meterlo no pleno do 11, porque nós queremos proceder á adxudicación canto antes da Ponte dos Cabalos para poder ter todos os permisos, porque xa sabedes como é as cousas de Palacio, e, por tanto, eso hai que facelo no Brao, máis que no Brao, en setembro ou por aí, que é cando o río vai baixo, porque hai que quitar as pedras do propio rego. Por tanto, non se pode fazer agora, e hai que facelo cando o río leva menos agua. Por tanto, o ideal será facelo no mes de agosto, setembro, ou incluso outono, pero que cando o río vai baixo de agua. E para iso a nosa idea sería telo adxudicado, se é posible, pois, a principios do Brao, para que non haxa ningún problema. E algún xurdirá, o mellor, con patrimonio, ou con augas de Galicia. Xa veredes como algún... Nós non contamos que xurda, pero estou convencido de que algún problemiña xurdirá con patrimonio ou con augas de Galicia, inda que temos todo bastante ben. E, obviamente, ao estar pendiente dunha subvención do Agader, temos que ter certificado antes de que acabe o ano, e, por tanto, temos que facelo sí ou sí. E iso foi o que pasou, por iso traémoslo aquí a dar conta, para que ninguén pense que temos nada que ocultar. Ben, ese é o punto 6. O punto 7. Declaración de especial interese e utilidade municipal das obras de construción do Centro Integral de Saúde da comarca de Deza e a bonificación do ICIO. É un tema económico. A concelleira de Facenda ten a palabra. Ben, bos días a todos e a todas. É un trámite ordinario que traemos para poder bonificar o ICIO Sergas para a construción do Centro Integrado de Servizos. É unha bonificación do 95% no imposto de construccións. Esta bonificación xa viña contemplada no convenio que se asinou como un dos compromisos do Concello e conta cos informes dos técnicos para que esta bonificación se poida facer. Nada máis. Intervención neste punto? Non, xa o dixo o O Bloque Concello. Nacionalista Galego ten a palabra. Como? Perdón, daba xa a palabra, pero non. Nada, que xa o dixo a concelleira, xa iba no convenio que se asinou ca Consellería precisamente este acordo. Así mesmo é. Soe. Perdón, sí. Oye, señor Cuña. Eu decir que cando negociei este convenio, firmámoslo, cando firmamos, si intentamos que a Xunta asumise a cuestión do ICE, eu entendo que son cuestións absolutamente normais para facilitar a súa tramitación, pero creo que, utilizando palabras que creo que o rexedor actual utilizaría, a Xunta ten bastante morro con este tipo de cuestións, non? Aínda que, lóxicamente, nós temos que intentar facilitar para que isto salga o anteriormente, pero que quero que quede constancia que eu intentei que a Xunta sí que asumise para que este Concello recaudase máis, entre outras cousas, non? Sin duda que eu estou convencido de que vostede o intentou, non teño ninguna dúbida, pero é práctica habitual que os concellos, se non lle quitan o 95% do ICIO, pois non lle fan. Entón, pois, incluso nalgún outros temas, cando son permisos sectoriais, que aí podían ás veces votar unha mao, ás veces dá a sensación de que, o sea, se a propia Xunta de Galicia pide calquer cousa para facer no teu concello e depende dun informe de patrimonio ou de augas de Galicia que teñamos que ser nós quen o tramitemos, cando menos é curioso, non? Porque o expediente está na propia Xunta de Galicia. Entón, agora aquí unha consellería faiche unha obra, pídiche a ti algo, augas de Galicia ou patrimonio, e tes que lle mandarte o expediente de aquí que che mandou a Xunta. Oiga, vaya, non sei, terán ali un gestión ou algo parecido, vaya ali e recupero de ali e non me toree. Pero, por desgracia, deso sabe máis Tobi, que tamén estuvo nesa situación, cando lle tocaba facer centros educativos, e, por tanto, nin non arreglou o bipartito, nin agora o demos arreglado nós de que os expedientes da propia Xunta estén a disposición de todos os departamentos. Iso tamén é unha asignatura pendiente que lle queda á Xunta. Ben, supoño que estamos todos de acordo, non fai falta debatilo máis, votamos votos en contra, non hai abstencións, non hai, apróbase por unanimidade o punto 7. Imos co punto 8, expediente de reconhecimento extrajudicial de crédito, ten a palabra a concelleira de Facenda, Raquel. Ben, pois é un expediente que xa coñecen vostedes, que ven a pleno todos os meses, hasta que intentemos quitar todos os contratos que aquí
que son recurrentes, que aquí veñen a pleno. Entonces, é un paquete de facturas por importe de 151.358,73 euros. É dicirlle que hai algúns contratos que xa se sacaron, como pode ser o suministro de gasoil para vehículos, o da limpeza dos colexios, que esta é a última factura porque é a parte correspondente hasta a finalización, hasta a entrada en vigor do seguinte contrato, as analíticas das piscinas, a derratización, o control de lexionela, bueno, son os que lle podemos decir que xa se foron sacando. Ben, intervencións? Teresa Varela. Bueno, sí, a aplicación da base 15 é o que ten. Si algo quero ser coherente. Entonces, cando eu era concejala de Facenda e traía este expediente aquí, sempre que viña unha factura que justificaba xa porque non viña asinada por un técnico, sempre se abría aquí unha batalla campal. Entonces, hai facturas que, tanto as da enerxía eléctrica como as de correos, que non as podía asinar na miña época, non se poden asinar nesta época, é dicir, hai que ser coherentes. Sí que me chama a atención que sigan vindo facturas sin asinar. Entonces, eso denota unha falta de interés pola parte do equipo de goberno. E hai un exemplo moi claro, porque, por exemplo, hai unha factura de barreras, hai varias nesta relación, o que vou a facer é simplificar dúas, de suministro de colocacións de sinais. Bueno, pois hai unha sinal que se coloca en Alcalde Ferreiro e que firma o señor Cuñarro xunto a un técnico. Hai outras que tamén están asinadas correctamente e hai unha factura de suministro de colocación de señal tamén en Ramón Aller que solo lle poñen a firma a Nardo, non a firma ningún técnico, co cual, se son facturas, se hai un técnico para firmar as facturas de un concejal, ese mismo técnico tería que firmar as facturas do outro concejal ou polo menos requerilas. No da limpeza, perfecto, caixa contrato de limpeza porque así xa non temos que traelas aquí, pero... Logo algo fixemos, Teresa. Sí, e na min, como na nosa época, cada mes viña un contrato novo, un, dous, e é normal, é dicir, e as cousas, eu dixeno sempre que é imposible telas todas contratadas, entonces, en ese sentido, nós tamén traíamos os contratos cando podíades e vos é normal que fagade lo mismo. Por esa parte, nada que decir. O que hai que decir é que os conxerxes son funcionarios municipais, é dicir, os vedeles dos centros, e se non hai alguén de obras, e a nos exigíades que afirmara, de feito, temos aquí a María Jesús, e cito persoalmente, porque os do parking non acceden á firma electrónica e María Jesús iba persoalmente a recollerlle a firma ao parking, para traela aquí para que vos non puiderades facer unha batalla campal deso. Entonces, polo menos, tede aplicado os mesmos esforzos que nos exigíades a nós. Despois, siga asinando sola a factura de Galurea. O Departamento de Servicios Sociais, que é un departamento moi importante nesta casa, ten moitísimos técnicos que poderían asinar xunto á concejala, co cual sí que voto de falta a firma dun técnico, e iso mismo pasa nunha factura de averías eléctricas que ya poñen a asinar solo a un concejal, cando aquí hai persoal de obras, hai ingenieros, hai de todo. Entonces sí que poñemos un informe, pero non estampamos a firma na factura. Entonces eu pídolle coherencia, e o mismo que nos exigíades, que o apliquedes. Moi ben, pois moitas gracias. Sin dúbida é o que nos queremos facer. As cousas son como son, pero eu podolle asegurar que na nosa intención está. Non quero ser optimista nin pesimista. Está que isto quede totalmente minimizado, salvo unha causa extraordinaria, a final deste ano que estamos. Digo a final deste ano que estamos porque teño un plan, que non o quero descubrir porque non é ningún secreto, pero teño un plan que me pode salir ou non. Eu creo que vai salir. Tivemos a mala sorte, ben o saben vostedes, de que o Departamento de Contratación está sin a técnica. Saben vostedes que a persoa que había ali como administrativo eu leveina para a alcaldía, devolvina para ali porque non é posible, estábamos en chasis, en contratación, pero ainda así é todo. E tendo en conta que non temos naide en contratación, agora temos un becario non,
un contrato deses de 6 meses da Bolsa, e da Bolsa non para. Está tamén ali unha funcionaria que durante o mes do cocido, que miren que hai traballo na alcaldía, pois tuvo que estar ali embaixo, pero eu teño un plan que, se me sale ben, calculo que a final de ano teremos contrato para todo, hasta para repoñer o xabón do baño que hai aí. Esa é a idea. Despois algunha cousa virá, porque tamén algunha cousa impresentable por parte dos proveedores. Non é de recibo que unha empresa como Naturgy, e aproveito para darlle un zasca, porque é impresentable, xo facía Fenosa e sigo facendo Naturgy. Será tan difícil facturar a enerxía eléctrica? E facturan a cando lle dá a gana e como lle dá a gana. Entón, iso non é de recibo, e tamén vou a mirar, se é posible, cando se retrasen moito, a ver se lle podo dicir que non lle pago. Se teño a lei da miña parte, non lle pago, nego-me a pagarlla, e que vayan vía judicial para cobrala, porque o que non é normal é que non se ca tramitación... Non o consulte que se o consultar e non se pode. Ben, pois se non se pode, algunha solución haberá. É dicir, eu non podo entender, porque ademais que fácil que é, hoxe está todo informatizado, quere dicir que é difícil agarrar a un concello, facturarlle como nos están facturando, aparecen facturas de hai 6, 7 meses, cando lle peta, mandan esa factura para aquí, claro, lógicamente eso significa un problemón para a hora de intervención, etc. Ben, por... Bos días, con respecto á mención que faz, Tere, da asinar a factura do SAF, estimo, e ti o sabes perfectamente, como concelleira de Facenda que fuches, que esa factura non debería ser necesaria a firma, cando previamente aposta a firma, pola miña parte, ti sabes perfectamente que hai un informe emitido pola traballadora social da área responsable da axuda no fogar, donde, efectivamente, corrobora que a factura está ben. Entonces, ese informe está por encima de simplemente plasmar unha factura, unha firma na factura. Creo que non é o exemplo máis acorde para sacar. Dos segundiños, por favor. Sí. Mira, en canto a eso, Paz, decirche que unha vez que fan o informe deberían estampar a firma ela ou outra técnica, que aparte ese servicio os técnicos da casa lévano de forma exquisita, co cual habría que felicitalo. Eso pasou aquí, porque eu como fun concejala de Facenda, como ti ben dixeches, cando era as facturas das farmacias e as facturas de asistencia médica de Adeslas. Entonces, houve unha técnica desta casa que fixo o informe e iso non vos valía, por iso eu pido coherencia. E tuvo que firmar, é dicir, a técnica desa casa fixera un informe conforme a asistencia estuvera sempre contratada e o das farmacias, que para min ainda é moito peor ter que firmar a factura da xente que ten copago dentro do Concello e exigistes hasta eso. Entonces, eu pido coherencia. Facías, non, 2 segundos nada máis. Con respecto ao de Naturgy, no expediente tamén faltan, hai 9 facturas, unha que ven aparte e outra as 8 que veñen na relación que non están colgadas. Esas 8 non están colgadas dentro das facturas, do expediente de facturas. Non están as facturas. Na parte de aportar as facturas no anexo, está no Excel que as relaciona, pero non están as facturas colgadas, porque a de 34 euros sí, e sempre veñen todas as facturas colgadas. Non están as facturas. Bueno, pois sería algún error de traspasalas para a sede. Por eso mismo. E polo que respecta ao técnico que teñen de contratación, estaría ben que nos dirades as gracias, porque nós sufrimos o da baixa da técnica de contratación, nese caso por unha boa nova, que era o de ter un neno. Entonces, como previsores que fomos, sí que se crearon unha bolsa para poder cubrir. E aí aprobaron os técnicos e nos intentamos tirar deses técnicos en reiteradas ocasións. E eu viña aquí e decíamos que non dábamos sacado máis contratos porque ningún deles quixera acceder a esa bolsa. Ningún dos que aprobaron e estaban na bolsa accederon ao posto de traballo por estar traballando noutro concello. E había 3 persoas. Entón, eso. E esa é a bolsa da que está destirando para ahora poder cubrir
unha baixa desa técnica. Esa é a bolsa da que estamos tirando, pero de outras que estamos preparando nós, non se preocupe. Nós estamos preparando as cousas, pero tamén dicirlle a noso favor que non é o mesmo que unha persona caiga polas escaleiras e se lesione, que non contas, naide sabía, que vai a ter un neno que todo o mundo sabe, máis ou menos. Dicir, cando alguén está embarazado, salvo que o teña oculto el, pois vais a saber que vai ter un parto máis ou menos en tal fecha. Entón, tes unha previsión que nós non podíamos ter que agora co golpe que levou ela, e que encima o gallá se repoña o antes posible, pero parece ser que non parecía moito menos ao primeiro, pero parecía ser que é bastante complicado. En todo caso, decirlles que estamos facendo un esforzo importante nesa parcela. Créame, eu creo que a final deste ano poderemos ter, e cando digo todos os peles e hasta o papel de fumar, bueno, aquí o papel de fumar non se utiliza, pero a idea é ter prácticamente todo, salvo que tamén nos falle. E aproveito neste punto, porque depois ao mellor xa se vai, porque ao mellor non son temas del, para decir que algo que falamos hai unha semana simplemente, o interventor e máis eu, hoxe sale unha pequena referencia, pero non é nada extraordinario, simplemente que o interventor Fidel solicitoume, e eu estou de acordo, a plaza de tesorería en comisión de servicios, el ten en propiedade de interventor, solicitou a de tesoreira, a tesoreira Susana concursou, e se leulle a plaza de Teo, polo tanto marchase para outro concello, calculamos que sobre o 14 do mes que ven, máis ou menos, é cando se calcula que pode haber os nomeamentos, e, polo tanto, pois, decirlles que quedaba vacante de tesoreira, o interventor pois solicitouma, ten que ir en comisión de servicios, ele está de acordo, eu estou de acordo, e, por tanto, agora estamos á procura dun interventor. De feito, eu teño que decir que cando Susana me comunicou que lle habían aprobado a súa plaza, eu puxeme a buscar un depositario, puxeme a buscar un tesoreiro, e falei con a administración local, por si conocían algún e tal, pois, agora o que fixen é, pois, en vez de tesoreiro, pois, buscar un interventor. Andamos á procura dun interventor, xa fixen algunha xestión, porque saben que interventores non hai, entón andan a pillota, porque hai moi poucos, non sei por que aí non saca un montón de plazas ao Estado, digo eu, xa que nos puxeron ca Lei Montoro, unhas complicacións tan terribles, a lei de contratos que os concellos pequenos e medianos pois nos machaca, que sería cando menos curiosa e criticable, e tamén as responsabilidades que lle puxeron os interventores, incluso amenazándonos, pois polo menos que quitaran suficientes plazas de interventores para que houbera interventores. E se teñen que sacar outras plazas, seguro que teñen prioridade, pero as dos concellos sí que tiñan que ter prioridade e non as sacan. Porque eu podo dicir que eu pensei que era unha cousa bastante máis fácil, e non é nada fácil, porque os interventores, obviamente, hai sitios que pagan máis que a nós, é normal, porque as cidades e máis as diputacións e por aí, e, por tanto, non é algo que abunde. En todo caso, tamén dicirlles que hai xente interesada en vir. O que pasa é que, bueno, veremos como se fai e vámoslo facer o mellor que se poida. Ten que vir en comisión de servicio, o interventor que veña ten que vir en comisión de servicios, porque hasta dentro de po ano que ven, non sei se será po ano que ven ou po outro máis, se iría se houbera vacante, pero é que aquí non queda vacante, porque aquí a titularidade é de Fidel e agora pasan comisión de servicios a depositario. Por tanto, o meu agradecemento a Fidel, que sei que non é unha labor fácil, para nada, porque, inda que nos poñen moitas pegas os políticos, a eles, como digo, sobre todo a famosa Lei Montoro, tamén lles complicou bastante a vida, porque hai que dicir que a postura do interventor era razonablemente cómoda hasta que pasou o que pasou co Estado, porque o Estado sempre apreta os máis débiles, sempre, me refiero a nivel de administracións, porque a nos exíxenos o que non está escrito e a eles non se exixen nada. E as comunidades autónomas estamos temperando o déficit do Estado os concellos. É un abuso de poder total do Estado. E non lle estou botando a culpa ao PSOE que está rexindo agora, boto a culpa aos anteriores, sobre todo a Montoro, e boto a culpa aos que están agora porque nun ano e pico non fixeron nada por suavizar isto. A regla de gasto seguimos ca mesma. Dá igual que teñas deuda que non teñas, dá igual. Aprove, no caso de Lalín,
hai máis ou menos, non o sabemos, pero entre 7, non o sabemos aínda porque anda a Fidel facendo as contas, entre 7 e 8 millóns de euros, máis ou menos, que pode haber de remanente, non sabemos, ou menos, eu non o sei ahora mesmo, pero resulta que o que podemos gastar, de acordo coa lei, por máis ou menos 1.200.000. Co cal, o que temos pactado co anterior goberno das calles e das pistas que temos previstas, pois resulta que, según o interventor, de momento non podemos sacar hasta que se liquide o ano pasado, etc. E despois veremos, cando é algo que é de perugullo. Oye, se temos cartos, que por certo, fijadvos a incongruencia, encima ahora oblíganos a ter os cartos no banco e vanos cobrar por eles. O sea, eso xa é triple salto mortal con tirabuzón. O sea, xa é un abuso total. O sea, non che deixo gastar, encima che vou cobrar polos cartos, porque vanos empezar a cobrar, en vez de pagarnos, vanos empezar a cobrar. Si, agora che dou a palabra. Entón, o que aproveito este inciso, entón, para agradecerlle a Fidel a súa dedicación a este departamento, que é moi complicada, que ás veces, pois, cabreámonos con el, como vos cabreádades vos, pero el ten que fazer o seu labor, o mellor que sabe e o mellor que pode, e nós, pois, o mesmo. Eu sei que, ás veces, os concelleiros e o propio alcalde, pois, lle damos moito a tabarra, pero, claro, nós queremos sacar as cousas pa diante, ás veces, saltar os portelos que hai que saltar, convírtense en unha misión cando menos complicada. Así que o meu agradecemento a Fidel no próximo pleno, bueno, o próximo pleno non conto, o próximo pleno ordinario o normal é que xa este no novo posto de tesoreiro e, polo tanto, pois, teremos aquí outro interventor ou non, pero que sepades que a nosa idea é intentar non cubrila con xente da casa, que se non hai máis remedio é o que hai, pero a ver se pudera vir alguén. Eu teño que dicir que nese aspecto estou facendo xestións ca Dirección Xeral e confío en que teña unha boa materialización. Así que non hai que despedir a Fidel e nin darlle as gracias polos servicios prestados, senón que sigue na casa, simplemente que noutro posto de moita responsabilidade, pero nun posto distinto, e agradecerlle o seu traballo e intervención e pedirlle disculpas por ás veces se cadra igual o apretamos no bon sentido máis da conta, no sentido de que a idea do concelleiro de turno sempre saca os temas pa diante e ás veces hai que recoñecer que é difícil saltar os portelos. Todo por culpa dunha lei, cando menos discutible, é unha lei totalmente opresora do sistema municipal. Que non o fan con eles, non. Eses non practican facedo o que eu digo e non o que eu fago. Sí, o Estado dice, facedo o que eu digo e non o que eu fago. E gracias a eso, pois, o Estado convenlle que nos teñamos 8 millóns e que non lle poidamos tocar, porque, ao final das contas, os concellos españois están soportando o que nos pide Europa para cumplir que non o cumple nin o Estado, nin o cumplen as autonomías. As autonomías, algo, pero tampouco o cumple. Pero o Estado, desde logo, non o cumple. Pero é así a orden e non temos nada que facer. Señor Cuña. Sí, eu creo que tamén é de xustiza, porque eu tive en casi 2 anos de interventor, recoñecerlle o seu traballo de intervención. A parte, na parte humana é unha persona coa que se pode entender moi ben, eu creo que fixe un gran traballo. Sempre os políticos, os altos funcionarios, como dixo moi ben Crespo, sempre temos problemas con eles de algún xeito porque queremos sacar as cousas o antes posible, a legalidade é a que é. Hoxe leía unha reseña de que a relación entre o interventor e o secretario que non era especialmente boa. Eu creo que iso non é certo. Eu creo que tamén supoño que o actor Resido suscribirá que históricamente entre secretarios e interventores sempre hai diferencias de criterios absolutamente lóxicas, non? Pero que a relación sempre foi boa, tanto con Marta como con Eva, como agora con Fidel. E entón, pois, moitas gracias polo teu traballo. Vas vivir moito mellor de tesoreiro, que o mellor era o que legitimamente buscabas tamén, que iso é moi lexítimo. E logo, ao actual alcalde, recomendarlle que o mellor, pois non sei, como non hai interventor neste momento, que o mellor lle pode solicitar a anterior interventora Eva que volva para aquí, porque o mellor un pouco iso non está contenta, e aquí como xa controla un pouco o que é a xestión municipal, pois ten todo o noso apoio para que volva se fai falta. Moitas gracias. Ben, vamos a... perdón. Sí, ten a palabra o interventor, perdón. Bueno, darle en primer lugar las gracias al alcalde actual,
al anterior alcalde. Y bueno, ya como dijo el señor alcalde, yo voy a seguir trabajando aquí. Y hay actualmente muy buena colaboración entre la tesorería y la intervención. Y mi intención es mantenerla. Es decir, que con el interventor que venga o la interventora que venga, trabajaremos conjuntamente y facilitándole las cosas lo máximo posible a la intervención y a la corporación municipal. Y nada más. Gracias. Pois moitas gracias, señor interventor. E, señor Cuiña, no seu momento, cando Susana nos dixo que se iba, eu, obviamente, pois, sabedes como está a tesorería, e a persona que lle axudaba ali, pois tamén ten unha etapa que lle toca a calquera, francamente complicada, por razóns que todos coñecedes, e, por lo tanto, preocupeime, entón chamei a Dirección Xeral e pedín á Directora Xeral se sabía de alguén que andivera mirando depositaría, pois que tal. Bueno, 2 ou 3 días despois de pedirlle iso á Dirección Xeral, pois teño a conversa esta co interventor, con Fidel, entón despois xa non nos facía falta tesoreiro, senón que nos facía falta interventor, e así falei con ela para que un pouco, o único o que ocorre é que ahora mesmo está na fase de concurso, entón a xente está asentando, hai que ver cando se conceden os concursos, por lo tanto, ahora, unha vez que sepa xa cada un a quen vai, é cando realmente pode haber xente interesada en vir para aquí. Hai xente interesada en vir para aquí, pero, claro, depende tamén das condicións. Eu podo lle dicir que moitos xa pediron un específico, pediron canto había de específico aquí na plaza de interventor, eu xa yo comuniquei para lá. Entón, bueno, confiemos, é dicir, eu podo lle asegurar que hai interesados, non se preocupe que hai interesados. Vamos a votar este punto. Votos en contra? Non hai abstencións? Oposición? A favor? O grupo de goberno queda aprobado por maioría. Vamos co punto 9, expediente de modificación de crédito extraordinario 4P 2020. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, esta modificación de crédito ten por finalidade a colaboración entre o Concello de Lalín e a Asociación de Amigos de Museo da Casa do Patrón. O importe conveniado ascende a 5.000 euros e a divandita asociación adquire unha serie de compromisos tales como a promoción do Concello de Lalín, a gratuidade das visitas que se lle poidan remitir, así como as posibles publicacións que se fagan relacionadas coas actividades das que se remitirán 10 exemplares ao Concello, que así o recolle o convenio que vai no expediente. E nada máis, esta chega, tal e como indica o convenio, será incompatible, que tamén así o refire, con calquera outra clase de subvención, axuda ou ingreso económico por parte do Concello de Lalín. Entón, isto será o importe que se vai a dar a esta asociación. Moi ben. Intervencións? Non hai intervencións? Pasamos a... Eu sí. Sí, non, perdón. Bloque Nacionalista Galego. A ver, eu creo que é un debate falseado, pero non quero participar del, no sentido, vou falar pausado para que non se me advirte, non se me expulse, e tamén digo, despois de votar unha hora falando, permítame decir, situarse vostede como presidente deste pleno na equidistancia do que pasou no anterior, pois permítame que non lle consumamos, non? Por menos no BNG. Logo interpretoume mal, non? Eu non me siquitei aí na distancia. Dixen que tiña que coordinalo mellor. Absoluto do que pasou, non? E sobre todo pola arbitrariedade do mesmo. Digo porque, Dios, levamos unha hora falando, por iso espero que haxa flexibilidade ao longo de todo o pleno co resto de puntos. E neste tema, eu xa dixen nas comisións, como é posible que un tema deste tipo viñera por urxencia? Gostaríame saber cal é a urxencia de aprobar hoxe aquí este convenio, cousa que non se referiron. Segundo, eu entendo que o Concello, e quen lles fala fixo o tempo que estivo de concelleiro no anterior mandato, eu podo dicir que tiven, bueno, do que eu pensei que era unha boa relación con esta entidade, unha entidade que tamén entendíamos que, bueno, é moi discutible, como aparece aquí, que non teña ánimo de lucro, porque non nos podemos esquecer que unha entidade privada, por lo tanto, unha entidade que ten moitísimo mérito.
de ter un museo, como eu sempre digo, etnográfico mellor seguramente que temos no noso país, pero que en todo caso non ten carácter público. Por iso nós entendemos que era moito máis acaído colaboracións puntuais, pero non, desde logo, convenios. E digo, sobre todo, por precedentes tamén. Díganme vostedes, a partir de agora, quen lle van negar un convenio. E, sobre todo, coas contrapartidas ridículas que vostedes no convenio piden. Eu, de verdade, incluso hai varios, ou cando non o deixamos, supoño que seguirá, mas me parece un bo sitio, o renoveino, de feito, cando me tocou, hai incluso algún elemento cedido a dito museo, que eu creo que está moito mellor ali que no outro lado, pero que, en todo caso, bueno, a min estas cousas, de verdade, sin falalas antes, enterándonos de urxencia nas comisións informativas, me sonan moito máis a pagar favores e quedar ben que outro tipo de cuestións, non? Eu creo que formalmente, porque nós, ademais, así nunca o fixemos, creo que os cartos públicos de todos e de todas teñen que xestionarse dun xeito moito máis transparente, con uns obxectivos moito máis claros e non, desde logo, ir pola porta de atrás, que é o que este convenio, dándolle unha chega económica directa a unha entidade que eu non digo que non o mereza, vaya por diante, pero que, desde logo, non compartimos desde o BNG este tipo de colaboracións, en absoluto. Entendemos que había que ter outras e que, desde logo, aquí hai algo que non encaixa en termos de transparencia, iso é máis que evidente. Por iso lle pido que nos aclare estes temas e depois na segunda intervención xa direi outras cousas. Señor Fernández Vázquez. Sí, bos días a todos e a todas. Agradecerlle a presidencia do presidente da Asociación Museo do Casado Patrón aquí no Pleno, porque así xa poderá oír directamente o que opinamos sobre todo isto e non a través de intermediarios. Como xa se dixo aquí, non queremos quitarlle méritos que ten e que poida ter ainda no futuro, pero o que empezou sendo algo absolutamente altruista e sen ánimo de lucro, pois nestes momentos é unha empresa. É unha empresa da que viven varias familias, que me parece perfecto, moi encomiable, pero sempre que non sexa prácticamente ás pensas de fondos públicos. É realmente destacable, hai que aplaudir a habilidade na consecución de subvencións de diñeiro público. O problema é que, cando empezas a escarbar, empezas a ver, afinidades políticas ou empezas a ver como se conceden desde un organismo no que ti mismo eres vicepresidente, o que canto menos non é ético. Se eu son vicepresidente do GDR, estar concedendo prácticamente todos os anos subvencións a min mesmo, pois non me parece moi ético. Porque sempre se pode pensar que, pois, que mellor que se ten un coñecemento que non poden ter o resto dos cidadáns para habilmente colocar a subvención ou incidir naquelas cousas que outros non poden facelo, ou xa directamente, lóxicamente, se estás na directiva dun grupo do GDR, que é o que vai a facer a proposta definitiva para a concesión ou a proposta para a concesión de subvencións, pois, lóxicamente, sempre se pode influir. Por lo tanto, desde ese punto de vista, hai cousas que non vemos nada claras. Falamos de GDR, falamos de Agader, falamos de Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, falamos de Diputación e falamos do Concello de Lalín. Porque se facemos unha suma de todas as subvencións que se levan concedido, non só a estas, sino a outras, porque funcionase desde ata 3 asociacións distintas, pois eu creo que nos atoparíamos con moitísimo diñeiro. E, bueno, non dudo que unha parte importante del poidera ser ben utilizado, pero, desde logo, non hai un control que debería haber no que se exixe do diñeiro público. No convenio, o único que se lle pide como contraprestación é que faga constar en lugar ben visible a colaboración do Concello de Lalín e que atenda de xeito gratuito a totalidade das visitas, tanto individuais como en grupos, que lle envíe o Concello de Lalín. Non se sabe se ningunha, se unhas e 2 millóns. Botase, por exemplo, de menos que non se diga, bueno, pois, as visitas dos colexios escolares, pois que esas que sexan gratuitas ou entren dentro desto.
as visitas dos colexios ata agora cobrábase un tanto por alumno, aparte xa despois do imposto revolucionario que había que pasar pola tenda. Entonces, realmente, se quere promocionar isto, que é interesante, que pode ser interesante, é interesante para os colexios, pois a mellor aí dentro deste convenio teria que vir expresamente relacionado este tipo de visitas, como son as dos colexios. E o único compromiso do Concello é o pago da subvención e, ademais, di que poderá ter a consideración de subvención prepagable sen exigencia de constitución de garantía logo da presentación de solicitude de beneficiario por falta de liquidez para facer fronte aos gastos. O sea que, sin necesidade incluso de ninguna justificación, como se lle exixe a todas as asociacións, como os clubs de fútbol, por exemplo, etcétera, etcétera, que antes de darlle a subvención hai que demostrar absolutamente todo o que se gastou, e aquí, pois, damos como un cheque en blanco. Entón, tampouco nos parece demasiado correcto. E logo hai unha comisión de seguimento do convenio que, bueno, iso xa pa nota, está constituída polo alcalde e máis polo presidente da asociación. O sea, totalmente imparcial, non hai ningún problema. No informe do asesor xurídico, dícese que se debe incorporar a documentación, que se debe incorporar ao expediente a documentación relativa á asociación, lógicamente estatutos, acordos no que se non vea, o sea, o acordo que sirva para acreditar a representación coa que actúa a persona que asina o convenio, etcétera, etcétera, e iso, pois, gostaríame velo e non está no expediente. É un tema que, en principio, debemos poñer en cuarentena. Non quere dicir que non apoyemos proxectos puntuais que veñan desta asociación ou de calquera das tres asociacións que están no holding, pero serán proxectos puntuais unha vez que nos parezcan correctos e que se estudien. Pero cheques en branco, sen máis, non podemos dar nin vamos a dar. Por parte do compromiso, quero intervenir. Ben, verá, señor Vilariño e máis señor Fernández Vázquez, en este asunto todo é opinable, como non pode ser de outra maneira, pero eu podo asegurar de que, polo menos é a idiosincrasia do centro-dereita, é que cando a iniciativa privada falga algo que case lle corresponda á pública, como mínimo hai unha animosidade potente da esquerda de machacar todo o que fan os privados. E mire, a labor que está facendo, que pode ser opinable, como unha entidade privada, se a tuviéramos que facer desde o público, non lle digo que nos costaría. Simplemente non a faríamos. O que está facendo a Casa do Patrón, se tuviéramos que facer desde o Concello, non o faríamos. E temos unha oferta dentro desa terceira pata económica que queremos ter, porque eu creo que do turismo pode vivir moita xente de Lalín, e é perfectamente legítimo, vostede o dixo, viven familias, e cal é o problema? Son postos de traballo, polo tanto, eu aplaudo iso cas orellas. Por que? Porque, mire, se nós queremos que a marca Cocido poida ter un beneficio moito máis alá do que é unha simple feira gastronómica, sin dúbida fai falta que haxa o Gallao Vera nunha casa de patrón, o Gallao Vera 10 casas do patrón, que asegurolle que tiñamos aquí turistas todos os días. Se nós puderamos ter outros museos como ese etnográfico en maus privadas e que funcionara en Lalín da forma que funciona en eso, asegurolle que teríamos o traballo, a mitad do traballo feito, ou máis da mitad. Nós imos apostar porque a parte da agricultura, sobre todo a gandeiría, e da pequena e mediana empresa, o turismo, dun xeito transversal, sea unha ferramenta imprescindible e importantísima para conseguir emprego no pobo. Por tanto, eu xa anunciei, e lle lo digo, que aínda non empezamos a traballar, a posibilidade de crear un sello municipal de calidade para que non matar a galiña dos ovos de ouro, porque se agora figuramos que aquí damos o mellor cocido de España e pasa mañá alguén por Lalín e ver Lalín, aquí comes o mellor cocido de España e come cocido e vai defraudado, eso nos perxudica. Por lo tanto, hai que preservar esa galiña que temos dos ovos de ouro. E, por tanto, temos que fazer un esforzo municipal, pero, desde logo, a mí xa me gustaría contar con unha dúcia de entidades como esta. É certo que no eido de traballar que as administracións se move ben, sempre o fixo, pero eu creo que esa é a habilidade propia
deles, e creo que lexos de criticar é encomiable, porque ali hai un castro que nós non tuvemos narices desde o Concello a escavar ningún, e hai un castro que con iniciativa precisamente da Casa do Patrón se fixo que quite cartos do Agader do outro sitio. A mí pareceme estupendo, e logo non é mellor que quite cartos do Agader para unha cousa na Linca que o quiten outros, sin dúda. Por tanto, mire, nós o que lle damos é un convenio donde máis ou menos nos lle estábamos dando algo parecido. O que pasa é que cando había un libro, pedíanos polo libro. Cando era unha actividade como a malla, pois para a actividade da malla. Cando era unha actividade... Entón, falamos con el e lle dixemos, é mellor facer un convenio único, e damosche ese convenio, e olvídaste de que do Concello de Lalín esa é a cantidade que vas levar para todo, para a malla, para o que edite, etc. Danos tamén libros, dos libros que edite tamén unha parte teñen que vir aí, que eso esqueceulle o señor Fernández Vázquez de dicilo, que nos vai dar parte dos libros, unha cantidade de libros dos que ali edite, e mire, nos esa cantidade, pois dependendo das actividades que fixera, ao mellor tiñamos que lle dar máis, pero eu considero que non lle damos gran cousa. Que quita de outras administracións? Sí, pero eu encantado que quite de outras administracións. Mire, unha cousa, da Diputación prácticamente é o mesmo, A Diputación, no escangallo ese que mandou para o tal, está en 4.900, canto? 4.500, é o que lle dá a Diputación. Oye, está en Lalín, é o Concello de Lalín, a Diputación dalle case 5.000 euros, que non lle demos outro tanto, a min pareceme perfectamente normal. E máis, eu asegurolle que lexos de parecerme moito, pareceme pouco. Que ocorre? Nós temos que tirar para intentar que as cousas cheguen onde estirar o máis posible os nosos recursos. Eu que considero é que non podemos matar a iniciativa privada, porque se fan cousas e iso benefician ao povo e a nós beneficia. Eu podo dicir que moitas veces chegan aquí calquer día do ano e chamante, oye, vamos por aí un autobús de non sei que, non sei canto. Ás veces, dicimos, mira, no Ramón Allera hai unha exposición de Maruja Mayo, pero a mellor non hai. Ora, cando se vai, xa non hai. Bueno, virán por carte, pero despois non hai. En Liñares, a vía da marioneta, hasta que volvamos poñer, xa que se volve poñer, que lóxicamente non é fácil, pois hasta que volvamos poñer, pois non hai. Por lo tanto, un sitio obrigado onde podíamos mandar a xente, oye, pois hai un museo etnográfico a Casa do Patrón. Ese é un servicio, porque esa xente que ven aquí, pois vai ali e queda encantada. Eu podo lle dicir que, por experiencia, de xente que mandamos aquí, que mandamos ali, porque dixémoslle o que había, e mandámonos onde hai. É un dos sitios que mandamos é ali, de chamarnos para darnos as gracias. Por lo tanto, se non houbera a Casa do Patrón, habría que inventala. E para inventala, habría que facela desde o punto de vista municipal. E segurolle que calquer cousa que montáramos, por pequena que fora, nos costaría infinitamente máis. Infinitamente máis. E como nos costaría infinitamente máis e non teríamos con que lle dar, simplemente non a faríamos. Entón, podemos nos manter un museo etnográfico? Claro que podemos manter. Canto nos costaría? Unha cantidade desorbitada. Por tanto, se o fai unha iniciativa privada, eu creo que é moi plausible. O gallá, houbera moitas entidades que fixeran eso. Nós estamos falando de que lle imos dar 5.000 euros e a costedes parecelle moito. Ah, non. É logo que... Perdóneme, mire, señor Santalla, estamos falando do punto... Ah. Pero a ver, home, eu non é que teña... Que é o Museo do Patrón, se eu son socio, a miña cooperativa é socio, vai vostede que é o Museo do Patrón. Por favor, estamos falando de outras cousas, estamos falando de que a veciñanza de Lalín ten que, de algún xeito, axudarse máis da subvención que lle vai a dar o Concello. É do que estamos falando, nin siquiera estamos dicindo se pouca, se moita, pero estamos falando deso, de que no contrato que ustedes fan é un contrato en blanco que non exixe señor Santalla, que é o que lle vai dicir o señor Cristóbal, que non quería interrumpilo, pero claro, usted está nos dando unha lección de o que temos que facer a izquierda e a propiedade privada e todo eso. Entonces, claro, señor Santalla, por favor, eu creo... No, Begoña, está... No, pero tranquila. A min por menos xa me votou, Si estamos falando de que fagan un papel en condicións, un documento en condicións, señor Santalla, que nos poida valer a todos. Xa eu escoitei, vale?
solamente quería aclarar que neste punto é a modificación de crédito. O convenio non está firmado, está adxuntado, pero nin está firmado, nin está acordado, nin nada. Eso ainda ten que ir a Xunta de Goberno e, por tanto, podese engadir, quitar, poñer o que se queira. Ben. Pero nós temos que tomar unha decisión hoxe, non dentro de 15 días. Está claro. Señor Santalla, ao mellor eu, que a miña pouca experiencia política, non teño entendederas suficientes para entender o que dixo o señor Fernández Vázquez. Pode ser, eu non digo. Moi hábil non son, as cousas como son. Entón, igual, eu non entendo que están criticando que non estamos aprobando unha cantidade para firmar un convenio que a Casa do Patrón. Porque... Nós estamos dicindo que dese convenio hai que introducir algunhas cláusulas claras que pero só o que fai é... motiven e axuden a veciñanza da Lalín. Entre eles, os rapaces e as rapazas. Mire, pódese vestir o santo como vostede queira, pero podo dicir unha cousa. Co que está facendo, xa é máis que suficiente do noso punto de vista. O mellor estamos equivocados. Máis que suficiente. Máis que suficiente. Solo ca malla e con actividades que fai en Nadal e tal, é máis que suficiente. Punto. Por lo tanto, é máis que suficiente. Quérenme decir que despois do que escoitei aquí, do señor Beliña e do señor Cristóbal, están falando a favor de firmar o convenio, non? Vale, pois, entón as miñas entendedeiras están do revés. Modificar o qué? Se non hai o convenio. Estamos aprobando unha cantidade para o convenio. E o convenio vamos a firmar despois. Pero, a ver, de verdade, isto ten turno de palabra. A mí, por menos, se me votou do anterior pleno. Eu pido que se respeten os turnos e... Vamos co segundo turno de palabra. El señor Vilariño, ten a palabra. Vale. Mire, eu creo que a súa intervención non pode estar máis chea de demagoxia neste punto, non? Nin máis chea de incongruencias, sobre todo coa magnífica intervención que non tiña palabra da concelleira de Turismo. Digo, isto que non tiña palabra que a mí non me parece mal, pero digo, para que despois se vexa vostede como... Tampouco a tiño o señor Santalla, señor Pois exacto, pois claro, pois aquí uns poden falar e outros por menos nos vamos fora. Entón, eu insisto, me parece máis normal dun debate plenario que nun momento podas falar, digo, como Román, como fixo Begoña, non me parece mal en absoluto, pero outros, por menos, nos fomos fora desta sala. En definitiva, a cuestión, e claro, na intervención, que era o que quería referirme, que fixo a concelleira de Turismo, admite que é un cheque en blanco. Claro, que se está dando é un cheque en blanco. Eso é... Begoña, non ten a palabra. Eso é precisamente o que vostedes hoxe están facendo aquí, darlle un cheque en blanco e cunha clave, desde logo, mire, moito máis electoral que de ningún outro xeito. E eu, mire, eu me coñezo o tema porque eu traballei, insisto, con esta entidade estes anos, entendo que unha entidade importante, e, pois, claro, non me vayan, por iso falo de demagoxia, non me vayan por o lado do turismo. Porque, van a ver, claro, vostedes turismo asocian exclusivamente o cocido e outros tiñamos un modelo de que Lalín ten un potencial moitísimo máis grande que non é só cocido e evidentemente dentro dese potencial está este museo. Pero, insisto, nunha entidade privada, con ánimo de lucro, non formal, mas sí real, e eu isto digo sin ningún tipo de problema, porque me parece o máis legítimo do mundo, non se lle pode dar un cheque en blanco. E se se lle dá este, como vostedes propoñen hoxe, demoslle absolutamente a todos. Despois de onde hoxe vostedes sitúan a barreira destos cartos, pois claro, que lle van despois decir o resto? Que non. Por lo tanto, mira, aquí non é unha cuestión de cantidade. Por iso, nós defendemos colaboracións puntuais, colaboracións que teñan nunha doble vertente, obviamente, beneficio para as dúas partes, faltaría máis, non só unha, ten que sacar o beneficio, e, sobre todo, insisto, sobre todo, control do que son os cartos públicos. O que aquí estamos falando non ten moita ciencia, e o que vostedes, desde logo, o que están facendo pola vía de urxencia, insisto, volvo a preguntar cal era a urxencia de traer hoxe isto aquí, como entrou por urxencia en comisións informativas, nin máis nin menos,
porque isto non podía ir a outro pleno, porque non se falou con nós deste tema. Quero dicir, realmente isto, pois miren, permítame que aquí ninguén somos parvos, teña un cheiro importante en termos electorais. Eu penso que a experiencia que todos temos tamén nos situou nestas posicións, pero sobre todo na responsabilidade, insisto, non de falar dunha cantidade que pode ter máis ou menos importancia, pero sempre defendemos que sexa un euro, ou sexan 600.000 euros, os cartos públicos teñen que estar forzosamente xustificados. E, insisto, a mellor xeito, o noso entender, de traballar con entidades privadas non é facer convenios, sino que é facer colaboracións puntuais para que, desde logo, así, proxectos que teñen moito interese se podan aceptar, pero, desde logo, cheques en blanco, ao final o que estamos facendo pola porta de atrás, ou porta de diante aberta, polas dúas partes, é dar uns cartos sin ningún tipo de control e, desde logo, sin saber nin consultar absolutamente nada para concretar un convenio que aquí, vamos, non se pide absolutamente nada, porque non me dirán que 10 libros dunha publicación, vamos, justifica un convenio, non faltaría máis. E o que son as visitas, pois, eso é moi complicado se non se concreta, porque, ademais, hai unha cuestión, non? O que sí que é certo desta Casa do Patrón, por exemplo, que a nós nos funcionaba moi ben, porque tiñamos os datos, supoño que agora, mentras non vai para ali o Museo da Marioneta, que, bueno, hombre, aposto aquí que vai ir seguro, claro, pois funcionaba moi ben, porque unha dos lugares ou das entidades, o número 1, se non me equivoco, que máis xente mandaba para o Pazo de Liñares era precisamente a Casa do Patrón, pero tamén porque era un beneficio mutuo, porque a Casa do Patrón tiña, evidentemente, un paquete de atracción para que lle foran ali moito maior. Por lo tanto, é un claro exemplo da que a colaboración é importante, pero a colaboración baseada en feitos concretos. A min o resto, de verdade, non me aguanto sin decir que ten un tufo electoral brutal, brutal. E, ademais, así tamén, a veces, entendo actitudes que se produciron por parte desta entidade. Insisto, eu creo que hai que colaborar, eu fíxeno, por lo tanto, a mí non me den leccións de colaborar coa Casa do Patrón, pero, desde logo, dun xeito distinto. E non baseado a colaboración, como vostedes, el centro-derecha, como dixo, entenden que os que non somos de centro, e moito menos de dereita, pois nos parece mal que se colabore coas entidades privadas. Pois, en absoluto. Son moi necesarias, coincido con vostede. E sería de parvos non aproveitalas, pero o que estamos falando é dunha relación distinta, que hai que facela, insisto, eu fíxena, por iso, vamos, estou moi cheo nas palabras, moi cheo de razón nas palabras que digo, pero, desde logo, penso que a relación dunha administración pública a hora de xestionar cartos públicos ten que ser distinta, moito máis transparente e coherente con este tipo de entidades. E, por iso, esta intervención. Nin estamos en contra de que se faga colaboración con esta entidade, nin con ninguna, faltaría máis que se lle saque proveito, hasta aí podíamos chegar, pero non nestas condicións. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra, señor. Brevemente. A ver, señor alcalde, vostede parteu xa dun suposto de que estábamos firmando un convenio con unha empresa privada e que nós estábamos en contra de firmar convenios con as empresas privadas. No. E que o problema non é ese. O problema é que, aínda que na práctica é unha empresa privada, na teoría, solicita e nós asinamos o convenio con unha asociación sen ánimo de lucro. Certo. Entón, a ver, aclaremos no que estamos. Non hai ningún problema en firmar convenios con empresas privadas se realmente é de interés para o municipio. Non lle vexo ningún problema. Nin, por suposto, firmalo con asociacións sin ánimo de lucro se tamén é beneficioso para o Concello e para os veciños de Lalín. Pero aquí o problema é que se utiliza a tapadeira dunha asociación cultural para pedir subvencións para, vamos, que ao final van a unha empresa privada.
Entón, creo que eso debe aclararse. Pero, sobre todo, no que incidimos é que para xustificar esa subvención non se pide absolutamente nada máis que colocar un cartel ali dicindo que colabora o Concello de Lalín. Entón, o pobo de Lalín e o veciño de Lalín teñen que saber, bueno, pois demos 5.000 euros de cartos públicos ou 6.000 euros, pero sabemos para que son. E os meus fillos que teño no cole, os meus netos, pois poden ir ali gratis, non como antes, que lle pagaban tanto por alumno. Ou podo ir eu cando queiro en determinadas épocas do ano, pois gratis ou que sexa. Pero aquí non hai absolutamente ninguna contrapartida, e iso é o que non pode ser. Por iso, repito, cando veñan proxectos puntuais desta mesma orixe, pois valorarémolos e apoyarémolos ou non. Pero cheques en blanco, repito, non podemos dar. Nada máis. Moitas gracias. Begoña, ten a palabra. Explica agora o que quería explicar antes. Nada, recordar eso, que o que se está aprobando aquí pois é a modificación de crédito, despois contestarlle a Paco o tema da urxencia simplemente foi porque o interventor no último momento nos pideu un informe, un informe, máis ben era unha memoria das actividades feitas por esta asociación no ano 2019 e un pouco a previsión que iban ter no 2020 poñendo os ingresos e os gastos. Urxencia en sí non ten, pero veu a contrarreloxo un pouco por iso. Ben, para rematar o debate, decirlles que eu reafirmo-me que xa me gustaría que houbera máis asociacións con ánimo de lucro, sin ánimo de lucro, empresas con ánimo de lucro, sin ánimo de lucro. Bueno, as empresas teñen todas ánimo de lucro, obviamente. Xa me gustaría que houbera un feixe delas en Lalín, porque Lalín nós temos o empeño, e vámoslo intentar, ao mellor non conseguimos, de que do todo o que teña que ver directa ou indirectamente co turismo, os que fabrican chourizos, os que fabrican, os que poñen lacóns, os que venden cachuchas, os que venden mel, os que venden queixos, os que venden paquetes turísticos, os que vendan os hotéis que estén aquí, que poida vivir unha cantidade de xente equivalente a que se destrueu por mor da crisis cando foi do textil e da construción. Ese é o reto que temos de futuro. E creo que se pode conseguir cunha marca boa, pois temos bo nombre, a marca Cocido, pois é algo importante e temos que aproveitalo ben. E, por tanto, o Gallá xurdiran 10 casas do patrón, que asegurolle que tiñamos o traballo medio feito. E, mire, aínda que o señor Vilariño insinúe que é por un tema electoral, e o asegurolle, xurolle, pola miña conciencia e honor, que non. Pode non me creer, claro, ten todo o dereito do mundo, pero eu xurollo. Isto veu froito de algo que levábamos pensando, de que cada vez que había calquer cousa había que andar negociando, pois unha axuda dun libro, oye, mira, que vos parece, dixemos ya a asociación, que vos parece se firmamos un convenio único para o ano e que vai incluído todo? É unha tranquilidade para a asociación e é unha tranquilidade para a Concellería e para nós. Entón, nós poñemos a cantidade e ningún can máis. Por lo tanto, eu creo que é bon para as dúas partes. Nin eles teñen que andar cada vez que teñen unha actividade pedindo unha subvención nova, e nós temos que andar pois, tamén justificando a que tamén, ben vedes que xa explicou a concelleira, de que os técnicos, cada vez que hai que facer calquer cousa, pois sempre che piden un montón de documentación. Por lo tanto, eu considero que van ben invertidos, eu considero que solo ca malla e que a divulgación que se fai ali do tema dos castros e o que se fai por Nadal e tal, todo eso xa merece os 5.000 euros cos ollos cerrados. Se a maiores podemos, como di Begoña, cando se formalice o convenio, que vai ser o xeto, agora habilitas o carto para despois firmar o convenio, pero xa non ven a pleno, senón que vai a Xunta de Goberno, que podemos poñer algunha serie de condicións, poñémonos, estando de acordo as dúas partes, non vai haber problema ningún. Eu non creo que o museo queira perxudicar para nada o funcionamento, que o Concello de Lalín lle pida máis ou menos cartel ou máis ou menos, pois non sei, o que poida pedir a Diputación. Porque xa lle digo, a Diputación está na mesma cifra que nós. Por tanto, que eu saiba, se a Diputación aporta prácticamente o que aporta o Concello de Lalín, 500 euros menos, pois creo que está máis que justificado. Vamos a votalo e insisto en que se vai ben, que eu espero que vai ben, repetiremoslo en anos vindeiros neste mandato
para ter un convenio, independentemente que cada ano, pois, se hai algunha novedade, intentaremos reseñala. Vamos a votalo, votos en contra, non hai, abstencións, a oposición, a favor, o Goberno queda aprobado por maioría. Vamos co punto seguinte, que é o punto 10, ratificación do acordo de desistimento do contrato nominado Servicio de Atención Domiciliaria do Concello de Lalín, Servicio de Axuda no Fogar, Prestación Básica, Servicio de Axuda no Fogar para persoas en situación de dependencia. Ten a palabra a Teniente Alcalde Paz. Ben, farei unha explicación dos antecedentes que ten este expediente que hoxe traemos aquí ao pleno, pero antes quero recoñecer a miña responsabilidade como concelleira de Política Social neste pliego. Perdón. No, sí, efectivamente, ao pleno extraordinario vai a ir o pliego novo de licitación, pero o que vamos a dar aquí o que ratificamos é o acordo que tomamos en Xunta de Goberno de desistir. Claro, temos que ratificalo. A ver, unha cuestión de orden. Por que ratificar? É dar conta. A competencia para este contrato é do Concello, non é de ningún outro órgano. Ainda que hai unha delegación para actos de trámites, hubo que aprobarlo urgentemente para aceptar e acatar a resolución do No acordo da Xunta Local de Goberno poñedes dar conta. Non, o sea, ten que ratificar o que é o órgano competente. E hai informes que dicen que a competencia da Xunta Local de Goberno, polo tanto, que xa está. Non sei por que... Non está claro o tema, porque toda a competencia deste contrato é do Cristóbal, Concello. nós o traemos aquí porque non digo que traigamos aquí, porque... No, pero nos informes, primeiro, no acordo da Xunta Local do Goberno, pon no punto quinto, creo que é o quinto, dar cuenta al pleno de... E, ademais, hai informes que dice que sí, é competente a Xunta Local de Goberno para acordar o desistimento e nada máis. Entón, aclarádevos. Foi unha cosa que se tomou por urgencia ante a resolución e para evitar que se presentaran ofertas por parte das empresas licitadoras e para gañar tempo. E, efectivamente, resultou ben. Vale? Bueno, pues gracias, continúa, por favor. Ben, como estaba dicindo, efectivamente, se o traemos por indicación de que debe de vir a pleno, pero como vamos a explicarvos os antecedentes desto, eu antes quero manifestar que a responsabilidade deste pliego e deste proceso no que estamos inmersos como concelleira de Política Social é miña, exclusivamente. Pero do mesmo xeito que manifesto a miña responsabilidade, tamén quero transmitir a miña máxima implicación, a miña e a dos técnicos que estiveron na elaboración deste pliego, porque a implicación foi máxima. Foi unha implicación con unha dedicación importante de traballo e de horas, antepoñendo isto ante outros pliegos que poderían sair, porque este pliego, ao igual que vostedes así o consideraron, para nós é un pliego importantísimo pola repercusións que ten nos usuarios e que queremos un servicio das máximas calidades e iso pensábamos que estaba así ben recollido nese pliego de licitación que pensábamos e que así se presentou. E o máximo obxectivo, moi lexos das insinuacións que algúns de vostedes fixeron, o obxectivo máximo era dar un servicio cas mellores características, nas mellores condicións, tanto para os usuarios como para as propias traballadoras que fan unha labor de máximos. De 10 me quedaría corta para calificar o traballo que elas fan. Non foi así. E así o admitimos. A propia empresa Galaurea, que está prestando o servicio neste momento, pois presentou alegacións estando en plazo de presentación de ofertas. Un pliego que, por suposto, había sido publicado na plataforma de contratación do Estado e estando, como digo, en proceso de plazo de presentación de ofertas, o día 18 de febreiro, pois esta empresa, Galaurea, presenta un recurso especial en materia de contratación cunha serie de alegacións. Alegacións que o Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia, TADGAL, varias desas alegacións xa nin entrou a valoralas,
outras as desestimou, pero é certo que houve unhas alegacións que foron admitidas por este tribunal de forma parcial. Cumprimos os plazos para enviar, como así era requerido, para enviar o expediente e o informe do servicio de contratación a este tribunal. Unha vez que coñecemos a resolución do tribunal e emitido informe polo servicio de contratación que nos informa que considera non procedente continuar co proceso, é dicir, desistir do proceso de licitación, e, polo tanto, polo que o levamos á Xunta de Goberno do día 10 de febreiro, por considerar, e está así baseado en razóns de urxencia e necesidade para evitar posibles prexuicios para o Concello de Lalín ante a previsible presentación de ofertas, porque o plazo para presentar ofertas remataba o 18 de febreiro, por iso se levou á Xunta de Goberno e se tomou este acordo que hoxe traemos aquí para ratificar. Resaltar, ao igual que vostedes o fixeron en outras ocasións e hoxe mesmo tamén, este expediente pasou por distintos filtros. Eu encarguei este pliego de licitación, como digo, como responsable de área que me correspondía encargalo. A elaboración é meramente e únicamente técnica. Polos técnicos polos que pasou son da máxima nivel, e a iso me refiro que ustedes así o consideran tamén. Pasou pola responsable de contratación, pasou polos técnicos de servicios sociais, pasou incluso por asesoramentos externos. Eu mesmo o lin e ningún deses filtros e eu lendo, pois, detectamos estas alegacións que foron estimadas así parcialmente. Neste momento estamos nesa fase de elaboración dun novo pliego, porque tan pronto como chegou e dado polo interés, como manifestei inicialmente, que temos en que este pliego saga o antes posible e nas máximas condicións e recollendo as máximas características, o pliego neste momento, e están os dous máximos funcionarios desta casa aquí, eles mesmos poden afirmar que o pliego está rematado na súa elaboración, incorporando e ratificando, correxindo estas alegacións nas que fallamos. Falta simplemente o informe de Secretaría e de Intervención. Como vos dixen a cada un dos portavoces cos que falei, e teño que recoñecer a vosa boa acollida, que vos planteei que non me parecía ético entregarvos este pliego con un día ou con dous de antelación á celebración deste pleno, que considerábamos que tiña que ser un pliego que tendríades que ter en plazo suficiente para revisalo e analizalo. Por iso non o trouxamos a este pleno como inicialmente así estaba previsto, senón que aproveitando que temos marcado o pleno do día 11, pois o levaremos a ese pleno. E pola miña parte nada máis, sei que presentastes por parte de Compromiso acceso ao expediente, sei que tamén vos transmitín que podedes consultar todo o que irades con respecto a todo o que recolle o expediente. Moitas gracias. Tedes que me perdonar que hoxe estou así ca miña voz trancosa, pero... Non estarás cun coronavirus deses? Esperemos que non. Ben, turno de palabras. Paco. A ver. Me dice o señor secretario que o seu informe deste novo pliego que está firmado xa desde o mércores, co cual simplemente nos falta o informe de intervención. Gracias. Paco. Por iso non podía vir hoxe o pleno, non estaba completo o expediente. Ben, é certo que tamén, desde que falei con vos, yo marquei, así, si ten a ben que o confirme o señor interventor, lle dixen, Fidel, está falado cos portavoces, admitírono, entonces,
levémolo non con calma, pero incluindo outros quefaceres que tamén teñen no Departamento de Intervención. Non é como dixeches que, home, nos perdonaches para darnos máis días para velo. Eu creo que a actitude é exactamente o contrario, vale? Entón, bueno, eu pensei que isto non viña como se falara este pleno e que iba a vir o pleno extraordinario do día 11, creo que faláramos. En todo caso, guardaremos para ali o debate fundamental, pero, a ver, cuidado co que estades facendo no servizo que, efectivamente, no único punto que imos coincidir é que este é o servizo, pois se non é o máis importante, para non entrar en debates de quen é o máis importante ou non, pero dos máis importantes, non só pola cuantía, senón tamén polo servizo evidente que se presta, pola súa sensibilidade, non? Bueno, isto nós, como BNG Paz, levámoslo dicindo a nefasta xestión que está desfacendo neste goberno co tema do SAF, non? Eu recordo, agora mentre falaba, recordo aquí como chegachedes a cambiar as reglas de xogo que sempre funcionaron e polos que nos reximos nesta casa, a hora de cando pedimos como BNG a túa comparecencia, precisamente cando se puxo en perigo e o tempo, desgraciadamente, non nos quita a razón, senón que nos la está dando todos os días, cando vemos como se atopa este servizo, non? E a xestión nefasta que se está facendo. Eu sí que é certo, claro, se traedes hoxe isto aquí, porque non vos queda outra, porque isto ningún concelleiro ni ningún goberno lle gustaría traer a pleno a escenificación e concreción da incapacidade de xestión que vostedes fan do que este servizo. Eu, cando vin isto nos medios, o primeiro que me veu á cabeza é se nos chega a pasar isto a nós. Seguro que era radicalmente distinto a nosa actitude da que a vosa actitude da que nos mantivemos, non teño dúbidas. Pero claro, co propio Tribunal Administrativo vos bota abaixo un proceso que evidentemente xa veu denunciado polo BNG a este pleno porque evidentemente era un auténtico despropósito e que non tiña ningún sentido. E non me vou xe remontar, farei no próximo pleno a todos os antecedentes que vostedes fixeron a hora de non renovar. Acordadesvos aquel pleno que fixechedes un venres e con un remataba o plazo para prestar o servicio, etc. Pois isto é máis do mesmo. E sendo realistas, sendo honestos, que eu vexo que vos non o fuchedes outro día vendo certos debates desto, con unha peculiaridade evidente da empresa que o xestiona, para que o vamos negar. Pero, curiosamente, esa empresa que o xestiona, desde que non se renovou o que era o contrato, ese 2+2, está gañando sustancialmente máis prestando o servizo a esta casa. E iso tamén é algo que ese aumento importantísimo de gasto público a maiores derivado que vostedes lle terían que explicar aos veciños porque nos costa moitos máis e nos vai costar. E cando trouxemos este debate, eu dicía tamén, está recollido, dicía tamén, isto, claro, vai ser un proceso, porque eu lembro-me cando aquí vostedes decían, se non me equivoco, creo máis que fuches ti, Paz, cando dicías que isto iba a ser o novo servicio, a empresa iba a estar en xaneiro, non? Bueno, pois outros non nos queríamos aquela concreción, porque víamos que era imposible, e vemos que isto vai para moitos meses, non? E vemos que cada mes que pasa máis cuantía se lle paga á empresa que presta o servizo, da que se estaba comparando co que se estaba pagando anteriormente. E hoxe escenificamos neste pleno algo que, claro, supoño que a vostedes lles quita as cores, ou debería, cando menos, porque, claro,
están vindo aquí a rectificar, obrigados, obviamente, polo Tribunal Administrativo, a rectificar o que acordaron anteriormente. Hoxe vostedes están vindo aquí a botar abaixo o traballo nefasto que vostedes fixeron, por eso teñen que votar abaixo, obrigados polo Tribunal Administrativo. E unha vez máis, insisto, non me podo aguantar a dicilo, paréceme unha pasada que tumben un proceso como este, dos máis importantes desta casa, que nos enteremos polos medios. A min, de verdade, me parece unha pasada que non houbera unha xunta de voceiros para explicarnos isto. De verdade, o digo, xa o dixen anteriormente, e de verdade que non o entendo. E un recurso que todo apunta, que non falou de cuantías. Eu botei en falta, e de verdade, hoxe estou facendo un enorme esforzo a hora de dirixirme para non dar a máis mínima excusa a que me poñan fora do pleno. Pero, hombre, falar desta cuestión e non falar de un só euro, eu supoño que o que lles interesa aos veciños, a parte do servizo, será dicir, bueno, e isto agora en que nos afecta? Canto máis outra vez, canto máis caro nos vai sair isto? Canto das arcas municipais, a incapacidade de xestión de vostedes lles vai costar aos veciños e veciñas de Lalín. Claro, eu, de verdade, eu creo que isto é un dato fundamental, que algo teremos que saber e algo que nos terán que decir, porque eu, claro, entendo, e se non corríxeme e o debatimos, que isto nos vai sair na prestación de anos, que non nos esquezamos, que isto xa van ao máximo que lle permite a lei, verdade? Algo que xa aquí debatimos e que non entendíamos, porque se iba algo que nunca se fixera nesta casa, porque se iba a esos 5 anos na realidade, pois claro, botando esas contas polo que vimos nos medios, insisto, porque nós non temos outra información, pero eu calculando polo que vexo nos medios, estou calculando que nos vai sair nese tempo en máis de 600.000 euros. Claro, entón, cuidado. E se boto cálculos do que supuxo o aumento de que non se renovara, e, polo tanto, manter as condicións até que houbera unha nova licitación deste servizo, pois estamos falando de que estamos vendo que xa lle tumban o inicio, que cuidado, o desmadre desta tramitación é que lle tumban o inicio do proceso. Xa non digamos que vai avanzar, non, é que as bases para empezar dita licitación xa caen no seu primeiro momento. Imagínense o papelón. Eu supoño que vostede, o día que llo dixeron, non o tivo que pasar ben, eso tamén mo creo. Pero, desde logo, é un papelón o que vostedes están facendo neste tema. E, insisto, nesos todos meses, estamos vendo que vai superar aumento, xa non digo destos 600.000 da licitación posterior, senón que se manteña con esta empresa como se mantivo, superior a 400.000 euros. Pois é que vostedes non saen moi caros. Claro, é que este goberno, os lalinenses, nos sai xa non polas superadicacións que teñen, que non iba a pasar a ocasión que a máis é que lles fastidia, de decirlo e recordalo, pero non só por esas superadicacións que cobran, senón, desde logo, pola súa mala xestión, o que nos costa aos veciños e veciñas de Lalín de arcas públicas. E isto é o debate primordial. E o debate primordial tamén é, explíquenos vostedes como unha empresa, como o servicio máis importante está sin licitar, está sin contrato, o servicio máis importante, e eu digo, se esta empresa pois chega o momento e se nega a prestar o servizo, pola cuestión que sexa, que pasa? O que pasa é que nos quedamos sin servizo, claro, como enforcarei, por poñer un exemplo, a xente que saiba que non hai plan B e a xente que saiba que non só non hai plan B que se pode solucionar en breve, senón que, como non hai plan B, porque precisamente se permitiu estar neste limbo onde non temos ningún tipo de acordo, algo curioso, non? Tanto nos criticaron vostedes como estaba o da auga sin sacar,
pois o da auga sigue sin sacar e isto exactamente igual. E isto, evidentemente, coa problemática que tería, pero imagínense que esa empresa, porque evidentemente vemos que as relacións coa empresa, e eu aquí desde logo non me sitúo do lado da empresa, cuidado, cuidado, quero ser moi claro, seguramente me sitúe do lado da institución que do outro lado, se nos poñemos nesos termos. Pero se a empresa, que é unha opción que perfectamente se pode dar, se nega a seguir dando servizo, resulta que o Concello de Lalín suprime este servizo e non o daría en moito tempo, mentras, desde logo, durara a dita licitación, que me gustaría volver a preguntarlle a vostede, xa que nos dera daquela o plazo de xaneiro, e é evidente que non, canto pensa agora que imos ter resolto isto. E, evidentemente, un proceso como este, onde de tal cuantía, verdade, onde se van presentar moitas empresas, é de supoñer, pola cuantía da que estamos falando, é susceptible de ter recursos, evidentemente, e, polo tanto, a previsión tamén me gustaría que vostede falara diso, da previsión da que vostedes contemplan para que isto teña unha seguridade e non estar, desde logo, nesta situación que é a peor, insisto, a peor das desexadas en calquera dos casos. Turno para o PSOE. Bueno, vamos a ser máis breves, seguramente. A ver se é certo. Como xa O dicía señor Vilariño antes... dos tempos non é o seu fuerte. O mellor o meu tampouco, pero del non. Como xa dicía antes, no acordo da Xunta de Goberno local, no que, entre outras cousas, se desistía deste expediente de contratación, no seu punto quinto, acordaron dar conta ao pleno do presente acordo na próxima sesión que se celebre. Son demasiado frecuentes os cambios de parecer, indica que hai unha descoordinación evidente entre non sei quen, pero, de repente, para a Xunta Local de Goberno hai uns criterios e uns informes e logo alguén xa cambia por medio do camiño e o que era unha dación de conta ahora convirtese nunha ratificación, que evidentemente é ben distinto porque ahora aquí hai que votar de outra maneira non había que votar. Entonces, a ver, eso vese de manifesto demasiadas veces e non é lóxico ni normal. O expediente de contratación inizouse no pleno do 11 de decembro. Falaba vostede, a concelleira, da implicación máxima neste tema. Pois ali acordábase, a proposta súa, lóxicamente, nomear responsables do contrato a nada menos que 1, 2, 3, 4 funcionarios. E, curiosamente, non aparece entre eles o técnico de contratación, que é quen asina o informe de desistimento do contrato en nome do Servicio de Contratación e tamén a contratación ás alegacións. Non sei se naquele momento non estaba ou non contabades con el, pero pareceme un tema bastante raro, digamos que o máximo experto non este aí como responsable do contrato. En fin, iso a mellor pudo ter algunhas repercusións tamén no tema. A resolución do Tribunal Administrativo é unha auténtica emenda á totalidade. Non é que vá por unha cuestión moi pequena de forma, é unha emenda total á totalidade. O que dice o Tribunal é que hai que realizar polo órgano de contratación un novo cálculo dos elementos económicos da licitación que teñan en conta o obxecto do contrato, as exixencias establecidas no prego de prescricións técnicas e á vista do establecido no convenio colectivo de aplicación. Hai que fixar a categoría e o personal necesario para levar a efecto o contrato, para despois poder calcular o presuposto e o valor estimado de acordo co establecido nos artigos, etc. É unha emenda total á totalidade. Non é unha cousiña que hai un error de nada. Todo isto que demostra que ustedes eran magníficos xestores e venderonse sempre, estaban dicindo sempre públicamente, iban a acabar co caos absoluto que reinaba aquí no anterior goberno neste Concello, que, por certo, costaba menos da mitade do que costa este. E agora temos isto. E hai unha cuestión, ademais, que ten consecuencias, que o novo prego contemplaba bastante máis horas de servicio que, lóxicamente, supoñemos que son necesarias e necesarísimas. Esas horas non se están prestando, nin se van a prestar, por menos por bastante tempo. Entón, hai neste momento os ciudadanos de Lalín que están sendo, digamos, vítimas ou están sufrindo os problemas de non ter a tempo o prego de condicións e de non adxudicar isto a tempo. Entón, o que nos preguntamos é se alguén vai
asumir responsabilidades por esta cuestión ou polo menos disculparse públicamente. Aquí hoxe descargouse toda a responsabilidade únicamente nos técnicos. É todo cuestións técnicas e eles, pois bueno, tal. Onde están as responsabilidades políticas? Hai que falar disso tamén. E polo menos debería ser unha cura de humildade para ustedes, inda que non sei se terán cura desa enfermidade. Nada máis. Gracias. Turno para compromiso. Se en algo estamos de acordo todos que estes pliegos son dos que rixen o contrato, senón máis dos máis importantes polo colectivo que se atende e a cobertura que presta de servicios. Usted decía que había insinuacións pola nosa parte de que este contrato estaba mal feito. A que lle fala, cando foi o debate dos pregos para aprobación, díxolle que no tema de persoal estaba mal recollido, o informe do secretario non estaba claro e que isto iba a dar problemas. Simplemente de ler todo o expediente completo xa podía destacarse eso. Fixéronme rectificar as miñas palabras dicíndome que se os estaba acusando de prevaricación, cando nada máis lonxe da realidade. Simplemente lle decía que este expediente adolecía dese defecto e que iba a causar problemas. Entonces, que era moi importante habelo xa recollido ou susanado, porque en todos os informes externos e na cronoloxía que había en canto ao persoal non estaba ben recollido o que sería a subrogación do mesmo. Houbo eivas, e por esas eivas, desde un grupo da oposición se pideu a súa comparecencia. En vez de comparecer e aclarar e intentar facer un consenso para levar isto adiante pola importancia destes pregos, o que fixo foi a darnos un mitin político sin ningunha posibilidade de preguntarlle, co cual desas eivas tamén deberían aprender. Se o competente, e está claro que o órgano competente para desistir deste proceso é o Pleno, cando menos deberías haber convocado un extraordinario para ganar plazo, porque, como ben apuntaba o compañeiro do BNG da oposición, se a empresa deixa de prestalo, temos un verdadeiro problema sobre a mesa polo colectivo que queda desatendido. Entonces, aquí, cantos máis días se poidan gañar, é importantísimo. A min gustaríame, por isto da coherencia, que hoxe se me dou pola coherencia, que é sempre, pero hoxe reitero, que se puxeran no noso lugar se isto nos pasara, que non o querería nin escoitar. Entonces pense fríamente, non fai falta que o verbalice, o que nos diría, porque aparte sería vostede a que faría a defensa deste punto, o que nos diría e o que teríamos que escoitar. E se non era pouco, algún compañeiro lle axudaría a decilo. Entonces, sí que me chama a atención de que sea o TAGAL, un órgano dependente da Xunta de Galicia, o que lle tumbe este proceso. Entonces, creo que tamén hai que apuntalo e sinalalo, porque, como vostedes sempre intentan facer aí maniobras, pois que non fixera unha maniobra para que isto non pasara e que o deixaran meter como unha emenda aritmética. E quería facer unha pregunta, porque non entendo por que hai un RC asignado o 19 ou 20 de febreiro que se aporta neste expediente, porque aquí estamos desistindo dun proceso anterior, entón non entendo por que ven este RC aquí. Si mo poden aclarar. Moitas gracias. Turno para concelleira. Non terminei. Entón, se mo aclaraban aquí, pois xa non habría... Non, vámonos a aclarar polo do... Vale, no seguinte intervención, vale. Paco apuntaba o do contrato da auga, que nós, como non o tiñamos sacado, que nos estaban todos os días con eso, houve varias invitacións do grupo de goberno pedíndolle que se sentaran con nós, e esa é a diferencia. Non se quixeron sentar, por isto ese contrato non podía ir adiante, porque estábamos en minoría. Estes, como están en maioría, nin siquiera nos piden unha aportación para este contrato tan importante. Aí están as diferencias de xogo á hora de ser construtivos nun dos pliegos máis importantes. Vostede creo que sabe pouco do que fala. Como que non me sentei con vostedes para o contrato da auga? Pregúntelle a Nico e máis ao señor Vilariño. Pero teno aí. Pregúntelle ao señor Vilariño en vivo e en directo e a Nico por teléfono. Como que non me sentei? As veces que me chamaron senteime, 2 ou 3. Non todas as vezes.
No, decidímolo de mutuo acuerdo. Decidímolo de mutuo acuerdo. Pero eu senteime 3 veces por eso co contrato con eles. E senón que o señor Vilariño me desmita. Ben, ten o turno para a palabra a concelleira delegada de Asuntos Sociales. Vou empezar por... Procura ser breve, non? Sí, vou Empeza contestar, polo que queiras, pero limítate a 3 minutos se é posible. Mire, con respecto ao que dice Tere Varela da coherencia, eu simplemente, e creo que non é tan simple, sino que o que significa este servicio, este pliego, pola nosa parte, sería prudencia máxima. Prudencia máxima ya que mantivemos, e eu lle contesto tamén ao señor Paco Vilariño, porque non estiveron neste proceso de licitación, pero si estiveron en situacións complexas, tamén con este servicio, co do servicio de axuda no fogar. E pola parte do Partido Popular, en todo momento, tuvemos a prudencia e o respeto máximo hacia vostedes que estaban gobernando, pero moi en especial hacia os usuarios e as traballadoras, porque non queríamos marcar ningunha alarma social, cousa que vostedes si están provocando a ter esa alarma social. Entonces, si vostedes tamén se atreven a decir eu admitín a miña responsabilidade neste pliego. Foi co que primeiro empecé esta intervención. Admitan vostedes tamén as insinuacións que hacia min e hacia os meus compañeiros se vertiron hacia concretamente neste pliego, acusándonos de connivencia ca empresa. Isto, desgraciadamente, que eu non desexo nin desexábamos como grupo de goberno estar inmersos neste farragosa situación, pensando, e insistirei pensando nos traballadores e nos usuarios, que xa anticipo que o servicio sí que está garantizado e que o servicio non vai a ter ningunha repercusión económica nos usuarios, porque vostedes, sendo responsables anteriormente neste goberno, saben que o encarecemento non repercute nos usuarios, excepto nos usuarios de libre concurrencia, que aí sí que fan un copago en función da súa capacidade económica, pero vostedes saben perfectamente que o importante número dos usuarios son os usuarios valorados como dependentes e que aí non repercute o precio. Entonces, sexan prudentes tamén no que vostedes dicen. Si vostedes se consideraran, e non o fixamos en ningún momento, pero, sinceramente, mídanse un pouquiño tamén nos seus calificativos de incapaces, porque incapaces eu tamén podo chamarlle a ustedes esa falta de responsabilidade e atrevimento a sacar un pliego. Eu lle devolvo a pregunta a vostede, señor Paco Vilariño. Neste proceso, nun expediente de licitación como é este do expediente do SAF, usted consideraba que en 3 meses desde que deixaron vostedes de gobernar hasta que remataba o plazo de finalización do pliego, iban a ter resolto este pliego. O único que nos encontramos foi solamente cun mínimo estudio de mercado. Era o que había deste expediente, non había outra cousa. Entón, vostedes explíquenme a súa capacidade, respetémonos mutuamente, porque a miña incapacidade é a mesma que a incapacidade de ustedes por non iniciar en tempo e forma. E mire, señor Cristóbal, hombre, eu a usted presumolle que é unha persona intelixente e con capacidade de análisis e de saber o que le. Me sorprende que faga mención a que nesas persoas non aparezca o nome do actual responsable de contratación, porque precisamente esta mañán aquí o presidente deste pleno, o señor alcalde, lle dixo unha vez máis que temos a técnica de contratación de baixa, que tivemos que optar por contratar a unha persoa da Bolsa, co cual iso foi a posterior á licitación. Foi el neste momento quen informou este recurso que recibimos de Tadgal, pero é porque está el neste momento e anteriormente non estaba el. Esa é a razón. Esa é a razón. E mire, Tobi,
non lle vou a permitir que me diga que a resolución de Tadgal que é íntegra, por así chamarlle. Na última cláusula, clarito e textual, non o teño aquí, pero pido que mo acerquen, pero vostedes o tendrán, é desestimación parcial. E son varios puntos os que se admitiron, pero, como dixen inicialmente, moitos deles xa nin se entraron a valorar, como é, por exemplo, donde figuraba días hábiles ou días naturales. Eso, concretamente, xa nin non entraron a valorar. E a maioría deles foron desestimados totalmente. Solamente 3 foron estimados parcialmente, que os menciono. Non haber incorporado a totalidade que se preveía dos traballadores, nos incluímos solamente o persoal a subrogar, non incluir os costes dunha plaza que se incorporaba tamén no novo pliego de educador social e non ter en conta, no caso de empate, o plan de igualdade. Foron as tres alegacións presentadas pola empresa, dentro de todas as que presentou, que foron estimadas parcialmente. Ben, procurades neste segundo turno, se fazer o favor, ser o máis breves posibles. Benega. Sí, a ver. Paz, terás queixa. Terás queixa da oposición neste tema. Creo que precisamente fomos e estamos sendo, xa non sei se o seremos, pero en todo caso hasta este punto bastante responsables. Hombre, decir que creamos alarma social e aseverar que o servicio está asegurado, a mí gustaríame saber como. Porque administrativamente é imposible que este servicio este asegurado. O que estás contando é a mentira en sesión plenaria para que conste en acta, porque gustaríame saber de que xeito está asegurado este servizo ou está lo prestando unha empresa sin ter contrato. A min gustaríame saber que obrigación ten dita empresa para o día de mañá, se lle interesa marchar, e aí nos deixa tirados. Por tanto, non é que eu che teña que contestar a ti as preguntas que me faz. Isto no goberno funciona ao revés. A oposición apela ao goberno e mire, claro, xa extrañaba que non fora culpa do anterior goberno esta situación. Xa tardaban, entón xa o deixou caer. Eu non levaba esta área, pero entendo que en 9, 10 meses que 8 os que leven tiveron tempo de sobra para que non nos atopáramos neste punto. Eso, de verdade, que yo aseguro que seguro que é así. Claro, claro, o que fixeron, pois é o seguinte, que isto nos coste moitísimo máis cartos aos veciños e veciñas de Lalín, que non exista un contrato e que se poña en perigo, dicindo a verdad, e en risco dito servizo. Supoño que isto é administrativamente e xurídicamente algo indiscutible e básico, a partir destas premisas, non? Pero claro, decir que esta situación, esta nefasta xestión de vostedes non repercute a gas nos usuarios de libre concurrencia, ostra, é a segunda mentira que hoxe se produce aquí nesta intervención de vostede con máis gravedade. E logo, os cartos municipais non nos repercuten ao conxunto dos veciños. Será o conxunto dos veciños, se estamos falando que isto nos vai sair en sobre 600.000 euros máis, que nos está saindo a todos os veciños e veciñas de Lalín moitísimo máis caro, repercuta ou non directa ou indirectamente, que efectivamente os de libre concurrencia é evidente que lles vai tamén subir o prezo por prestar dito servizo. Por tanto, isto é a situación real, que eu creo que é imposible rectificar o rumbo a deriva absoluto que vostedes levan neste tema se non se admite os erros. E os erros, insisto, hoxe vostedes botan abaixo o traballo que fixeron con anterioridade, pero non porque vostedes queiran, senón porque lle obligou ni máis ni menos que un tribunal administrativo que di que fixeron
mal o traballo. E se non fora así, vostedes non rectificarían, é evidente. Por lo tanto, rectifican porque fixeron mal o seu traballo. E podía ser noutra materia, pero nesta materia nos costa moitísimos cartos aos veciños e veciñas a súa nefasta xestión. Turno para o Partido Socialista. Brevemente. Cando lle falei do personal que se había acordado que fora responsable deste tema, se lle dixen que me extrañaba que o técnico non estuera aí, dixenlle que único se non estaba naquele momento. Por lo tanto, creo que era un tema que non procedía ni siquiera a comentar máis. Pero bueno. E logo, o que sí está clarísimo é que a emenda á resolución do Tribunal é unha auténtica emenda á totalidade, independentemente de que nos recursos se puxeran 6 ou 7 puntos ou non sei cantos, e se só se apreciaran, se estimaran uns cuantos, pero que o que se estima é que o Tribunal di que hai que realizar polo órgano de contratación un novo cálculo dos elementos económicos da licitación. Elementos económicos da licitación, que é unha das cousas fundamentales, hai que facelo de novo. E logo, o tema do personal, que tamén é outro dos temas máis importantes, hai que tamén facelo de novo. Por lo tanto, sea máis a variación ou menos, pero os elementos fundamentais do prego de condicións foron cuestionados e precisamente por eso houbo que desistir deste. Precisamente, se non fora unha cousa tan fundamental, pues, seguramente algunha xestión dende aquí ante o Tribunal pois podría solucionalo. Pero é un tema tan básico e tan fundamental que, lóxicamente, o Tribunal non podía pasar. Por lo tanto, non digades que non, isto non foi unha cousa de importancia de non sei cantos puntos, só foi unha cousa pequena que estimaron. Foi atacaron ao núcleo fundamental do contrato, por lo tanto, do plego de contratación. Por lo tanto, hai que reconocer que as cousas se fixeron mal, independentemente de que eso, haxa culpa ou non haxa culpa, ou de que non pudo ser de outra maneira. Pero, polo menos, recoñecer que as cousas son complicadas e que non somos tan bons xestores como pintábamos. Pois somos como somos e temos o ritmo que temos e temos os medios cos que temos, como tamén tiñan anteriores gobernos. Entón, a mí o que me choca é que cando se fala do goberno de atrás eran todos unhas choiñas, era todo un caos, e agora, no, bueno, é que claro, fixamos todos, os técnicos tal, non sei que, pero non houve máis que facer, ben así, como se chove. Entonces, seamos humildes, reconozcamos que o fixamos mal, independentemente de que ao mellor non se pudo facer de outra forma, non o sei, pero que se fixo mal é recoñecelo, e iso trae unhas consecuencias para os ciudadanos, porque hai unhos servicios que probablemente non se estean prestando ni se van a prestar, unhos servicios novos que aí sí estaban contemplados no novo prego. Gracias. Turno para o compromiso. Non me contestache, supoño que por... Pois contesta. É do estudio que encargamos actualizado con respecto á elaboración do pliego que encargamos con Calviño. É o RC que se incorpora, que son 950. Non, falamos dun RC de 61.000 euros. 61.000 euros. SAF adicional, nuevo contrato 2020. Vamos a ver, la explicación de esa retención de 61.000 euros es pensando en la próxima adjudicación. En el informe que estoy elaborando se explica el sentido de esos 61.000 euros y la propuesta o la recomendación que recoger en el informe de que la adjudicación quede condicionada a la previa aprobación inicial de la consignación que se requiere para la adjudicación. Porque, lógicamente, estamos con un presupuesto prorrogado del 2019 y entonces para proceder a la adjudicación va a ser necesario tramitar una nueva modificación presupuestaria. Esos 61.000 euros es una retención provisional teniendo en cuenta la bolsa de vinculación de este gasto. De acordo, gracias pola aclaración, Fidel, pero non ten sentido nun contrato de rexeitamento do contrato anterior, dos pregos anterior, que este isto. Humildemente o digo, vamos, pero non ten ninguna... No, vamos a ver, el expediente es para el contrato del SAF. Entonces, en el mismo expediente, en vez de abrir uno distinto, pues se puso ahí todo, y es más correcto. Pois que pena que nese expediente que nos... Perdona, Fidel, que che cortei. Termina, perdona.
Vamos a ver, yo entiendo que es más correcto que todo lo que se refiere al procedimiento, al expediente de contratación, que vaya todo junto, no estar abriendo expedientes separados. Al final es una cuestión meramente formal, porque lo que se debe hacer pues, es vincular un expediente con otro, si se abren distintos, pero a mí me parece más útil tener toda la documentación del expediente en un único expediente, no estar dividiendo. Entonces, lo de los 61.000 euros fue por eso, pensando ya en la nueva adjudicación que se vaya a realizar, por prudencia, se realiza esa retención de 61.000 euros, no va a ser suficiente y se tiene que traer una nueva modificación antes de la adjudicación del contrato. Entonces, todo eso lo explico en el informe y yo creo que el lunes o martes pues ya se lo pasaré a la señora concejal. Moitas gracias. Gracias. Concordo en que sí que teñen que estar os expedientes vinculados porque ao final o traballar tamén distintos departamentos é un caos, pero é unha pena que non viñera xunto con este RC equivocado que non viñeran os borradores dos pregos novos ou outras cosas porque así tamén a oposición teríamos coñecemento deso. E reitero que non ledes os expedientes nin vos molestades en descargalos antes de vir ao pleno porque senón isto detectaríalo como detectamos nós. Polo dos traballadores, pola vosa prudencia. A ver, son reglas de xogo distintas, porque aínda que eu non levaba directamente ese expediente, a empresa presentouse unha licitación cunhas baixas e gañou. Entonces, despois amenazaba con deixar o servicio porque non lle era rentable, e aí foi cando a modificación do salario mínimo nos permiteu facer unha modificación de crédito para dotar de máis crédito isto. E vos non estuvestes caladiños precisamente neso, porque aquí houve que escoitar, que non nos dábamos xestionado, que non nos sabíamos xestionar, que eso tiñamos que buscar unha solución que era un contrato dos máis importantes desta casa, correctamente, e despois estaba desazuzando nas traballadoras desa empresa. Cousa que desde a oposición nós non fixemos, mismo cando elas sacaron unha nota de prensa dicindo que nin siquiera pagabades a factura para que lle poideran pagar o seu salario. E non vistes nada compartido nas redes, nin vistes nota de prensa dicindo da vosa incompetencia, nin de cando se vos tachaba de que non puideran pagar porque vos non pagastes esa factura en tempo e forma. Despois, en canto ao tempo que nos levaría, non o sabemos. É dicir, dependería de moitos factores e tamén hai outra cousa que temos clara, que hai que priorizar. E este é un contrato para parar esta casa e priorizar, darlle prioridade absoluta polos usuarios que atenden. Entonces, sí, estáme apuntando Rafa de que Nico decía que iba a estar en setembro, cousa que apuntou moi ben tamén Paz, é dicir, se priorizas, se paras moitos departamentos, se lle das prioridade absoluta, podelo sacar moito antes. Se a un técnico lle encargas varias cousas, é imposible que se diversifique, entonces quede atendido a todo. Algo quedaba feito, non é moito, pero está ben que reconozcas que algo quedaba feito. Moitas gracias. Ben, para rematar o debate, vou non facer eu, porque isto alargouse demasiado, a partir deste punto vou medir os tempos para todos con absoluta imparcialidade. Por lo tanto, naide máis falar máis do tempo, porque senón salimos daqui ás 5 da tarde. E non é plan. E máis, decimos o mismo non menos minutos que igual, sobre todo cando eu vexo que entrades en bucle para decir as mesmas cousas. Primeiro, señor Vilariño, claro que temos plan B, ou pensa que somos parvos, pensa que nacemos onte. Home, se algo nos ten que supoñer é experiencia. O que pasa co plan B non é tan bo como plan A. Entón, temos plan A e plan B, e se fai falta plan C. E se fai falta plan E. Volvemos a aqueles plans de Zapatero que foron un auténtico desastre, pero tamén temos plan E. Pero temos plan A e temos plan B. Que ocurre? O plan B témolo se non funciona o plan A. Vale? Se non funciona o plan A. Que ocurre? O plan B é peor para o Concello que o plan A. Por tanto, mire, que ustedes queiran intentar facer do torto dereito é un problema habitual de calquera oposición. Que vostedes nos queiran tachar a nós de malos xestores, teñen todo o dereito do mundo a facelo. E nós aceptamos esa crítica, pero non a compartimos para nada. O movimento demostrase andando. Cando pasen estes 4 anos vais a comparar, podémoslo comparar. Incluso cando pase o primeiro ano. Cando 13 de junio faga un ano que estamos aquí, tamén se pode comparar. E, polo tanto, vamos ver o que fomos capaces de facer nós e o que son capaces de facer vostedes. Porque facer moitas veces xestións internas dan moito traballo e perdese moito tempo e teñen un resultado a medio e a longo plazo.
pero despois teñen resultado, sempre teñen resultado. E mire, é que aquí xa se veu de todo, pero non sospeitarán que nos estamos en connivencia ca empresa. Non sospeitarán, supoño, non, Teresa? E mira unha cousa, tamén xa lle digo que vamos facer un Non novo... falei da empresa, Perdón. falou Paco, E tamén xa lles digo... está ben que se e tamén dirixa a lles persona digo- que yo anuncia, non a min. E tamén lles digo que vamos a corrixir o pliego na parte que corresponda. E tamén lles digo que correxido ese pliego, despois de haber ido onde tuvo que ir para que o informaran, vai a volver a haber recursos. E vostedes sábeno, non teñan ningunha dúbida. E vostedes sábeno. E non teñan ninguna dúda que nós queremos o mellor para este servicio. Por eso actuamos así, porque queremos o mellor e queremos dar un servicio de calidade. E Lalín sempre dou, fomos pioneiros en moitos servicios sociais, fomos diante de moitos concellos e queremos seguir indo. Desde sempre, cando os servicios sociales aquí era unha entelequia, non se sabía se era competencia da Xunta, da Diputación, do Concello, nós xa íbamos un pouquiño diante, históricamente. Por tanto, presúmanos que nós queremos o mellor para o servicio, non lle quepa dúda. E se falla o plan A, temos plan B, claro que temos. Pasa que o plan B é peor. Claro, e vamos a intentar que sexa o A. Pero senón claro que temos B. E sabe unha cousa, o pote, cando está cheo, ferve. E ao ferver botase por fora. E tamén se pode botar por fora o pote. Non, pero o pote, cando está cheo, se ferve, bota por fora. E, polo tanto, claro que pode haber plan B, e C. E moitas máis cousas que pode haber. En todo caso, non se preocupen, nós vamos a intentar facer as cousas o mellor que sabemos e o mellor que podemos. E miren, eu só lles digo unha cousa. Este pliego, que ao mellor non se vai saber, pero se vostedes estuveran gobernando, tería eses problemas ou máis. Este pliego foi encargado, foi feito, foi supervisado exhaustivamente polo Departamento de Servicios Sociales, foi supervisado exhaustivamente por a xefa de contratación, que sempre dicen vostedes, e eu corroboro que é unha moi boa técnica. Foi supervisado, non veu ese erro. Foi supervisado por Maripaz, leuno, asegurolles que o leu, non veu ese erro. E foi supervisado por técnicos de Idón, e tampouco viron ese erro. Dicir, que non é que o fixéramos así, aí che vai, collemos un pliego, poñemoslle aquí, aí vai. Non. É un pliego que viron xente de Idón, é un pliego que veu a rajatabla exhaustivamente Fátima, é un pliego que viron o Departamento de Servicios Sociales e que veu a concejala delegada. Que non se valorou o económico que supuña esa persona que poñamos a maiores? Sí, claro, pero non o veu ninguén. Ou vostedes sospeitan de que nós subiramos ou non o corrixiramos? Claro. Ou se alguén nos dixera, alguén deses 4 entes que participaron, se nos di, cuidado que hai aquí isto. Que pasa, que nós non íbamos corrixilo? Claro que o corrixíamos. Por lo tanto, aquí veuno todo o que temos na casa. E o de fora tamén. Entón, vímolo todos e os de fora. E dos que viron aquí ninguén se lle ocurreu. Por lo tanto, onde está a mala fe pola nosa parte? Porque vostedes dan a entender como se nós tuviéramos animosidade en ter isto máis tempo en situación de stand-by. Non. Nós se podéramos arreglar mañá, non o queríamos pasado. E hai que non sabe. E por eso sabemos que, preparado o novo pliego, haberá novos recursos. Non teño ninguna dúbida. E chegará un momento donde, se ahora mesmo nos corriximos... Señor Santalla, o mellor vai á quinta, ou o mellor vai á sexta. Pero eu xa lle dixen, o día 31 de decembro deste ano 2020, espero ter todo un perfecto estado de revista. Espero, pero ao mellor non. Desde logo, por falta de traballo non vai ser, porque eu ríome moito cando esa xente que se queixan de que 37 horas e media de traballo son moitas, moitos pasan o doble, o triple e ás veces o cuádruple. Por lo tanto, eu sigolle que o xente do goberno e eu mesmo traballamos as horas, eu ás veces marcho daqui xa non por inanición, senón que xa non podo ca alma. Pero vostede, como podese ver a luz, pase por aí moitos días ás 11 da noite e mire por aí. Quero dicir, pero tamén é a miña obriga, que nadie mo pide,
é a miña obriga. Pero nós traballamos todo o que podemos. Que ocorre? E ainda traballamos todo o que podemos, non salen moitas veces as cousas como queremos. E vai ocurrir, mire, o pliego xa lle anuncio que vamos a corregir todo. Vai no volver ver idón, vai no volver ver contratación, non Fátima que está debaixo, vai no volver... E vámoslo sacar, en teoría, corregido con toda a pega que nos puxo o tribunal, e xa verá como ten un novo recurso segurísimo, tan seguro como de que vou morrer algún día. Así que, con eses bois vamos traballar, pero non nos acusen de mala fe, porque saben vostedes que non a temos. Outra cousa é que nos poden acusar de ser máis lentos da conta ou de ser incapaces. Bueno, eso é lexítimo políticamente. Punto. Ao mellor a vostedes estuveran aquí e tuveran este Cristo da contratación de emprego, lle diríamos o mínimo que nos din vostedes. Probablemente. No, digo probablemente. Probablemente, porque é a nosa obriga tamén. Estamos por fora. Pero nós no fondo, no noso foro interno, íbamos a ver que se veu Fátima, se os veu os servicios sociales e se os veu Idón, que non nos demos conta, senón polas narices. Vamos poñer eso así, hombre, por favor. Non temos... E despois, encima, tens que contar, que tens que contar. De repente, o secretario dixe, hai que traerlo a pleno. E ti dis, pero isto é da Comisión do Goberno, hai que traerlo a pleno. Ante as dúbidas, podíamos discutir se cadra con el, e ao mellor daba o brazo a torcer ou non, que é difícil que o dé a torcer, pero ao mellor daba o brazo. Pero non quixemos nin intentalo, porque sabemos que vai haber novos recursos, e ao mellor un recurso pode vir porque falta un puñetero acordo plenario. Porque buscan todo, sabémoslo, e sabemos tamén porque se busca todo. Vostedes sábeno perfectamente. Polo menos Vilariño e Teresa Sabio, ao mellor Tobi e Santalla non tanto, porque vos, como estuvestes no goberno, sufristes o mesmo nese aspecto. Por lo tanto, sabedes perfectamente por o que ocorre isto. E nós... Que antes? E agora non estamos coitándonos. Perdón, pero xa estou non dicindo, claro que o acepto. Eu xa lle digo que se estuviéramos aí, ao mellor decíamos o mismo, ou peor, non sei. Teresa di que peor, eu creo que non, Non fixemos mal prego, que iso foron vostedes. Si, certo. Pero, a ver, os pregos que estamos facendo, todos teñen moitos problemas. Todos. Por que? Porque pliego perfecto... Porque hai unha cousa que tamén deben saber vostedes, que antes non ocurría. Na miña etapa non ocurría, na de vostedes empezou a ocurrir a media legislatura, medio mandato. E é que as empresas agora recurren todas por todo. Calquer pliego novo que saques, recurrenos sistemáticamente. Por eso eu lle digo a contratación. Collede algún pliego testado, inda que non é tan bo, que vos parezca menos mal, pero que este testado, que fora recorrido 20 veces e que este en perfecto estado de revista. Por que? Porque é mellor eso que a facer unha cousa nova ainda que este mellor. Porque cando faz unha cousa distinta dos pliegos que están estándares, tes recurso seguro. As empresas agora recurren absolutamente por todo. Se lle adjudicas porque lle adjudicas, se non lle adjudicas porque non lle adjudicas. Por tanto, como o sistema é así, pois non nos queda máis remedio que xogar con esa vaina que dirían os venezolanos. Vamos a votalo. Votos... hai que votalo, non, César? Votos en contra? Abstencións? A oposición? A favor? O Goberno queda aprobado por maioría. Vamos co punto 11. Regulamento do Consello Municipal da Muller. Ten a palabra a concelleira delegada. Tes a palabra. Encende o micrófono. Traemos o regulamento ca intención de constituir o Consello Local da Muller e consideramos que este é un órgano colexado de participación de natureza consultiva, informativa, e na que queremos a participación máxima de todas as mulleres empadroadas no Concello de Lalín, ao igual que as asociacións que entre os seus obxectivos que teñan o traballar pola igualdade de homes e mulleres. Un consello no que, unha vez que se aprobe, estará en exposición pública e logo se irá publicado, no que pretendemos que teñan representación todos os grupos políticos que conformamos a Corporación Municipal e, ao igual, sí, Cristóbal, aparece recollido no punto 4 na composición. Ao igual que todas as asociacións que teñan o seu domicilio
pois no noso Concello. Esta é unha figura, un órgano que desde hai tempo, anos incluso, pois xa noutras localidades pois que existe. A nós nos parece importante porque darlle o papel importante que ten a muller, e consideramos que tamén son as mulleres transmisoras do que a nivel local que se poida a facer en materia tanto de igualdade como muller, como en outras áreas incluso transversais. Creo que non ten moito máis que decir e xa vos pasamos a palabra a vos. Ben, intervencións do Bloque Nacionalista Galego. Eu vou escoitar co pouco ánimo que o presenta e co pouco ánimo que o defende. Home, pero eu de verdade... Xa é a última moción que defende. Non, si, eu compadre bato encantado que discuta moitas, que é unha boa concelleira para debatir, pero digo que xa as dúbidas que nos temos ao respecto. Por que? Porque deixame expresadas, non? Sobre o papel, nos vémolo como positivo, non? Como declaración de intencións. Onde temos as dúbidas non é en casi nada do que aparece recollido por escrito, sino na verdadeiro compromiso que este goberno poida ter de facer unhas políticas nesta dirección, non? Xa o propio Consello, no seu punto 1 das súas funcións, xa pon claramente que non será nin perceptivo nin vinculante, non? Xa se lle valeira absolutamente dos contidos reais que podía ter. Están dicindo na práctica que, claro, que ten unha función, en todo caso, consultiva, no mellor dos casos, e agardemos que nunca decorativa, que é o que nos tememos. Nos chocan tamén, sobre o escrito, o que aparece aí por escrito e a realidade do seu goberno, claro, artigos como, nas súas funcións, como promover a cooperación con asociacións de mulleres, a participación do tecido asociativo, a integración, algo que, desde logo, o seu día a día nesta materia dista moitísimo de ser a realidade, non? Cando teñen, desde logo, moita falta de diálogo, de xestión e de ter en conta con colectivos de mulleres, non? E, pois, a súa conformación como órgano de goberno, claro, vemos que é exclusivamente político, tanto presidencia, vicepresidencia e secretaría. Bueno, secretaría é unha funcionaria, pero é político o órgano. Vemos que, nin outra vez máis, nos inclúen aí, como eu supoño, como, claro, meros elementos a sumar. Pero digo isto porque en ningún momento contaron con nós para comentalo, para falalo, para pedirnos opinión, sugestións, absolutamente nada, non? Por lo tanto, de verdade, nos vamos a dar a oportunidade de que isto funcione. O gallá, dubidamos visto cal é a política de vostedes no apartado de igualdade. E, sobre todo, digo, eu de vostedes non lles vou acusar de cousas que creo que non o son, pero é moi difícil formar parte dun partido que está con quen fai as políticas máis reaccionarias cos dereitos das mulleres e depois querer abanderar calquer tipo de bandeira contraria, non? Por lo tanto, permítanme que tamén dubide moitísimo que isto vaya valer. Insisto, nós non vamos ser quen lle poña problemas se hai resultados positivos. Nós ímonos volcar para que isto sexa así, pero entendan as dúbidas reais que lle estamos expoñendo.
Moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, bos días a todos e a todas. Pois nada, solo dicir que entendemos que debería haber un consenso cos partidos da oposición e cas distintas asociacións que teñan que ver estean relacionadas coa igualdade, porque creemos que aquí non cabe ningún tipo de política. Entón, pregunto, ustedes se tiveron en conta en falar con algún grupo político da oposición ou con algunha asociación que teña que ver ca muller, ca igualdade, para poder chegar a un consenso, igual que se fixo no seu momento cando foi cos alcaldes de barrio. Entendemos logo que tampouco falaron ca única asociación que traballa pola muller e pola igualdade entre homes e mulleres, que esta asociación coñecémola toda, que conocémolos todos e todas, que Azos Feministas, e temos constancia de que nadie se puxo en contacto con ela. Entón, pois, nada, pedimos que solo pedir o consenso de todos e todas e pediros que retiredes este punto para ser consensuado, igual que se fixo no seu momento, volvo a decir, cos alcaldes de barrio, porque creemos que este punto non leva ninguna urxencia neste momento. Polo tanto, solo eso, nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Sí, hola, bons días a todas e a todos. Dende a nosa formación, pois, por suposto que sempre estaremos a favor deste tipo de medidas que supoñan avanzar na igualdade e na perspectiva de xénero. Agradecemos que tamén pois que nos teñades en conta dentro da composición do Consello como vogais e o que si tamén quero mencionar, igual que decía o compañeiro do BNG, é que tamén nos gustaría que houvese descontado conosco pois para a redacción do documento, non? E que, dende logo, e dende a nosa posición, pois estaremos aí tamén velando e asegurándonos de que finalmente se cumplen os fins e as funcións que se contemplan aquí dentro deste Consello Regulador, e que, como ben decían os compañeiros, pois que, veremos o verdadeiro compromiso deste goberno pois nesta materia de igualdade e de perspectiva de xénero. Grazas. Moitas gracias. Turno para a concelleira delegada. Por favor, 3 minutos, Paz. Vamos a sobrar. Non nos vamos a retirar, eso xa lle anticipo, porque nós o que traemos aquí hoxe é aprobar este regulamento. Tampouco vamos a retirar, pero tampouco tivemos ningún contacto con ninguna asociación, porque considerábamos que sería fora de lugar. Temos que ter primeiro un regulamento aprobado, como así figura na Lei 5/1997, que é onde figuran os regulamentos dos Consellos da Muller. Unha vez que este aprobado neste pleno, pois vai a ter un plazo, como dixen inicialmente, de 30 días para presentar calquer tipo de alegación. Unha vez que o regulamento sexa firme, efectivamente, claro que si non tendría sentido ter este regulamento se non vamos a contar con todas as asociacións. Van ser invitadas todas e cada unha das asociacións que temos no noso Concello. De feito, mostras nos sobran. Na nosa época, gobernando, foi no momento en que se creou o maior número de tecido asociativo de mulleres. Ben, é certo, entonces todas as asociacións que teñan, como dixen, dentro dos seus obxectivos traballar a favor da igualdade de oportunidades, por suposto que van a ter cabida neste Consello. Non é un Consello político, é un Consello técnico, político e asociativo, donde, volvo a insistir, estades representados vós, nós, as técnicas correspondentes do Centro de Información á Muller e de Igualdade e as representantes de cada unha das asociacións. Turno para Bloque Nacionalista, por favor. Eu non iba a intervir, pero só a contestar a este chiste que fixo Paz. É certo, é certo que di Paz expresou no mal. Co vosso goberno creachedes o maior chiringo con cartos públicos para o proveito partidario do Partido Popular
de mulleres rurais que se lembra na historia de calquer país democrático. Iso é certo. Pero medidas de asociacionismo reais, de políticas, reais e comprometidas, cero. E senón, eu reto a que fagamos no vindeiro pleno aquí un debate de todas esas asociacións que cobraron subvencións, que foron creadas e controladas por vós, e o que fixeron, onde están e cal é o seu programa de traballo. Non existe, Moitas gracias. Ten a palabra. Bueno, no, solo dicir que estas asociacións de mulleres que foron, solo levan o nome, mulleres rurais, pola igualdade, pero desgraciadamente non están pensadas para o tema da igualdade, senón por temas políticos, nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Nada, eu solamente quería aportar que, está ben elaborar o regulamento, pero tamén o regulamento efectivamente ten unha parte técnica, pero ten unha parte que é a operativa, que é aí onde terían que entrar a consensuarse pois eso, as diferentes opinións e as diferentes perspectivas de cada unha das asociacións. Vale, nesa parte que non é tanto técnica, sino que é realmente pois a que cumple, pois como di aquí ben o punto 2, as funcións deste regulamento. Nada máis. Moitas gracias. Maripaz, ten a palabra para cerrar. Casi vou aceptar o reto, vamos a aceptar o reto que nos propós, porque de todas as medidas que se impulsaron tanto no ámbito da igualdade como da muller, aceptado podemos ter ese reto. Chocolatada non conta, como políticas activas de muller. Señor Vilariño, non ten a palabra. Nin chocolatada nin chiringos. Creo que a muller, e aquí todos os que estamos aquí neste salón, temos o máximo respeto hacia o colectivo das mulleres, co cual nin chocolatadas nin chiringos, senón traballar intensamente por elas e por toda a sociedade. As asociacións, como figuran nos obxectivos do regulamento, sí que van a ter o seu canle de participación e de propostas, neste caso, hacia o grupo de goberno, propostas de acción e propostas para levar á práctica programas e actividades concretas. Moitas gracias, vamos a votalo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? A oposición? A favor? O grupo de goberno queda aprobado por maioría. Punto 13. Moción do Grupo de Goberno solicitando unha mellora... Punto 12, perdón. Moción do Grupo de Goberno para instar ao Goberno Central a aboar a débeda pendente en Galicia. Ben, eu agradeceríalles moito a todos vostedes, os 20 que me acompañan neste recinto, 20 concelleiros, perdón, que agora que Paz terminou as intervencións súas neste pleno, nos cronometre a todos, incluído un servidor e todos os que aquí estamos, para o pleno que ven non, pero para o seguinte ordinario sí terei aquí unha máquina que o fará perfectamente para non alorgar. Eu creo que se di un mínimo en 3 minutos can 5. Entón, está indo o pleno con normalidade, gracias a Dios. Entón, eu que vos pediría é, agora que veñen o turno das mocións, é que nos decimos e volvemos a decir, e decimos a mesma cousa 10 veces, por favor, ser o máis esquemáticos posibles, o máis pragmáticos posibles. Sí, tamén. Digo, por favor, cumplir os tempos. Entón, agora quedan as mocións, entón vamos cumplir os tempos, empezando por min. E eu xa estou contando, que xa me puxo a contar antes, incluso dando esta explicación. Xa levo 40 segundos. Ben, esta moción é unha moción sin dúbida que presentaron moitos concellos a iniciativa do noso grupo parlamentario no seu momento e que nos mandaron aos concellos e que algunhas das que nos mandan do partido pois estimamos que deben ter a cabida na vida municipal e outras non e polo tanto as que estimamos que sí pois traémolas aquí como é o caso desta. Eu creo que é o montante da débeda con Galicia é importante. Eu creo que está habendo unha deslealdade grande do goberno do Estado aos gobernos autonómicos, os que non necesitan deles para gobernar en Madrid, e, polo tanto, eses chiringuitos que teñen montados con eles
é que eu creo que é algo tremendamente negativo para España, pero que se vai notar co paso do tempo, non agora mesmo en quente, en fresco, pero que se notará. Eu que non cabe dúda é que a débeda con Galicia é impresentable. 200 millóns de euros de IVA que corresponden ao ano 2017 e que se negan a dar, e 170 millóns por cumplir a regla de gasto. Aquí non vale de nada ser cumplidores. É mellor ser incumplidores como son os cataláns, que ao final son os que levan o gato á auga. Por tanto, aquí as autonomías que cumpriron non teñen ningún beneficio, e as que cumpliron, pois non teñen ningún beneficio, perdón, as que cumpliron, e as que non cumpliron, xa non cumpliron. Por tanto, sí teñen os beneficios. Por tanto, neste país dá a sensación de que se prima máis o que fai as cousas mal e o que fai as cousas como non debe que o que as fai correctamente. Por tanto, son 200 millóns de IVA máis 170 por cumprir a regla de gasto, e eses cartos tiñan que ir destinados a moitas cousas. E eu non vou abondar máis do que viste xa nos medios de comunicación, simplemente extrapolando os datos da débeda xeral a Lalín e aos lalinenses en todo o que teña que ver ca Xunta, porque aí incluye, obviamente, sanidade, aí incluye infraestructuras, aí incluye todo o que teña que ver. Mire, extrapolando os datos a Lalín, négaselle o Goberno do Estado, por certo, o Goberno do Estado, señor Vilariño, co apoio do BNG, o Goberno do Estado, co apoio do BNG, que ten un voto, pero é un voto importante, co apoio do BNG, négase estas melloras en servicios tan sensibles que se podrían acometer, que, mire, no caso de Lalín, mire, se repartimos os 370 millóns de euros que nos debe o Goberno do Estado a autonomía, salirían 137 euros por habitante. 137 euros por habitante. No caso de Lalín, collemos os 20.000 habitantes, e son 2,8 millóns de euros. É dicir, no caso de Lalín, o Estado, por non facer o que debe facer ca Xunta de Galicia, os habitantes de Lalín, os 20.000 habitantes de Lalín, como o resto dos galegos, pois 137 euros dá un montante de 2,8 millóns de euros. Cantas cousas se poderían facer desde a Xunta de Galicia con 2,8 millóns de euros para Lalín e para o Deza máis ou menos o doble? Non, algo máis do doble. Pois creo que se poderían facer moitísimas cousas. Por lo tanto, eu considero que non é de recibo que desde o Estado se inventen perugulladas, porque no fondo son perugulladas, para xustificar que non se paga a deuda do IVA nin por cumplir a regla de gasto. Aquí sempre ten máis beneficios os que incumplen, o cal é unha mala praxis, cos que cumplen. Non pode ser que un goberno que se preocupa de moitas veces cerrar algún grifo porque, obviamente, non o dá sostido, logo, a hora da verdad, o feito de haber sido responsable na xestión non teña ningún premio. Mas ben o contrario, porque o que non cerrou o grifo levou o beneficio e, ao final, pois agora ten máis, por así dicilo, os veciños desa autonomía disfrutaron de máis cousas que poden disfrutar os galegos. Por lo tanto, nós desde aquí queremos exixir ao Goberno do Estado lealdade con todos, non só cos que lle convén, con todos, porque é algo, desde o punto de vista técnico, moi cuestionable e, desde logo, dá a sensación de que está feito con mala fe. Polo menos dá a sensación. Así que, teñan en conta que 20.000 habitantes significan 2,8 millóns, que non é pouco, do que lle tocarían aos habitantes do noso concello. Turnos, ben que non agotei nin a mitad do tempo, xusto a mitad. Turnos para intervencións do grupos municipales, 5 minutos. Ten a palabra o Bloque Nacionalista. A verdade é que traigan este nivelón de mocións ao pleno amosa o nivelón que este goberno ten e o que traballa, non? É terrible que estemos nun pleno municipal debatindo algo que única e exclusivamente responde a unha moción tipo do Partido Popular a nivel de todo o Estado para desgastar a un goberno de Madrid con un único objetivo electoral, pero como a máis utilizando, non? Como se fora un partido completamente, claro. E que o PP fala disto como se, exacto, se fora un partido completamente alleo ao problema.
que pasaba por aquí se atopou que hai esa débeda e que eles non teñen nada, absolutamente nada que ver. Claro, compre lembrar, non, que a citada reforma do IBE, quen a fixo, non, foi o goberno de Rajoy, iso non o din. O co actual sistema de financiamento tan lesivo para os intereses do noso país, porque non ten en consideración nin o envellecemento da poboación, nin a dispersión da poboación, dos factores básicos e fundamentais a hora de poder prestar servizos públicos no noso país, pois resulta que foron vostedes, e que foi asinado, permítame dicirlle, por este presidente da Xunta mentireiro, como temos, o señor Feijóo, que debía, que ademais debía ser revisado no 2014 e que non só non o revisaron, senón que bloquearon esa revisión e sucesivos debates sobre o mesmo. Esta é a situación real incontestable, non? Pero que, ademais, vostede, nunha intervención hoxe do Pleno, falaba do que era o déficit, non? Que era un escándalo que tivéramos cartos para gastar e non nos deixaran gastar. Bueno, pero é que aquí quen inventou, quen encorsetou as administracións nesta situación? Sí, claro, máis co Partido Popular, máis co señor Montero. Pero é que vostedes iban de campeóns de que a austeridade era boa e que, ademais, o señor Feijóo, de tonto útil, porque iba de campeón hasta fai moi pouco, de que Galicia cumplía. Todos nos acordamos que dicía, outras incumplen o déficit e nós outro ano máis o cumplimos. E resulta que iso que trouxo absolutamente ningún beneficio para o noso país. E máis, hai un dato, xa que a vostede lle gustan dar datos, que precisamente a atención primaria ten hoxe 148 millóns de euros menos que cando Feijóo chegou ao goberno. 148 millóns menos. E iso é porque incluso temos menos capacidade cumplindo coas normas e, desde logo, non houve ningún tipo de premio ao respeto. E, efectivamente, deixemos de ter un goberno sumiso, un goberno que só na Xunta, que só actúa. E que, de verdade, o PP galego é a cousa máis sumisa e máis impresentable que existe en termos de sumisión a Madrid. Que quero dicir con isto? Entón, hoxe non veo os periódicos, verdad? No, permítame. A ver, eu non lle interrumpí unha soa vez. E hoxe, de verdade, que xa lle dixen ao principio do pleno que vou facer todo o que conste para que non me volva a expulsar, pero pídolle que non me tal e vin a prensa o que me deu tempo a ver. Non sei o que se refire en concreto. En todo caso, o que sí que vexo é que vexo un presidente da Xunta encabezando un goberno como galego que manda cartas, imaginados, mándalle cartas ao goberno de Madrid. Isto era algo que se facía cando éramos cativos, non? E nos gustaba unha moza. Pero resulta que lle manda cartas ao goberno de Madrid para que se convoque o Consello de Política Fiscal e Financiera. E nós lle dicimos unha cousa. Reclame vía judicial o que a debedan, claro que sí. Pero deixe de mandar cartas. Claro, que é iso de mandar cartas? Te están dicindo que non, e sigues mandando. O que non te interesa é solucionar o problema. Nin a débeda, nin os cartos que lle corresponden a Galiza. Claro que non. O que te interesa é pois o traballo que fai tamén o goberno da Xunta, que cando goberna o PP de Madrid son sumisos, nunca se lles escoita. E cando non, parece que xa nun mes de goberno cae o que antes non pasaba. E isto obedece o seguinte: podemos ser uns hipócritas ou podemos... Señor Vilariño, depois vai ter un segundo turno, van aos 5 minutos. Xa van aos 5 minutos? Redem. Pois vou no segundo, logo. Venga, turno para o PSOE. Alba, ten a palabra. Ben, nada, bons días a todos. Eu vou ser moi breve tamén. Dame a sensación de que estamos máis pendentes das eleccións que de ter propostas e melloras para a vida dos veciños. E digo isto porque as dúas mocións que veñen hoxe do grupo de goberno comezan, e cito textualmente, instar ao goberno central a abonar a débeda pendiente a Galicia, e a outra, instar ao goberno do Estado a adoptar medidas en defensa do empresariado rural. O da Xunta xa o deixamos para outra hora. Vou ir ao orixe do problema. Pois ano 2017, goberna o PP o Estado,
e Montoro decide modificar a normativa do IBE baixo o mando de M. Rajoy. Co cal, a liquidación de decembro pasou ao ano seguinte, que foi unha pequena trampa que se fixo para cumprir o déficit de Bruselas. Eu creo que aquí a culpa que lla debemos estar votando a Montoro e ao goberno do PP do ano 2017 e non a quen leva pouco tempo gobernando o país e non ten culpa das medidas que se adotaron nese momento. Logo disto, o PSOE presentou unha posible solución a través dos orzamentos xerais para solventar o problema. Como sabemos, estes non saíron adiante e non se puido desmontar o lío causado por Montoro. En novembro de 2018, Feijóo, tras un encontro coa ministra, dixo que saía do Ministerio moito máis tranquilo do que entraba nel. Cando Montoro fixo esta reforma, tanto PP como Núñez Feijóo calaron. Non hai ninguna soa declaración de Feijóo apelando a este tema. Empezaron a falar cando o PP perdeu o goberno, entonces aí que acordounos a todos. E eu creo que o que podíamos ver hoxe era a petición ao goberno galego de que abra unha vía de diálogo e de consenso que permita o pago da débeda. Pero a culpa habrá que botarlla a quen a ten. E como vostede ben dixo antes, creo que nunha moción anterior, todos sabemos que quen lle complicou a vida aos concellos neste caso foi Montoro e non o PSOE. Turno para Compromiso. Bueno, benvidos a todos e a todas á campaña electoral. E a verdad que estas mocións de partido son cando menos curiosas. Eu voume dirixir, se me permiten, aos meus vos amigos e amigas do Partido Socialista e aos meus vellos compañeiros e compañeiras do Partido Popular, digo, de Galicia, para decirlles que eu creo que xa está ben, non? Cando se achegan as campañas electorais empezamos con este tipo de cuestións, de reclamacións en función de quen goberna, de quen está na oposición. Eu, por curiosidade, miraba onte pola noite e miraba reclamacións que houbera por parte dos diferentes gobernos da Xunta de Galicia cara ao goberno do Estado en aquel momento, non? O meu bo amigo Anxo Quintana, no ano 2005, dicía que a débeda histórica con Galicia, que eran 20.000 millóns de euros, e reclamaba ollos a Aznar. Posteriormente, Feijóo, no ano 2009, falaba da necesidade de devolución polo financiamento autonómico de 1.900 millóns e, posteriormente, pedíalle tamén a Zapatero que eses 1.900 millóns, casi 2.000 millóns, falaba que fosen a posibilidade de poder devolvelos en cómodos plazos, non? E eu creo que a xente non merece este tipo de cuestións. E a xente non merece que se traigan este tipo de mocións a plenos de concellos cando todo o mundo o único que sabe que se está buscando algún tipo de titular mañán na prensa para que os veciños e veciñas, en este caso, por exemplo, de Lalín, pensen que o goberno socialista do Estado en este momento está indo contra os intereses dos veciños e veciñas de Lalín. E o que me faltaba xa no culmen do populismo máis próximo a algún partido da extrema esquerda que do Partido Popular de Lalín, en pura teoría, é ter que escoitar que os veciños e veciñas de Lalín, debido a esta medida de non pago do IBE, que, por certo, este grupo de Compromiso, na súa modestia, considera que o Estado debería facer este pago inmediatamente, e imos votar a favor desta moción. Pois que decir que os veciños e veciñas de Lalín van deixar de ter posibles investimentos por valor de 2,8 millóns de euros, home, pois é duns níveis de populismo un tanto preocupantes, porque, como se digo eu, non sei, 2,8 entre 52 son uns 54.000 euros que deixa de cobrar a parroquia de Zobra, por decir algo, non? Tamén podemos decir isto en este pleno, e estaremos dando datos concretos desta cuestión. E eu creo que o que hai que abordar, precisamente, é a cuestión do financiamento autonómico dunha vez. É sentarse a falar deso. E non que o presidente da Xunta que este dicindo que como agora goberna no conxunto do Estado o Partido Socialista, están roubando a Galicia. Eu, por exemplo, a min, en este tipo de cuestión, sempre voto de menos que no Congreso dos Deputados que houbera un grupo parlamentario galego con 15 ou 18 diputados que fosen absolutamente decisivos. Houbo algún destacado membro do Partido Popular de Galicia que en tempo pretendeu. De feito, eu lembro cando se lle deu nunha romería do Faro, xa non recordo se era do Monte do Gozo ou do Faro,
o carné 100.000 de militante a Aznar de Galicia, que mal lle sentou, creo que tomou boa nota, e a raíz deso empezou a intentar capar determinado tipo de boinas, non? E claro, estas cousas pasan. E eu o que lle pido aos partidos mayoritarios que se deixen de lerias é que gobernen. E que en cuestión de poucos meses, o que é sorprendente que un só diputado nacionalista en este país conseguiu sacar máis para Galicia que máis dunha dúcia de diputados do Partido Popular en anos. E isto que a mí me sorprende en política, e esses son os pactos, non? Eu onte debatía en unha radio cunha diputada con Teresa Jerique, que é unha gran persoa, por certo, sobre esta cuestión en unha radio, non? Decía, oiga, dígame as iniciativas que tivo durante os últimos 10 anos que coinciden cos gobernos de Feijóo do Partido Popular con Galicia. Describa máis. Ela falábame dos temas do AVE. Digo, mira, se alguén fixo algo por o AVE en este país foi Pepe Blanco, precisamente, non os gobernos do Partido Popular. Agora iniciamos outro tipo de debates nos que se exixe por parte da Xunta de Galicia que o AVE está en Galicia no ano en xuño de 2021 e hoxe Feijóo decía que ele estaba seguro que non iba a estar hasta o ano 2022 e que na hemeroteca se falaba do AVE en Galicia para o ano 1993. Entón poden traer durante as eleccións aquí todas as mocións de partido que vostedes consideren, pero que non se pode intentar tomar a población de Lalín cando menos de tonta. Moitas gracias. A verdade é que ten, ollo, 4,54. Acertou cos 5 minutos. 3 minutos, marca. 3 minutos no segundo turno e 3 minutos para rematar. E ben, se trouxemos esta moción aquí, non é porque sea unha moción estándar. Eu ben dixen que o partido, máis ou menos, cada mes manda 6 ou 7 mocións tipo, como fan todos os partidos, e nos collemos algunha, sí, e outra non. Prácticamente collemos bastante poucas. Pódese mirar nas actas. Se collemos esta é porque consideramos grave. E sabe unha cousa? Dos 8.166 concellos que hai en España, se elevaran, pois, ao mellor, pois, a mitad máis un, non cabe dúbida que, inda que non é tema municipal, que non o é, pois non cabe dúbida que tería máis presión á hora de negociar o goberno do Estado que as distintas autonomías. Por lo tanto, traemos esta moción porque consideramos que non é unha moción estándar máis. É unha moción, eu creo que con suficiente peso como para que a poidamos debater aquí, inda que nós non imos decidir nada. Xa se sabe, pero fomentamos a que haxa presión. Eu que observo realmente que hai unha deslealdade total cara a aquelas autonomías que non lle son graciosas ao presidente do goberno actual. Para non entrar en consideracións múltiples, dicirlle, señor Vilariño, como ten a desfachatez de decir que quen encorsetou foi o Partido Popular. Mire, o señor Montoro e o goberno de Rajoy encorsetaron o que había que encorsetar en España porque isto íbase todo a vinchas. Por lo tanto, encorsetaron. Pero mire unha cousa, desde que se empezaba a desencorsetar, empezábase tímidamente, xa Montoro había anunciado que non se iba a subir a regla de gasto, xa Montoro había anunciado que se iba a flexibilizar todo o que é coñecida popularmente como Lei Montoro. No mes seguinte que é a moción de censura. E que se fixo un ano e pico despois do goberno dos socialistas? Nada. Porque o que tiña Montoro, entre comillas, ben atado, non lle convén desatalo. Entende? Non lle convén. Porque é moi fácil predicar, pero é moi difícil dar trigo. E non lle convén desatalo porque está encantado da vida de poder ter recursos a conta de outros. Por lo tanto, hai unha deslealdade grande do goberno do Estado cara ás autonomías, pero especialmente cara a nosa. Señores do Partido Socialista, nós cando veñen mocións estándar tamén nos chegan os argumentos e contraargumentos do PSOE. Póñalle unha tarxeta roxa o que fixo o argumentario oficial do PSOE que non se cobrou, non se ganou para nada o seu sueldo. Porque afirmar, como afirmaba vostede, que, como botándolle a culpa ao goberno do PP neste tema, é cando menos demencial. Entón, oiga, eu sei que hai xente que cobra por facer argumentarios. E ao mellor hasta son vos facendos, pero polo menos que gasten unha neurona. Inda que non sean dúas, unha neurona teñen que gastar. É dicir, que o que non se queira pagar, dadevos conta que a moción único que di é o IVA, que todo Dios está que trina, e máis
os 170 millóns por cumplir a área de gasto. Reclamamos o que é noso. E quen yo reclamas? O goberno que hai de turno, desde hai un ano. Desde hai un ano e pico hai un goberno. E reclámase ese goberno. Por lo tanto, que ten que ver aquí o goberno de Rajoy? Hombre, por favor, que xa está ben. Señor Cuíña, home, non lle compro nada o que dixo, pero unha cousa así me sorprende. Que vostede diga do AVE, que debería sabelo, eu creo que o sabe, que diga que o que máis impulsou o AVE foi Pepe Blanco. Mire, o AVE podíamos facer unha historia sobre o AVE. Podíamos facer un libro con 500 páxinas. Pero mire, o AVE arrancou no co Plan Galicia o Partido Popular. O goberno de Aznar arrancou o AVE de Galicia. E o señor, como se chamaba? Cascos. Non, pero o señor Cascos veu poñer aquí a primeira travesa do AVE, veu o señor Cascos, que a Xunta de Galicia con Fraga e con Pepe Cuíña, e máis moitos alcaldes aos que nos invitaron, outros que fun eu, e puxos a primeira, por lo tanto, adjudicouse o primeiro tramo naquela época. Por lo tanto, aquilo foi que non arrancou. Que despois tiña que ir a unha velocidade de ave e foi a unha velocidade de formiga, sí, pero que non arrancou foi o goberno do Partido Popular. E o señor Pepe Blanco o que fixo foi o que lle correspondía. Eu non o critico, pero non é que se o pai da criatura, simplemente que intentou agilizar o que pudo, como intentou Ana Pastor. Ben, pero o AVE, sobre o AVE, habría moito que decir. Sobre o AVE había moito que decir. Ben, moitas gracias. Por lo tanto, eu digolles que remato esta moción, non somos pioneiros, ni moito menos. Foi a Diputación da Coruña, aprobouse por unanimidade. Foi o Concello de Lugo, ambos os dous gobernados polo PSOE, aprobouse por unanimidade. Silleda, aprobouse por unanimidade. Arbo, aprobouse por unanimidade. Son os que captei. Quero dicir que non somos os primeiros nin os únicos. E despois houve sitios onde nos aprobou por unanimidade, pero tamén se aprobou. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista. Bueno, son bastante tramposos. Falou 5 minutos, que ellos como non... Porque o segundo turno son 5 minutos. O que propón... A ver, mira, explico. Mire, o que propón é... O propoñente son 8 minutos a primeira intervención, tardei 4, a segunda intervención 5 minutos. Son 3. Son 3, falou 5. O propoñente, César. Coño, que estou non dicindo. Home, non me corrixa xusto para dicirme o que eu estou dicindo. Pero bueno, se queren resumimos todo a 3, non hai problema. Queren que fagamos todo con 3, da primeira hasta a última, ningún problema. Venga. Eran 5, Paco, pero admito che, se quere fago 3. No, que va, no, vou continuar. Bueno, empezo, paz. 8-5-5-3 son como son os... Vale. No, remato onde inicio onde rematei. Digo, que nesta cuestión, a ver, a reforma do IBE, quen a fixo máis que o goberno de Rajoy, é curioso, non? Pero, bueno, ver como... Isto é o de sempre, non? É o PP e o PSOE en estado puro, non? De como entenden o seu ser de como ven este país como unha auténtica colonia e en función de quen goberna en Madrid actúan dun xeito ou de outro, non? A hemeroteca fala claro, non? Con nomes parecidos, pero vimos como Montoro ou como despois Montero facían exactamente o mesmo coas comunidades, non? Amenazalas, desde logo, pola cuestión do orzamento para poder aprobalo. Non había grandes diferencias a ese respecto. E o que hai de fondo neste debate é ter soberanía ou non fiscal, é ter capacidade ou non de xestionar os nosos recursos. E o resto son debates de zarzuela, pero que desde logo non son beneficiosos nin reais para o noso país, non? E se non xestionáramos, se tiveramos capacidade de xestionar os nosos impostos, como, por exemplo, fan en Euskadi, verdade é que este debate xa non existiría. E iso é máis que evidente que non. Eu só é unha cuestión que non me aguanto a non rebatirlla neste debate, que é que cite un diputado do BNG. Eu sei que o PP e tamén o PSOE están histéricos co deputado do BNG, porque o que fixo foi evidenciar o papel total, de periferia total, que vostedes, ese modelo que teñen sobre Galiza. Se escollen diputados que son tan galegos como calquer outro, faltaría máis, pero despois ali non exercen de tal, e están totalmente sumisos ás súas direccións. E vimos como un só diputado conseguiu máis que o resto. E lle dicimos unha cousa, claro que ten razón
Claro que ten razón no que esta reivindicación, xudicialícenna. Aí o BNG xa lle dixo que é o que teñen que facer e non mandar cartitas que non valen para nada neste punto. E sumen esos 10 diputados que teñen en Madrid, en vez de exixir o BNG con un só diputado, sumen os seus 10 diputados e nós estaremos encantados de pedir, desde logo, solución ao problema de fondo que é a soberanía financeira. Nós, para votarlle a favor, temos aquí 2 emendas, se non las teñen en consideración, votamos a favor, que sería a primeira, estar a Xunta de Galiza a iniciar no menor prazo a vía judicial en reclamación das cantidades adevedadas por parte do Goberno Central e 2, demandar a derrogación da normativa sobre estabilidade financiera, así como da reforma constitucional de 2011 que a sustenta, que afoga a capacidade investidora e de mellora de servicios públicos da Administración galega e dos concellos, así como a inmediata negociación dun modelo de relación económica que corrixa o infrafinanciamento dos servicios públicos galegos, nomeadamente a sanidade. Vale, gracias. Turno para o Partido Socialista. Moitas gracias e moi bo día a todas e a todos. Xa que creo que é a primeira vez que falo oficialmente neste pleno. Non. Señor Crespo... Xa falou antes, Santana. Sí, xa falei. Señor Crespo, usted é verdade que de política por lo menos sabe tanto como a min, ou seguramente moito máis. Pero que é verdade que vostedes sempre que axuda, chegado estes casos de moitos medios de comunicación que son totalmente afines, que publicidade fan vostedes das cousas? Vamos a ver, se nós non lle estamos dicindo que lle imos a votar en contra, señor Crespo, non lle estamos dicindo eso, estamos indo ao fondo do problema, onde se inicia o problema. O problema iníciase que con un ministro bastante tramposo nas cuentas, que, como usted dixo moi ben, apretou os débiles e fixo a vista gorda cos fuertes. E dixo vostede, e eu neso sí que o comparto totalmente, pois resulta que fai unha trampa contable no último mes do ano 17 para xustificar os presupuestos en Bruselas. Pero é que eso sabémoslo todo, señor Crespo. E usted supoño que tamén o saberá. É como sabía o señor Feijóo, hasta que gobernaron os socialistas, calaron a boca e deron incluso por bo. Bien, pois, é verdade que o goberno socialista, creo que no ano en xunio de 2018, se non recordo mal, asumeu a responsabilidade do goberno. Pero, señor Crespo, usted digo eu que estaremos de acordo en que os socialistas ainda non temos presupuestos. Cando teñamos presupuestos, que este o pueblo gallego tranquilo, hombre, que os cartos do IVA, como non van a chegar? Foron ustedes os que non nos deron no seu momento, por unha trampa contable. Pero os cartos, claro que van a chegar a Galicia. Non fai falta, señor Cuíña, te tranquilo que os cartos van a chegar a Galicia. Faltaría máis. Pero, claro, terá que haber uns presupuestos. Terá que haber uns presupuestos para meterlos dentro dos presupuestos. E usted sabe tamén, señor Crespo, que a ministra de Facenda tamén lle dou unha posibilidade, no caso que lle fixera falta caixa, señor Crespo, que ustedes de empresas vexo que non saben absolutamente nada, que se necesitaban caixa, doulle a posibilidade de un crédito a interés cero, mientras non se arranxara o problema. Ahora, ustedes sí que é verdade, cando chegan as eleccións, acorde o IBI, que cando gobernaban os seus, dábano por perdido. Acorde o IBI, acorde o AVE, tamén, mira que non tuveron 7 anos para terminar o AVE, pero agora acorde, ten que ser xa. Estén tranquilos os gallegos, estén tranquilas as veciñas e os veciños de Lalín, que en xunio do ano 2021 o AVE estará en Galicia como debe de estar. Este tranquilo tamén usted, señor Crespo, que o presidente do goberno actual, xa estuvo tamén en Lalín, en Cercio, fíxese ben, co cual temos acceso sin ningún problema ao presidente do goberno, incluso para solucionar este non, home, que este está solucionado, outros problemas que serán vos para Lalín. Moitas gracias. Compromiso, ten a palabra. Sí. Señor Santalla, pues, a verdade que eu quedo moito máis tranquilo cando dende o goberno social comunista se me asegura que vai chegar os cartos a Lalín. E entón, pois, polo tanto, pois quedo tranquilo e seguramente así quedarán tamén os veciños e veciñas de Lalín. Ves, primo, como eu tamén sei dar zascas. Bueno, ao que vou, falando máis en serio, non é un tema menor, evidentemente. Eu anuncio
o voto favorable do Grupo de Compromiso a esta iniciativa. Tamén nos parece ben as engádegas que está facendo en este momento o BNG. E dicir tamén que xa hai antecedentes de judicializar este tipo de cuestión. No ano 2011 o presidente Feijóo anunciaba que pola cuestión de devolver, de reclamar 805 millóns de euros do financiamento autonómico que se iba a facer precisamente un recurso, unha interposición ante o Tribunal Constitucional, non? O sea, que non é a primeira vez que esta situación pasa. E o que todos queremos, os que estamos en política, ben esteamos na oposición, ben estamos no goberno, é que o que sexa xusto e corresponda aos cidadáns que non queden arcas destinadas para outro tipo de cuestións. E digo yo exactamente igual ao Partido Popular que ao Partido Socialista. Exactamente igual. Hai unha débeda histórica evidente con Galicia e que os partidos maioritarios, que son os que sempre teñen máis posibilidades de gobernar no conxunto do Estado, creo que teñen que xa que facer fronte a ela. Nada máis. Moitas gracias. Ben, pois para rematar xa o debate, dicirlle ao señor Vilariño que non llevamos a aceptar as enmendas, pero que o seu partido que votou a favor en varios sitios, como lle dixen, na Coruña, Lugo, etc. Por lo tanto, vostede debe ser especial porque ali sí que non lle meteron esas enmendas. Segundo, tamén lle recomendo que cando queira fazer enmendas faga na primeira intervención. Non as pode facer na segunda porque eu tiña que lle haber dito discutidas na anterior vez. É dicir, vostede fai enmendas na segunda intervención súa. Sí, claro, pero cando hai enmendas fanse na primeira intervención, señor Vilariño. Hombre, porque así mandan... A ver, vostede pode facelas cando queira, pero o lóxico é que se fagan na primeira para poder eu decirlle na intervención miña, oye, pois pareceme ben ou pareceme mal. E non está intervindo para poder dicilo. Ben, se quere votar en contra, ten todo o dereito do mundo. Ahora, mire, que diga que fixo máis un diputado galego que non sei cantos, hai que velo, hai que velo. Sí, bueno, vale, hai que velo. O momento xa se verá. De momento non fixo nada. O que faga ou non xa se verá. De momento é propaganda típica da esquerda. Vale, moi ben. De momento retratounos a todos vostedes. Sí, vostede, o que queira vostede. Xa se verá. O que teña capacidade para facer, xa se verá. Depende, vai depender da necesidade que teña o señor Sánchez para facer unha ou outra cousa. Eso, ni máis ni menos. E vostede sabe que eso, Galicia non é unha prioridade para o PSOE, ni nunca foi. Ni non será. Pero, bueno, xa se verá, porque o momento demostras andando. Das palabras non me queixo. O único que valen para min son os feitos. Judicializar, señor Vilariño, eso é unha tontería, e vostede sabe. Pérdese... Moi ben, pónselle un contencioso ahora, dentro de 2 anos hai un fallo, e dentro, recúrrese, e dentro de 4, outro. Xa o fixeches. Bueno, a ver, pero claro que se fará se non hai máis remedio, claro que se fará se non hai máis remedio. Pero, son apuntamentos, mira, estou vendo aquí... Vilariño, quedamos nun trato de que non me interrompía, non me interrompía. Está aludindo constantemente. A ver, bueno, hombre, estoulle contestando o que vostede dixo. É que vostedes... Estoulle contestando o que vostede dixo. Son unha cuestión, mire, é que ademais non é de ustedes. Estou vendo aquí, mire, a ver, señor Vilariño. Abel Caballero, no ano 93, vostedes fíxense que mentalidade teñen os dous partidos prometendo a alta velocidade que chegaría no 93, a Galicia. Esta é a mentalidade que vostedes teñen. Pero el quería decir que chegaría... Un diputado noso evidenciounos a vostedes. El diría a velocidade da luz, non era do ave, era da luz que o del. Señor Vilariño, non vamos judicializar a vida política, non arregla casi nada, pero en todo caso non queda máis remedio farano, pero non é a solución. E señor Santalla, home, que diga que pida un crédito cos cartos que lle deben, por bueno, cando menos é chula a cuestión. Eu asegurolle que esa deuda, se fura con outros, non sería así. O que pasa é que, claro, a outros paganlle de outra maneira. Xa me entende? Sí. Sabe que aquí hai unha única cousa, que este país está sometido única e exclusivamente a ambición de Sánchez, que é un felón político do meu punto de vista. Pero eu non son neutral. Porque, mire, el, con tal de estar no poder, concede as dádivas que sexan a quen sexa. Por lo tanto, o PSOE que quere nos paxariños preñados, se quere. Perdón, o BNG que quere nos paxariños preñados. Xa veremos do que se firmou o que se consigue. Xa veremos, porque o tempo nos dará ou quitará razón. O mellor igual hai que temos que lle facer un monumento ao diputado do Bloque. Asegurolle que non vai haber ninguna posibilidade. Señor Cuíña, home, é fácil
disparar para todos os lados, o PSOE e o Bloque, o PSOE e o PP temos defeutos, pero po ben e po mal a traxectoria desde a democracia hasta agora estuvo rixida por estes dous partidos. Algo farán ben. Algo farán ben. Po ben e po mal. Algo millor estaremos que cando empezamos. Ben, vamos a votalo. Señor Vilariño, os seus correligionarios sin ninguna proposta votaron a favor noutro sitio para amosar a coherencia do seu partido. Votaron a favor en outras diputacións e outros concellos. Vamos a votalo. Votos en contra? Bueno, ainda boa. Abstencións? A favor? A favor o Compromiso e o Partido Popular. Imos co punto seguinte que é o punto 13. Moción do Grupo de Goberno solicitando unha mellora da atención sanitaria urxente e o transporte. Ben, co tema das mocións sanitarias. Hai 3. Eu propoñolles, que sei que falaron na comisión de xustar as 3, dixeron se había máis tempo. Hombre, eu non teño inconveniente, porque para repetir o mismo nas 3 é máis cargado de bombo e outra, a min parece unha incoherencia. De todas maneiras, se ustedes non queren xuntalas, non as xuntamos. Eu faría o debate conxunto e votaríamos independiente as 3. Entón, colleríamos o punto 13, o 18 e o 19 e votaríamos independientes, cada un e vostedes faríamos o debate conxunto. O debate son 8 minutos, 5 minutos para o propoñente e 5 e 3. Entón, se queren, ampliamos ese turno e facemos un único debate. Que opinan? Hasta cantos minutos temos que chegar? No, pero aumentamos... A ver, estou dicindo aumentar o tempo porque se non aumentamos son 3 veces. Entón, que facemos? Venga. 10 minutos como máximo, 10 minutos como máximo e 5 na segunda intervención. Parece vos? Venga, vamos alá. Esta primeira, como aquí son as mocións, o grupo propoñente ten 8 minutos, pasamos a 10, pero como o grupo propoñente somos os 3, pois temos todos os 10 minutos igual, os propoñentes. Entón, inda que empeza, porque a primeira moción é a do PP, inda que empeza Eva, despois facémoslo todo con 10 minutos o Bloque, 10 minutos o PSOE, e tamén 10 minutos Compromiso, se quere, faltaría máis, e despois o segundo turno de 5. Entón, ten a palabra a concelleira. Van as 3 en conxunto. Punto 13, 18 e 19. Vamos. Hola, bo día. Bueno, pois esta é unha moción que teñamos no anterior pleno e que retiramos despois de non estar os outros grupos políticos. Entón, traemos aquí o que xa acordáramos que íbamos a traer no pleno extraordinario que habían proposto vostedes. E un pouquiño no que quero incidir, porque eu creo que probablemente os argumentos se repitan e o que está claro é que todos queremos o mellor, solamente que decidimos pedilo de maneiras diferentes. Eu quería deixar claro que, como ben se explica na exposición de motivos desta moción, aquí agora mesmo hai 3 partidos que están na oposición, os cales, os 3 estiveron nun cuatripartito que gobernaron aquí en Lalín durante 4 anos. Durante eses 4 anos, o único e exclusivo que fixeron vostedes en este pleno e en este concello para dotar a Lalín dunha ambulancia medicalizada, que é o que vostedes solicitan agora, o único que fixeron foi traer unha única moción. E digo mal, non para conseguir unha ambulancia medicalizada, non, daquela non lle acordaba, daquela non figuraba a solicitude dunha ambulancia medicalizada, senón un estudio para valorar a súa necesidade. Eso foi o único que fixeron vostedes aquí durante 4 anos. Trouxeron unha moción solicitando unha mellora na asistencia urxente, no transporte urxente sanitario, única e exclusivamente. A eso se dedicaron vostedes no momento en que lles tocaba xestionar os mellores recursos e o mellor para o pobo de Lalín. Pero claro, daquela non lles acordou a vostede, nin lles preocupou o suficiente como para xerar a alarma que están xerando agora, non lles preocupou o suficiente como para chamar a movilización durante estes 4 anos como fan agora, nin tampouco puxeron pancartas nestes 4 anos, nin recolleron firmas.
E digo eu, entón, que cambiou agora? Cal foi o cambio sustancial? Pois mire, en menos de 7 meses, vostedes pasan á bancada da oposición e encabeza o BNG, decide adicarse á loita. E claro, vendo os demais unha boa campaña preelectoral, agora xa electoral, daba Cuña fai un momento a benvida á campaña electoral, eu diría máis ben que en Lalín levamos xa uns meses de campaña electoral con este tema concretamente. E claro, o BNG ve aí un bo filón, como utiliza sempre a sanidade, sabendo que, obviamente, é un piar fácil de atacar, porque todos somos sensibles con ese tema. E claro, o resto de partidos políticos din, home, pois non vou quedar atrás, sumémonos ao carro. Co cal, súmanse ao carro desa loita, moi lonxe de ser unha loita pola defensa da sanidade dos nosos veciños, senón máis ben unha loita nunha clara campaña preelectoral, agora xa electoral. Entón, chegamos á situación na que vostedes se unen novamente, como fixeron durante 4 anos, para traer unha nova moción. Iso ben, esta moción é diferente á que propoñían anteriormente. Agora cambian de criterio e todos xuntos rubrican unha moción, igual que todos xuntos rubricaron unha moción fai 2 anos, no 2018, que foi a única, repito, o único que fixeron vostedes polo transporte sanitario de Lalín. En 4 anos nos que vostedes tiñan a xestión na súa man. Entón, cales son os cambios reais en 7 meses? Que foi o que pasou? Pregunto a todos os partidos políticos. A mí gustaríame que me dixeran cal foi o detonante para que a vostedes se dediquen a esta loita. Díganmo vostedes, díganmo. Porque, mire, voulles dicir eu os únicos cambios reais que houve. Iníciase o proxecto do CIS e está para darse de licencia. Anúnciase os presupostos da Xunta para 2020 cunha partida específica. Licítase o servicio de hemodiálise para toda a comarca. E incorpórase unha ambulancia de apoio con base en Lalín. Son os cambios que houve en sanidade. Por outra banda, hai outro cambio importante. BNG, PSOE e Compromiso por Galicia deixan de ser goberno e pasan á oposición. O Partido Popular anuncia estas melloras sanitarias e acheganse unhas eleccións autonómicas. Agora díganme vostedes, blanco en botella para o resto dos mortales, leite nos sanitarios é propofol. Pero vénllese lo mesmo, blanco e en botella. Que fan vostedes coa sanidade? Política. Hasta que vostedes empezaron a facer política, Eva Montoto e o Partido Popular de Lalín apoiaron e mesmo propuxeron ir a máximos sempre pola sanidade de Lalín. Desde o momento en que vostedes empezan a utilizar isto como arma arroxadiza política, que é o único que están a facer, o Partido Popular desvincúlase de vostedes, pero non da súa loita, da súa defensa real, que é de seguir negociando e intentando conseguir o máximo para os veciños de Lalín. Queremos unha ambulancia medicalizada? Sí. Levábamosla no noso programa electoral? Por suposto. E seguiremos loitando por ela? Sempre. Agora ben, o noso xeito, non o seu. Non con pancartas cando se está facendo a maior inversión sanitaria da historia no Concello de Lalín. Entendemos que agora temos que loitar por un CIS que ten que ir coas mellores prestacións dentro e que temos que ter un CIS xa. E iso non significa que non vayamos a seguir loitando por unha ambulancia medicalizada. Sabemos do difícil que é de conseguir, pero ben é certo que outras cousas máis difíciles se teñen conseguido. E loitaremos para facelo. E como dixen sempre, iremos a máximos para intentar logralos e senón poder chegar ao máximo posible. Co cal, o que non nos van a seguir poñendo vostedes, nin aquí, nin na rúa, é como que estamos en contra de mellorar a sanidade de Lalín. Porque tontos seríamos cando vivimos aquí e somos usuarios e doentes desta comarca e deste pobo. E como calquera de nós pode necesitala. Seguiremos loitando por unha ambulancia medicalizada, por unha sanitarizada e por a mellora no transporte sanitario. E, mentras tanto, o que lle traemos aquí a vostedes é o que vostedes solicitaran como goberno, para deixarlos en evidencia de cal foi realmente o cambio que pasou aquí en 7 meses. O cambio real foi o vosso posicionamento, políticamente, única e exclusivamente políticamente. A realidade é outra ben distinta. Aquí non se loita polos intereses sanitarios dos nosos veciños. Loítase por un rendimento electoral que é o que están facendo vostedes.
Así que nós aquí o que lle traemos hoxe é que voten a favor da única moción que presentaron vostedes cando eran goberno. E iso é, literalmente, o que se recolle nestes acordos. É dicir, reclamar á Consellería o aumento dos recursos RTSU do 061 de Galicia e que a LIN sume un recurso RTSU máis que polo menos presta asistencia durante 12 horas diurnas. Exixir á Consellería de Sanidade que se mantella a ambulancia convencional de apoio en la LIN que está operativa xa dende finales de 2019, cos cambios sustanciais que houbo, de que agora a base é en la LIN e que agora a empresa está obligada a prestar este servizo en la LIN, non como antes. Solicitar á Consellería de Sanidade a realización dun estudio serio e rigoroso sobre a atención urxente na nosa vila, contrastando o número de emerxencias atendidas, de urxencias trasladadas, tempos de resposta, tempos de asistencia, tempos de traslados ao CHUS e para que se analice a conveniencia de dispoñer dun recurso medicalizado ou sanitarizado no Concello de Lalín que atenda a toda a comarca do Deza. E isto non o redactamos nós. Isto redactouno a persoa de PSOE, BNG e Compromiso por Lalín que máis soubo de transporte sanitario que houve no Concello de Lalín, que foi o señor Nicolás González Casares, que estuvo aquí de concelleiro 4 anos. Así que, nós o que pedimos é que voten a favor do único polo que vostedes loitaron ou trouxeron a pleno en 4 anos. Moitas gracias, Eva. Sobrouche 1 minuto e pico. Turno ahora para o BNG. Un segundo. A min, espere que vou poñer o tempo. A mí o que máis me preocupa da intervención da Concelleira do PP porque berra tanto, o que máis preocupado vou marchar deste pleno. É que me enfadas a este tema. Porque por máis berrar non vas tapar. Eva, neso ten razón, ti tens que falar sin micro. É a única que tens que falar sin micro. Continúe. Con Román é máis difícil, iso é certo. Mirade, bueno, aclarado o teu tono, supoño que é para intentar disimular as miserias que estades facendo co da ambulancia, non? Mira, o teu fío argumental é un fío que estades utilizando políticamente un tema sanitario, non? Primeiro, 25 de outubro do 2015, titular de prensa, vale? E BNG pide que se asigne na LIN outra ambulancia medicalizada para atender urgencias. É a primeira moción que presenta Francisco Vilariño, novo portavoz del grupo, vale? Inicio de mandato, vale? Segundo, e final de mandato, digo porque quedas totalmente retratada na túa estrategia. Final de mandato, 4 de maio do 2019. O BNG denuncia que el Sergas descarta dotar a Lalín dunha ambulancia medicalizada no seu concurso. Principio e final de mandato. Vale, supoño que con este zasca queda claro que aquí non todos somos iguais. É evidente que no goberno municipal había unha posición que era do PSOE, contraria, como recollen as actas, incluso do propio pleno, contraria a unha ambulancia medicalizada. A do BNG, desde logo, foi exactamente a mesma. E ao longo destes últimos 4 anos, tamén, si queres, sacamos a colación propostas que o BNG trasladou ao Parlamento galego respecto da ambulancia. Porque a ver se aquí, o único papel, claro, e a máis hai outra cuestión que me fai gracia, non? Que é, isto é política. Non, é que mire vostede, é que claro que é política. É que a única forma de solucionar e mellorar os nosos veciños e veciñas a dotación sanitaria respecto ao transporte é unha decisión política. Unha decisión política que recai na Xunta de Galiza e que neste último ano, pois, en 4 ou 5 veces votaron en contra no Parlamento galego a distintas iniciativas do BNG, incluso o presidente da Xunta mentindo descaradamente cando se lle interpelou por parte da nosa voceira nacional Ana Pontón. E isto é o seu papel, é que vostedes non intenten dar a volta, é que vostedes son o único goberno e o único Partido Popular de toda a comarca que votaron en contra, é o único concello que o Partido Popular vota en contra de dotar os seus veciños, de pedirlle a Xunta, de pedirlle a Xunta que os seus veciños podan dispoñer dunha ambulancia medicalizada. E vostede di, non fagan política coa sanidade,
pero logo no Parlamento que voten sistemáticamente en contra, e aquí a que fan? Vostedes non fan política, e que é precisamente a ferramenta política. Por eso nós nos puxemos ao frente desta reivindicación, e efectivamente fixemos unha campaña social e seguímola facendo, e recollimos casi 5.000 sinaturas neste Concello, e vostedes a eso tampouco lle teñen a máis mínima consideración, porque os veciños e veciñas deste Concello lle están dicindo clarísimamente que queren ter unha dotación distinta, sanitaria. E claro que cambiou outra cousa, que houve un morto. Pregunta vostede que cambiou? Pois cambiou tamén algo tan esencial como que morreu unha persoa por esta deficiencia. Claro que cambiou. E eu hoxe non quero repetir argumentos destes plenos, como vostede fixo. Non vou repetir argumentos para defender a ambulancia, vou traer hasta argumentos novos, tamén para sacarlle as cores a vostedes, porque vostedes dixeron recentemente que era imposible unha ambulancia medicalizada. Isto dixeron vostedes, o seu goberno, creo que foi concretamente o alcalde, e que as ambulancias medicalizadas só as hai nas cidades. Isto dixeron vostedes este mes, Pois é completamente falso, Mire, este é o mapa da Xunta, de onde hai ambulancia medicalizada ou non neste país. Completamente falso o que vostedes dicían. Hai 12 ambulancias medicalizadas no noso país, ligadas a hospitais comarcais, e non con base en hospitais comarcais, porque na Mariña non acontece iso. E depois, claro, resulta que o Partido Popular de Lalín vota en contra de que teñamos unha ambulancia medicalizada en Lalín, pero é que até este novo concurso, até este ano que pasou, resulta que a Xunta poñíalle unha ambulancia medicalizada. Por iso vou dar novos argumentos, para que a xente aínda se endemonie máis, a Sanxenxo. Sanxenxo, os meses de verán, tiña unha ambulancia medicalizada, que vos parece? E claro, e ora me vai dicir vostedes, mire, para que non leve un zasca despois na súa contestación, me vai dicir, porque aumenta moito a poboación, pero es que aumenta 30.000 habitantes. Nos estamos la pedindo para 40.000, vale? E resulta que, claro, para vostedes, a vida, para nós é importante a vida de todo o mundo, pero para vostedes é máis importante a vida dos madrileños que veñen a Sanxenxo que dos galegos que vivimos aquí todo o ano. Vostedes lle negan unha ambulancia aos veciños de Lalín e estaban poñendo todos estes anos no mes de xullo a setembro a Sanxenxo. Fixádevos se é posible ou non ter unha ambulancia medicalizada aquí. É exclusivamente unha cuestión política, efectivamente, case a decisión política de que se faga ese investimento. E en Monforte, lle traigo aquí, por exemplo, Monforte, un hospital comarcal, desde fai anos, non existía ambulancia medicalizada. E con data do 26 do 4 do ano pasado, o 061 destina unha ambulancia medicalizada a Monforte. Aquí ten, do ano pasado lograron, depois de moitas reivindicacións. E tanto o goberno como o PP se sumaron a eso e efectivamente admiten literalmente os medios de comunicación que foi un logro por telo reivindicado e loitado socialmente. Eso é o que. E ese é o papel que un goberno digno tería que ter, defender os seus veciños e non os intereses partidarios. Como vostedes poden argumentar co que nos move o MNG é unha campaña política? É que vostedes tiñan, non teñen, porque non o están facendo, que antepoñer os intereses dos nosos veciños os seus partidarios. E mire vostede, non lle estamos pedindo que faga nada distinto ao que iba no seu programa. Este é o seu programa electoral. E no seu punto 1 de sanidade, pide a dotación dunha ambulancia medicalizada. Para as eleccións lle valía. Pero despois resulta que xa non lle vale, que os veciños de Lalín xa non se merecen unha ambulancia medicalizada, para pedirlle o voto e para engañalos, sí. Este é o seu programa, non o está inventando o BNG. Este é o seu programa. E nós queremos unha ambulancia medicalizada para isto, para que ocupe un titular dun medio de comunicación onde diga ambulancia medicalizada salva a vida nun mes a unha quincena de pacientes críticos. Para iso queremos unha ambulancia medicalizada, non para facer política. Querémola para salvar vidas. E iso que vostedes lle están negando aos nosos veciños e veciñas. E o dixeron en retiradas ocasións.
e socialmente, e con 5.000 sinaturas. E vostedes siguen lle dando as costas aos nosos veciños. E, mire, son capaces de defender un vehículo de transporte que nos deron, que podía, bueno, que leva persoas como podía levar pan, sin persoal e sin medios. Isto dito, ademais, polos sindicatos, non o di exclusivamente o BNG. E a vostedes lles vale que uns veciños deste país teñan unha sanidade de primeira e condenan os nosos veciños do noso concello que teñan unha sanidade non de segunda, sino de terceira. E claro, e preguntan que cambiou. Para o BNG nada. Para o BNG nada. Seguimos exactamente na mesma postura e posición política. E iso sabe calquera desta corporación e vostede o sabe de sobra. E calquera dos compañeiros que conforman esta corporación saben que a nós non nos cambiou en absoluto o noso posicionamento político. E nós non lle imos votar en contra da súa moción. Xa lle digo que lles vai ser mal a xogada. Nós vamos votar a favor de calquer millora sanitaria que aquí se presente. Insisto, sabendo que son esmola o que vostedes piden e demagoxia. Por que digo isto? Porque vostedes veñen hoxe con unha moción que dixo vostede literalmente para poñelos en evidencia, para deixalos en evidencia, dixo textualmente. A non nos deixan en evidencia nada, que se deixan en evidencia vostedes negándolle aos nosos veciños ter unha dotación dunha ambulancia medicalizada. E máis, admiten que votan en contra sistemáticamente, como votaron no anterior pleno, xa non só de ter unha ambulancia medicalizada, votaron en contra tamén de ter unha ambulancia de soporte vital básico. Señor Vilariño. O que hoxe aquí... Un minuto, por favor. O que hoxe aquí están pedindo votaron no anterior pleno en contra diso. Votaron negarlle aos nosos veciños esa posibilidade. É unha vergonza o seu posicionamento. Unha vergonza. Por lo tanto, rectifiquen e fagan política coa ambulancia, pero fagan política positiva votando a favor neste pleno e votando a favor tamén na Xunta de Galicia que onde se decide. E remato, e agradezco este tempo a maiores, presidente. Decía o señor Crespo na moción esa magnífica que presentaron do financiamento que claro, que estas mocións non valen para nada, pero que empuxan, non? Esta sí que empuxaría desde logo a que na Xunta tomaran nota, pero que cómodo lle a Xunta, verdade, ter un goberno tan sumiso. Vale, gracias, señor Vilariño. Turno para o PSOE, ten a palabra. Pois moitas gracias. Señora Montoto, o mellor non son capaz de dicilo no mesmo tono que o di vostede, pero, bueno, eu tamén teño tono. Pero usted ten que estar pasando ben mal. Usted imagínese que a mí os gandeiros me estén pedindo subida do precio do leite e eu que Vostede como profesional, eso imos falar agora, señor Crespo, que o leite vai a subir, gracias á xestión dun goberno socialista, non lle quepa a menor dúda. Vostede, a verdade é que eu entendo que o ten que pasar mal e que lle están facendo tragar un sapo, pero estou seguro que tamén cando se meteu en política e cando se meteu co señor Crespo sabía tamén que iban pasar estas cousas. Porque ao señor Crespo non lle costa nada a aceptar, por exemplo, a moción que presentamos os socialistas. E que a presentamos tamén en conxunto cas outras organizacións políticas. Nada, porque é unha moción con sentido común. E como é unha moción con sentido común, o lóxico é que o señor Crespo se volcara con isto. Pero o señor Crespo é tozudo e vai por a vida, pois como vai, traendo conselleiros aquí que logo non lle fan ni caso, pero el tráenos aquí. Quen se lle vai negar despois de haber ganado unhas eleccións contra todo o pronóstico de non vir aquí? Veñen todos. Ahora, caso, ningún. Xa falaremos deso despois. Ningún. E vostede, pois pásalle igual. Pero mire, eu, se quere, fago unha primeira proposta, porque o que si está claro é que neste tema, e vostede non me vai negar como profesional que é, como mínimo estamos de acordo que fai falta unha ambulancia, outra ambulancia, e fai falta, ademais, as 24 horas do día. Eso como mínimo, porque nós aspiramos, lóxicamente, a vivir nunha sociedade avanzada, unha sociedade con servicios, e para iso pagamos moitos impostos. E, polo tanto, eso non o pon en dúbida. E é o que quere, ademais, o pueblo de Lalín xunto co resto da comarca. Pero eu non podo entender é a súa postura, porque é verdade, usted fixo unha cronoloxía
dos acontecimientos, de como viñeron as mocións. E nós reconocemos que con o noso compañeiro Nicolás, que nos asesora, non cabe a menor duda, en aspectos tan importantes como este, que debera estar fora do contido e das broncas políticas que deberamos ir todos da mão, pois efectivamente fixo esa proposta e fixemos unha proposta, acórdense ben, no mes de xullo do ano 2019, está aí, seguro que o señor secretario a ten a mão e ainda pode sacar a hora se fai falta. Fixemos esa proposta, pero foi vostede, señora Montoto, quen dixo, eso non val pa nada. Hai que ter unha ambulancia medicalizada para Lalín. Entón, nos dixemos, ten toda a razón, señor Montoto, ten toda a razón, vostede ten toda a razón. Nós cambiamos a nosa proposta, votamos a súa, unha ambulancia medicalizada para Lalín. Por iso eu digo que vostede ten que estar tragando un sapo que eu, no seu caso, lle aseguro, que marchaba para casa, como profesional que son. Se eu lle pido, puxen antes un exemplo, non quixera repetilo, porque igual me interpretan mal, pero como profesional que son, se me fan tragar ese sapo, se o señor Crespo me fai tragar ese sapo, eu, neste tema, marcho para casa. E vostede penso que o debera fazer. Mira, cando vostede fala... Pouco lle vai quedar aquí. Pois mire, vou ser moi consecuente co que digo, teño en cuenta, moi consecuente co que digo, Vostede, cando saca peito cos logros, sempre fai mención ao pasado. Nós pensamos que o futuro sempre pode ser mellor que o pasado. E, sobre todo, se o Partido Popular volve a ser un Partido Popular máis centrado, non tan metido ca extrema direita. É dicir, se logramos eso, pensamos que o futuro vai ser mellor. E agora penso tamén que con o goberno socialista o futuro vai ser mellor. Aí están, en algúns aspectos importantes como melloras sociais, melloras dos salarios, etc. Pero vai ser mellor tamén, sabe por qué? Porque se ganamos as eleccións os socialistas, como está previsto, vai haber unha ambulancia en Lalín. Porque nós sí que non imos volver a palabra atrás como fan vostedes. É dicir, o señor Crespo, por ganar, fixo de todo, señor Crespo, de todo. E para ganar unhas eleccións tampouco fai falta estar mentindo seguido, e mentindo aos seus veciños e ás súas veciñas, e despois, claro, cando lle dicen as cousas, pois vostede mira para baixo, que vai facer? É dicir, vostede leva no seu programa unha ambulancia medicalizada. Bueno, pois agora, sean consecuentes, voten eso. Ou é que o señor Crespo vai a ter algún problema por votar a favor dunha ambulancia medicalizada para veciñas e por veciños de Lalín e máis para o contorno da comarca? Non vai ter ningún problema. Por lo tanto, eu penso que é un problema exclusivamente de vostedes aquí en Lalín, porque, como dicíamos antes, todos os demais votaron a favor dunha ambulancia medicalizada. Pero dicíalle que non sacase tanto peito no tema de que imos a mellor, porque, mire, o señor Crespo empezou cun hospital, cando gobernaba o bipartito, anduvo as firmas, foi a súa batalla, a campaña foi a súa batalla. Despois ganou as eleccións e xa nos quedamos nun CAR. E agora xa imos por un CIS. Así que non saque usted tanto peito, porque se seguimos así non sei como será o CIS ese e que tipo de ambulatorio, como lle queiramos chamar, terá. Así que, señora Montoto, eu creo que se hai que facer un pouco máis de debate, se temos que poñernos de acordo e incluso ceder as partes en algo neste tema, pero sí que sería bon que vostedes apoyaran a moción impulsada por os socialistas, que é moi claro, nós queremos unha ambulancia medicalizada. E mentras esa ambulancia non ven mañán, necesitamos unha ambulancia de soporte vital básico, porque, efectivamente, o que non temos é unha ambulancia, non temos unha segunda ambulancia, e fai falta. Fai falta unha segunda ambulancia por población, porque desde os 4 anos que usted citaba, a poboación sigue envellecendo, porque somos no rural e hai que empezar a mirar por os pobos rurales como en Lalín e como son o resto de povos. Por tantos motivos, necesitamos esa ambulancia. Así que o lóxico é que ustedes se volquen con propostas de sentido común, como estamos tendo os socialistas, e volvo a insistir na primeira proposta que lle dixen. Non debe vostede plantexarnos que este é un plantexamento político de víspera das eleccións. Este é un plantexamento que nós levamos 4 anos atrás, como vostede dixo, que o levaba Nicolás, que o levamos a primeira moción que presentamos no mes de xullo e que seguimos presentando. Lalín, señora Montoto,
aínda que usted se poña en contra, estamos a pouco tempo dunhas eleccións autonómicas, se non ganamos esas eleccións autonómicas non lle quepa a menor duda que vai ter unha ambulancia como se merece. Moitas gracias. Turno para compromiso. Ben. Primeiro, señora Montoto, deixarlle claro que eu non me presento nin o meu partido, o modesto partido Compromiso pola Liga das eleccións autonómicas. Isto quede ben claro. Polo tanto, ese argumento, aparte dos que xa lle desmontou Paco Vilariño, eu creo que é suficiente para saber que consideramos como unha cuestión realmente importante, non? O máis preocupante de todo isto é que hai unha evidencia. Na rúa, absolutamente ninguén entende que se este a producir este debate. Pero non o entende ninguén. E o que é menos entendible é que hai unha oposición, que somos en este caso 3 partidos, dicindo que nunca imos votar contra unha mellora sanitaria posible para a LIN, aínda que atraia ao pleno o Partido Popular, e o partido do goberno, que é o Partido Popular, dicindo que se nega sistemáticamente a votar mocións da oposición reclamando algo que levaba o Partido Popular no seu programa electoral. É que isto non o entende ninguén, hasta salir nas coplas de Entroido, por certo. Non o entende ninguén, señora Montoto e señores do Partido Popular. E eu, como dixen no pasado pleno, non sei se foi no pasado ou no anterior, xa me perdo, para que vimos a política? Para que vimos a política? Porque eu non estou facendo campaña electoral con isto, insisto. Eu que sei que na rúa, no que se palpa e o que se percibe, é que a xente, os nosos veciños e veciñas, queren unha ambulancia medicalizada. Que o que é medible, como lle gusta decir o señor Crespo, non é opinable, é que vostedes o levaban como primeiro punto do seu argumentario no programa electoral. Punto terceiro, que por falta dunha ambulancia medicalizada, en esta comarca morreron veciñas e veciñas. E eu que digo é, se volva a pasar que non o queira ninguén, unha desgracia, como lle van a mirar vostedes a cara dos veciños? Porque o lógico sería, oiga, imos votar a favor desta ambulancia medicalizada, imos intentar facer as xestións por difíciles que sexan, e despois veremos se é como resultante final poder ter esa ambulancia ou non. Pero xa de saída, votar en contra do que, insisto, vostedes mesmos prometían, que están dicindo que estaban enganando os seus posibles votantes no programa electoral. Estánme dicindo eso. Eu dubido que vostedes partisen coa idea de enganar a ninguén. Todos cando facemos un programa electoral, seguramente, algún caso pode haber excesos, pero todos queremos por cuestións que consideramos necesarias para os veciños. Estou convencido que cando vostede supervisou, porque leva a área de sanidade, esa promesa electoral, a vostede parecíalle cando menos posible. Non digo probable, digo posible. O presidente da Xunta, como dixeron aquí compañeros de corporación, manifestouse en sede parlamentaria o que dixo. Ambigüedade necesaria como para que aquí todo o mundo crese. Saliu o señor Crespo en redes sociais falando do grande éxito despois das xestións que fixeron na oposición para conseguir esa ambulancia. E resulta que non era unha ambulancia medicalizada. E estou convencido que cando o señor Crespo saliu en redes sociais autofelicitándose da súa xestión, estaba convencido que realmente ia entrar para a LIN algo dotado e que fose funcional. Non, como dixo Paco Vilariño, un vehículo que podía servir perfectísimamente tamén para o pan ou para a fariña. Digo yo porque son neto de Muñeiro. E entón, repítolle, señora Montoto e señor Crespo, señores do Partido Popular, a que vimos a política? Falaba de que vai haber o maior investimento na historia do CIS. Está falando en este momento que firmou ese convenio precisamente xunto coa Xunta de Galicia despois das xestións que se fixeron durante moitos anos, tanto do goberno do señor Crespo anterior como do goberno noso, para poder conseguilo. Eu o considero prácticamente un traballo conxunto. Mire como non me estou intentando apuntar tantos, aínda que a firma que está ali a miña. E iso está ben, pero isto é unha cuestión neurálxica fundamental. O dato, eu teño que rebatir aí a Paco, sei que temos dito que en outras comarcas fora das cidades había ambulancias medicalizadas. É certo, no Barbanza. Entón, por que Lalín, en un área de influencia de 40.000 habitantes, non pode ter un servicio tan necesario, tan demandado? Simplemente porque din vostedes que se está facendo un debate electoral caras autonómicas. A min non me metan ese saco. Non me metan ese saco, que non estou. Eu estou no saco das necesidades dos veciños e veciñas. E estou absolutamente convencido que vostede comparte o que estou dicindo. Entón, a lista dos PSOE se leu publicada, falta do bloque, na do bloque tampouco vai. Bueno, creo que é un tema suficientemente serio como para non facer brincadeiras.
Non. Non me toma mal, Bueno, non yo tomo mal. É evidente que non estou tomando mal, pero creo que é un tema suficientemente importante para que tomemos en serio. Entón, eu o que combino ao Partido Popular é que a vostedes fagan as xestións necesarias, que teñan o resultante que teñan ao final, para que isto sexa posible. Para que cumplan o prometido, cando menos que o intenten. Cando menos que o intenten. E que vayan, como decían nas reunións das parroquias, o señor Crespo, eu levo aquí a folla das necesidades, e logo xa virei a explicar aquí por que unhas se puderon facer e outras non. Vostedes fagan as xestións necesarias para a ambulancia medicalizada e cando finalmente se consiga, digan, aquí temos a ambulancia medicalizada, os veciños e veciñas de Lalín, a súa sanidade pública está máis protexida que antes, ou veñan aquí e expliquen as razóns de por que o que prometeron non foi posible. Porque son política, pasa. Pásanos a todos, pasan ya a vostedes e pasámonos a nós. Pero coa vida das persoas non se xoga. Eu non digo que vostedes estén xogando coa vida das persoas. Pero os efectos de non defender o que é evidente que quere todo o pobo de Lalín, incluído dúcias e centos de votantes seus, é que en Lalín todo o mundo cree que se precisa esta cuestión. Entón, eu convídolles a ir da man, anuncio que o meu grupo vai votar a favor da súa iniciativa. Teño que decir que o señor Vilariño e máis eu deberíamos tomar menos cafés conxuntos pola mañán porque nos pisamos a veces os argumentos. É dicir que nunca votaremos as persoas de compromiso, nunca votaremos contra calquera iniciativa de mellora de calquera cuestión para a LIN, nunca, por motivos políticos. E o que lles conmino e lles pido é que vostedes voten a favor do resto de mocións que están pedindo unha evidente necesidade. E logo xa se verá se se conseguiu ou non. E señora Montoto, se ao final o consigue, eu serei o primeiro en aplaudirlle. E dicirlle ao presidente Feijóo, en ese momento, sigue sendo presidente, xa dixe no pasado pleno, Deus non o queira, dicirlle, isto é un avance significativo para a sanidade dos larinenses, podemos dormir todos máis tranquilos. Moitas gracias. Pois ten razón, tome menos que hacer xuntos. Eso doi a razón. Señora concelleira de Sanidade, ten a palabra. 5 minutos, por favor. Vale. Nada, primeiro pedir perdón polo tono, xa sabedes que teño un tono alto e é que me sulfura xa este tema. Pon o micrófono un pouco máis lexos, xa está. Porque o que realmente teño claro é que eu tampouco vou facer nunca nada en contra de mellorar a sanidade dos nosos veciños. Pero tamén, todos os que estamos aquí sabedes que votar en contra desta moción non significa ir en contra dos veciños, senón que sabedes perfectamente que hai que negocialo e sabedes perfectamente que vos aquí aprobastedes moitas mocións por unanimidade que dependían única e exclusivamente de vostedes e non as fixeron, porque non quixeron, ni siquiera porque non puderan, sino porque non quixeron. Eso demostra que non todo o que se aproba aquí se fai, é dicir, o que se aproba aquí é unha declaración de intencións. E ben é certo que vostedes mesmos o decía, e Santalla decía fai un momento, cando vostedes chegaron aquí en xunio e nós éramos xa goberno, vostedes trouxeron unha moción e eu o que dixen, e non cambien as miñas palabras, foi pidamos, reforzando o que se había dito Paco Vilariño, pidamos unha ambulancia medicalizada e vayamos a máximos. Eso foi o que dixen e eso é o que defenderemos sempre. E xa lles expliquei no pleno anterior, o que pasa é que non o queren entender porque non lles convén entendelo. O Partido Popular cambia o seu voto nun pleno que non a súa intención por mellorar a sanidade de Lalín, cambia no momento en que vostedes collen isto como unha arma política, claramente política, e empezan a mobilizar a cidadanía cando nos 4 anos anteriores non abriron a boca e lles conviña máis estar calados que traballar ou mobilizar a xente. Entonces, para min queda claro que é un tema político. E vostede, señor Cuíña, agora casi mo deixa ainda máis fácil. O pleno de hoxe escenifica perfectamente a situación. Hoxe temos aquí o BNG, e perdón, xa che vou contestando de paso, que trae unha moción que presentou fai 4 anos, uns meses antes de entrar ao goberno. Pero cando entrou ao goberno, olvidouselle. Pero uns meses antes de entrar ao goberno, el chegou aquí, presentou a súa moción pedindo unha ambulancia medicalizada, cousa que lle debateu, nese momento lle rebatiu Nico dicindo que era máis difícil que facer unha catedral, e desde o momento en que vostede pasa a estar no goberno, entón aí quedou caladiño. Entón, non sei que vida salvou durante eses 4 anos, a do BNG de Lalín, para estar nun goberno.
porque puido repoñerse, puido dicir o contrario, puido mobilizarse, pero non o fixo. Que vida salvaba durante eses 4 anos? Porque sería convinte que yo explicara a cidadanía que vida salvaba durante 4 anos calando a boca cun goberno no que, polo que di, non compartía o que opinaba, e agora, que volve a ser a oposición, quere desmarcarse claramente, e hoxe trae aquí unha moción que trouxo antes de entrar ao goberno, a mesmiña, clavada, a de 2015. É a que trae agora, uns meses antes de entrar ao goberno. Iso é o que trae vostede. Por a contra, o PSOE trae aquí a mesma moción, só lle quito algúns párrafos, que presentástedes fai 2 meses, todos xuntos en Amor e Compañía. E, como compromiso, pois non se presenta as autonómicas, decidiron que hoxe non facía falta traer a súa propia porque non necesitaban desmarcarse. E esa é a clara realidade do que pasa ca ambulancia en Lalín. Indistintamente de que compartamos ou non que a queremos, e da necesidade ou non que poida haber dela. Pero a realidade é o uso político que están facendo vostedes. Esa é a pura realidade. Simplemente dicirlle 2 cousiñas, porque de verdade que non vou seguir con este tema no sentido de que eu vou seguir traballando para conseguila. E vou seguir, como pon no noso programa electoral, negociando unha ambulancia medicalizada para el Lalín. E eu vou cumplir co programa electoral. Eu non puxen que vou traer unha ambulancia medicalizada para el Lalín. Entre outras cousas, porque a diferencia do señor Santalla, que asegura aquí que vamos a ter todo, como se el fora o que decidise en Madrid, eu non podo decidir sobre eso. Por eso non o prometo, por eso nunca o prometín, e por eso non o vou prometer. Prometín negociar, e iso é o que estou facendo. E sendo oposición e sendo goberno, fomos da vosa man, cada vez que aquí se traía unha moción, votando a favor dunha ambulancia medicalizada. E no momento en que vostedes empezan a facer uso político, é cando nós decidimos que non podemos ir da súa man. Por algo moi sencillo. E digo mismo, fago agora e faría o gobernase quen gobernase na Xunta. A mí na miña casa enseñáronme que se queres ir onde alguén a pedirlle algo, non leves a alguén que se leva mal con el. Eu creo que ninguén o faría. Entón, eu vou da vosa man e de todos os partidos e cunha moción aprobada aquí de todos, se aquí por unanimidade se aproba e logo non se fai unha campaña de acoso e derribo utilizándoa electoralmente aos meses das eleccións. Esa é a diferencia, señor Vilariño. E mentres eso non foi así, nós votamos a favor. Ímoslo seguir pedindo, imos seguir querendo unha ambulancia medicalizada. Sabemos que é moi difícil, sí, pero tamén sabemos que cousas máis imposibles se conseguiron. E sabemos que temos un alcalde que gestiona suficientemente ben e ojalá o goberno da Xunta poida demostrarse en un tempo que podemos ter unha ambulancia medicalizada ou sanitarizada. Entón, o que lles quero decir é, nós seguiremos negociando por eso. Es que terminar. E por outra parte, hasta ás veces me dá gana de que ganara o sollo ao bloque a ver se tiñamos os 2 días aquí unha ambulancia medicalizada. Porque vostedes saben igual que a min que é moi difícil. Eva, por favor. Vale. Simplemente para pechar, decir que eu propoñería unha transaccional aquí se queremos volver á concordia de ir da man e eu propoño unha propia transaccional a esta moción que vostedes trouxeron cando eran goberno poñendo a maiores que o goberno do Concello de Lalín se compromete a seguir loitando por unha ambulancia medicalizada cando este pechado o tema do CIS en canto aos servicios e demais que é o que se está facendo agora mesmo. Porque considero que se agora está licitado e se vai a facer o Centro Integrado de Servicios, é importante que negociemos ben os servicios que que vai a levar e que quede eso ben atado e logo, a futuro, que non descartamos en ningún momento, ao contrario, comprometémonos a seguir loitando por unha ambulancia medicalizada. E se vostedes aceptan esta transaccional, o sea, nós poñemos esta transaccional se vostedes retiran as súas 2 mocións. Aprobamos a transaccional iría ca do PSOE. Iría ca nosa. Ou ca deles, o sea, iría ca nosa, porque ca deles non tería moito... Iría conxunta. Quitaríamos, claro, poñeríamos que solicitamos o da ambulancia de soporte vital básico mentras, e cando se remate o que temos entre mans agora mesmo, que xa está licitado, vamos a pedir ambulancia, vamos a seguir loitando por ambulancia medicalizada. E mentras tanto, aquí seguimos nos comportando como nos comportamos hasta agora.
facendo que a política sea útil para a sanidade todos xuntos, non utilizando a sanidade para facer política partidista independentemente como están facendo hasta agora estes partidos, que teño diante miña. Moitas gracias, Eva. Señor Vilariño, ten a palabra. Hostia, a ver, hai que ter en termos políticos unha cara dura para decir que facemos política co tema da sanidade cando quen ten a capacidade política de dotar os nosos veciños e veciñas dunha ambulancia medicalizada e que non la nega sistemáticamente, hai que ter unha cara dura que de verdad que isto gustaríame que a xente de Lalín estivera aquí vendo desde logo estas intervencións que de verdade eu entendo que ao final a xente aborreza. Eu tamén non quero perder a ocasión porque lera, claro, que ao final non nos poñíamos de acordo os partidos no tema da ambulancia. Non. Isto non é un problema de poñerse de acordo. Aquí hai unha petición de ter un mellor sistema de protección respecto ao transporte ou hai maniobras de distracción para salir do embolado. Aquí non hai un problema. Aquí non hai un problema, no, é que van ali, discuten entre eles e non se poñen de acordo. Ese argumento é unha completa falsidade. Aquí hai un debate de quen pide unha ambulancia medicalizada, de quen avala con máis de casi 5.000 sinaturas de veciños e veciñas, quen leva a institucións e o Parlamento sistemáticamente iniciativas e o PP sistemáticamente e o vota en contra, e depois hai unha posición de trincheira, cada quen, e co evidencia, e que é unha radiografía da súa actuación de non querer facer nada e facer fogos de artificio para sair do tema. Iso é o debate real. Eu non consumo outro debate. Eu non vou consumir o debate interesado de que non se poñen de acordo. Non. E desde logo hai unha cuestión que tamén lle digo na súa locución. Nos queremos ambulancias, sí, defenderemosla sempre, sí, pero votámosla en contra sempre. Tamén, verdade? Esa é a súa postura. Queremos ambulancia, pero despois, vostedes que poden facela, votamos en contra. É que, de verdade, é que teñen tanta cara neste tema que é tremendamente curioso escoitalos. É tremendamente... Xa empezamos. Bueno, pois non. Durante 4 anos, eu xa te expliquei, durante 4 anos nos mantivemos exactamente como BNG a mesma posición. No Concello como BNG e no Parlamento como BNG. Quen tiña unha posición distinta non era o BNG. Por lo tanto, eu entendo que queiras meter a todos no saco, a nós non nos das metido, porque desde logo sempre mantivemos a mesma posición. Debíamos que era cara de vergonza cando no mes de maio se nos exclúe do concurso. E ti dis... Temos a millora da ambulancia de apoio. Pero que millora é esa? Explícamo, porque xa existía esa ambulancia hasta o 2018. Pero como que non? Secretario, que conste en ata que está dicindo que até o 2018 non existía esa ambulancia de apoio en Lalín. Pois mire, existía tanto que llevou... Mire, é que de verdade aquí as falsedades por parte do Partido Popular son brutais. Existía tanto que llevou a ensinar, se as atopo, e se non as ensino máis adiante, as fotos da propia ambulancia durante varios anos, que xa as ensinei nesta sede. Non teñan tanta cara para negar a realidade. Mire, en Sanxenxo, porque me parece un caso concreto para que a xente evidencie que é posible, pero es que en Sanxenxo, que vostedes están tan preocupados que os de Madrid non morreran no verán, despois, claro, pasaba o verán e retiraban a ambulancia medicalizada, total, os dali si morren, que merda. Son galegos que, caralho, vamos a pagar cos cartos públicos a ambulancias aos madrileños. Entón, claro, resulta que ali poñían ya 3 meses, pero que ali ainda por riba, tiñan unha 15 minutos, que é a de Pontevedra. Isto é a descripción da marca Partido Popular en Sanidade. A 15 minutos tiñan unha. E resulta que a nós nos din que nos ratios de tempo estamos cerca do hospital de referencia. Isto é o que pasa. Porque, como teñen cara de dicir que facemos política? Miren, Monforte, que a conseguiron o ano pasado, como lle dicen, o Concello reclamara este servicio en numerosas ocasións.
Nos Salnés, como a conseguiron? Porque o Partido Popular a quería o ano pasado? No. A conseguiron porque se movilizaron, porque loitaron. E iso é como vostedes torcen a seu posicionamento irresponsable. E cando negan sistemáticamente esta millora, a única solución é que a xente toma iniciativa, e o BNG tomouna e movilizámonos. E iso que lle fastidia a vostedes. E se a van poñer, que estou convencido que sí, se gobernan non lle vai quedar outra, se gobernamos nós, que a xente ten unha oportunidade única para millorar nas eleccións do 5. Evidentemente, porque é unha cuestión política. Que haxe ambulancia ou non é unha decisión política. Por eso é evidente que non todos somos iguais. E mire, e sobre todo mentindo como fan coas atencións. E xa yo dixen aquí no anterior pleno. Vostedes din que hai unha media de 3 o día cando a realidade non sitúa no doble. Sí. O 0,61 como unha máquina de mentir sistemática para defender o goberno da Xunta. Están xogando con vida, son os irresponsables. O gallá non teñamos que lamentar xa algo que aconteceu, que a morte dun veciño por ter esta carencia que lle negan aos nosos veciños cando noutras partes do noso país non teñen ningún problema en melloralos. E eu, insisto, a mensaxe clara, que a xente se defenda, porque desde logo estamos vendidos e desamparados coa cobertura que vostedes nos fan. Moitas gracias. Partido Socialista, ten a palabra o señor Román. Moitas gracias. Pois non llevamos a sacar tono ao debate, nin, de logo, importancia que ten a 100%. Eu creo que de moitas das cousas que facemos aquí, lóxicamente, son todas moi importantes, pero é posible que estas sexa das máis importantes das que levamos e estamos debatindo. Por iso que, señora Montoto, deberá ser vostede a primeira que intentarase sacala do percorrido político que vostede di que ten, e que nós pensamos que é unha cuestión de sentido común, pero se eu me circunscribo aos temas pasados, que como vostede di moi ben, se me circunscribo a que os socialistas nada máis entrar no goberno nada máis entrar nesta nova legislatura plantexamos unha das primeiras, se non foi a primeira proposta, eu creo que foi a primeira moción en este tema. É dicir, ten importancia porque os nosos veciños e veciños precisan. E vostede, estou seguro que tamén sabe perfectamente que é precisa. Entonces, onde está o debate? O debate, claro, o debate podía estar finiquitado fai tempo se vostedes foran tamén un pouquinho máis consecuentes co que fan e, sobre todo, tamén co que din. Porque ben é verdade que no seu programa electoral sabe que non levaba nin siquiera outro tipo de propuesta. Ambulancia medicalizada. É que, claro, se ustedes pensan que a facer política é mentirlle permanentemente á xente, ustedes pensan que é así. Pero nós temos tamén a obligación, primeiro, de non facer igual que ustedes, non mentirlle á xente. É o peor, e eu creo que un político que minte ten hasta as patas cortas. Bueno, pois en Lalín de momento non as ten cortas, pero algún día seguramente tamén as terá. Pero despois tamén ser consecuentes co que un pon, e sobre todo que pon nos papeles, porque iso está escrito, señora Montoto. E claro, o señor Crespo o que di é que foi vostede quen escribeu iso e quen pideu iso, co cual vostede tamén ten que ser consecuente co que lle dixe á xente en plena campaña das eleccións, porque usted sí que o vincula ás eleccións, non nós. Nós seguimos dicindo o mismo antes que o mismo ahora. Sabe? Esa é a diferencia. Entonces, que lle plantexamos? Pois eu creo que o plantexamento dos socialistas é un plantexamento sensato. Porque, mire, quere atención ás 24 horas. Usted quere xa lo 12. Non sei, porque usted se meteu ahora na cabeza ás 12. Non sei porque se meteu ahora na cabeza ás 12 horas. É dicir, pero logo tuvemos aí un caso de fallecimento, lamentablemente, pois foi a unha hora da que vostede non quere cubrir. Creo que é un erro moi grande. E, lóxicamente, queremos unha ambulancia medicalizada porque fai falta, efectivamente, máis que en ningún outro sitio, nunha comarca rural, nunha comarca onde ten unha extensión
pois creo que eran cerca de 700 kilómetros cuadrados, que, como vostede ben sabe, ir dunha esquina a outra por camiños rurais e pistas, pois leva máis tempo, polo tanto, necesita outro tipo e maior atención, que pode incluso necesitar seguramente unha vila. É dicir, por tantos motivos, pois claro que se necesita unha ambulancia medicalizada. Pero tamén somos conscientes de que esa ambulancia medicalizada, ao mellor, efectivamente, non ven mañá nin ven pasado. Pero, entonces, como vostede, sendo unha sanitaria, sendo unha profesional, se está negando a algo tan básico como é a proposta que, bueno, que fixemos os tres grupos e que hoxe estamos trasladando os socialistas de querer unha ambulancia ás 24 horas do día, 12 horas por día e 12 horas por a noite? Como poden negarse a eso? É dicir, iso non acabo de entendelo. Nós vamos a seguir ca nosa proposta. Eu creo que é a proposta máis sensata, porque ustedes, a diferencia é que da proposta inicial e da proposta da súa campaña empezan a restar, e cando nos descuidemos, pois claro, quedámonos co coche este do reparto do pan que pintaron de color de ambulancia. Vostede sabe perfectamente que iso non vale para nada, e vostede pensaba que sí, eu quixo nos dicir a todos que sí. Iso non vale absolutamente para nada. Por iso, a proposta, primeiro, todos estamos de acordo que fai falta unha ambulancia para a Lalín e, bueno, para o contorno que eso. Segundo, poñámonos de acordo en facer a moción, que está feita por os socialistas. Usted está de acordo comigo que é a mellor moción con diferencia, a máis sensata, a máis de sentido común e a que se vai a conseguir seguramente. Usted seguro que está de acordo comigo. E terceiro, apoie unha moción sensata. A súa non é, señora Montoto. Usted non pode salir á rúa e dicir non, pedimos unha ambulancia só por as mañás, porque a xente vai cascar. Usted, como mínimo, non, perdone, esa proposta, usted sempre fai mención ao pasado. Usted mira para o futuro que é unha persona xoven. É unha persona, ademais, con perspectiva hasta certo punto, porque con estas meteduras de pata non sei o señor Crespo como poderá recoller. É dicir, pero sí que ten perspectiva porque é xoven e as persoas xóvenes, lóxicamente, sodes as que tedes moito futuro tamén en la línea. Non, ten. Vostede ten perspectiva, nunca cabe. Gracias, señor Santalla. Compromiso ten a palabra. Bueno, eu dende a miña perspectiva de futuro, a que sexa, non lle poña cancelas ao campo, Ainda que xa non son tan non lle poña cancelas ao campo. Non digo que xa non son tan novo, é o que me refiro. Polo menos como... Aquí os únicos vellos somos Cristóbal e Maseu, vos sodes noviños todos. Non. Vostedes parten coa base de que eu, por exemplo, na anterior intervención fixen... Ao que vou, digo que parten coa base de que eu nunca estendo tempo hasta o final, creo que antes estive en 7 minutos, dos 10. Miren, diríxome a toda a corporación. Sexamos racionais. Digo yo a todos, Teñamos altura de miras con este tema. Fagamos o que sen dúbida nos está reclamando a rúa, os nosos veciños e veciñas. Deixémonos, en este caso teño que falar polo Partido Popular, de facer política con minúsculas e vayamos á realidade e á necesidade das cousas. Eu pido yo encarecidamente ao Partido Popular que non vote en contra da moción do resto de grupos pedindo unha ambulancia medicalizada para Dalí. E que den exemplo como partido máis votado en este momento de que antepoñen os intereses dos veciños e veciñas aos intereses partidarios que teñen eles en cada momento e aos períodos electorais. E estou convencido, porque sería unha mostra sen dúbida de intelixencia política, que este debate acabaría sen ese momento, señora Montoto. Este debate... Continúa, por favor. Sí. A ver como facemos. Bueno, ten que o secretario firmar algo urxente, entón non pode quedar o pleno sin secretario, pero continúe. Terminamos isto e facemos un receso.
Espera que termine el, pois que estou falando. Eu termino enseguida, xa o saben ademais. E por eso pídolles encarecidamente que non voten en contra desta iniciativa do resto de grupos da oposición. Eu xa digo que nós imos votar a favor de calquera iniciativa. Se vostedes queren meter esa engádega, nós aceptamos esa engádega. Pero eu creo que chegou o momento de mirar menos aos egos de cada un de nós e facer máis caso das necesidades dos veciños. E aparcar promesas electorais que seguramente se sabían que nos iban a poder cumprir. E hai unha cousa necesaria, xestión. Teñen neste momento a responsabilidade da xestión. Xestionen, pois, señor Crespo. Digo yo a vostede directamente que algún peso supoño que ten, estou convencido que ten, perdón, coa actual Xunta de Galicia. Santalla di que ningún. Bueno, eu insisto que é un tema suficientemente serio. Xestione, vostede vaya coa señora Montoto, con quen considere, xa o fixo estando na oposición, para conseguir esta necesidade imperiosa para os veciños e veciñas de Lalín. E os concelleiros e concelleiras de Compromiso estaremos ao lado do goberno en esta reclamación. Pero sin facer ningún tipo de ardid político contra eso, señora Montoto. Vostedes convídenos e ali estaremos. Non teño que ir eu, non se poña nerviosa, que pode ir perfectamente Ana, Miguel, Teresa, calquera dos nosos concelleiros, Fernando. Non teño que ir eu, non se preocupe por eso, que non me intento apuntar ningún dato. Pero fagan xestión. Xestión da necesidade. Moitas gracias. Canto tempo che fai falta, César? Eu xa firmei todo, o que ti non quere firmar co teléfono, eu levo firmado toda a mañá. Pero quere firmar, non sei que lle é urgente ali. Pero non ten que ser agora entón. Eu te dixe que tiñas que ir agora mesmo. Vale. Ben, mira unha cousa, isto, a moción que propoñías ti como transaccional, como quedaría reducida, resumida no final? Pero escoita, fai unha cousa. Colle, por exemplo, a moción do PSOE e fai esa transaccional que a moción do PSOE. Por exemplo, aquí hai 3 mocións. Bloque, PSOE e PP. Colle do PSOE. A ver, no, pero... É que a vosa ten un único punto. É que a vosa ten un único punto, Paco. No, pero por eso, pero digo que ao mellor podemos chegar a un acordo. A ver, o señor Cuíña di que debemos chegar a un acordo, o señor Santalla di que debemos chegar a un acordo, vostede di que debemos chegar a un acordo, pero pon un salgueiro que non ten saltadeiro, entón, ao mellor, igual co PSOE e con un compromiso, damos chegado a un acordo. Por eso digo, se hai esa vontade que dixo Santalla, e a que dixo o señor Cuíña, e a que di Eva, home, se Paco se baixa da burra, pois tamén, pero se non, collamos a moción do PSOE, a que trae o PSOE. A ver, colle a moción do PSOE. E falle ti unha engádega do PSOE a ver se vale así. A moción do PSOE é a moción conxunta, como el ben di. Entón, eliminaríamos, en este caso, porque é que non tería lógica... Lee os puntos dispositivos, lee a parte dispositiva. A parte dispositiva como está ou como quedaría? No, como está agora mesmo. Vale, como está agora mesmo é solicitar da Xunta de Galicia a urxente e inmediata dotación para a liña e comarca dunha nova ambulancia medicalizada ou de soporte vital avanzado. O cal, este é onde nós poñemos que isto, en vez de solicitar a Xunta de Galicia, que sea que o goberno de Lalín se compromete a seguir cas negociacións da ambulancia medicalizada, dando prioridade agora mesmo aos servicios do CIR. A ver, un segundo. A ver, nós o que pretendemos, se vostedes, mire, eu xa sei que sobre isto podíamos escribir un libro, pero non é cuestión de escribir ningún libro sobre o tema do CAR, do CIS e do hospital. Eu digo unha cousa, pódese facer demagoxa ou pode non facerse demagoxa co tema sanitario. Cada un saberá a rentabilidade que lle pode ter, que tamén é lexítima por outra parte. Ahora ben, nos agora, en xuño, empeza a funcionar, o día 1 de xuño, en teoría, empeza a funcionar a diálisis ali na calle da Ponte. O día 1 foi o que me dixeron a minha empresa que resultou adjudicataria, que como máis tardar o 1 de xuño, que empezaba a funcionar ali. Eso, perdón, eso empeza o día 1 de xuño. En teoría, eu estou facendo todo o que podo, o que pasa que ao mellor, ten razón Santalla, non podo máis, pero estou facendo todo o que podo para que, se é posible, non é fácil,
estaba previsto que salira a licitación do CIS maio-xuño. Maio-xuño. Obviamente, saben o que ocurre? O día 5 hai eleccións. Eu estou facendo todo o posible por si pudera ir ese anuncio de licitación antes, porque, aunque veña outro goberno e sea do mesmo color, hai que empezar, non de novo, pero hai que facer o proceso todo. Entón, para nos evitar eso, estou traballando con uñas, non hai día, nin casi 3 horas que non faga unha xestión por ese tema. Porque para nos evitar, porque todo o que se leva andado hasta aquí, concho, por un pouquiño de nada, porque, xa digo, estaba previsto en maio e xuño. A ver, sei no de boa tinta, non estou falando do Consello, estou falando do secretario xeral. Era a idea que salira o anuncio de licitación maio e xuño. Eu pretendo que se adelante, se é posible, un mes. Pretendo. O mellor non será conseguido, porque tamén as ferramentas que ten a Xunta son as que ten, e os permisos son os que son, nos apuramos aquí todo o que pudemos ca licencia, etc. Estamos apurando, etc. Entón, eu pretendo eso. Entón, por que non poñemos, temos a diálisis, temos o centro, por que non plexamos despois deso ambulancia medicalizada xunguindo a moción que ten o SOE e metémoslle eso e non temos inconveniente? Eu quero ambulancia medicalizada, señor Vilariño, quero. O que pasa é que quero ser razonable porque eu falo co conselleiro e di, oiga, Pepe, é que levas a maior inversión da historia da democracia en Lalín con este tema de sanitario, probablemente por méritos propios, non méritos meus, me refiero, do povo de Lalín que o necesita, pero, concho, o que pediches foi indo por aí e máis ou menos temos as cousas ben encarriladas para facer unha... Cando se acabe esa intervención, estamos falando de preto de 13 millóns de euros en Lalín, concho, non é pouco, nunca na historia tuvemos nada de eso en sanidade, fixos unha reforma do ambulatorio, na época de Romai, fixos unha reforma do ambulatorio actual, non se fixo máis nada. Entón, concho, ahora temos eso, demoslle un folgo á Xunta, porque ademais o mellor despois do día 5 son vostedes, e os queira que non, políticamente falando. Pero o mellor son ustedes. Quero dicir que, a ver, se agora temos o CIS, perdón, a diálisis, temos o CHIRME, concho, poñámoslle en terceira fase a ambulancia medicalizada, que eu quero, como non a vou creer? Claro que a quero. Que non nos sobra, claro que non nos sobra. Entón, vistamos esa moción o mellor que poidamos, poñemos a engádega, en vez da nosa, a do SOE, para que non parezca que a matriz é nosa, poñemos a engádega e a ver que vos parece. Se o señor Cuña o que dixo antes é como di, pois... Unha cousa que non termino de entender. É dicir, que problema hai en decir, o pleno do Concello de Lalín, por unanimidade, solicita a Xunta unha ambulancia medicalizada cando poida. Cando poida. É dicir, non ten que ser a semana que ven, nin o mes que ven. Podemoslle poñer... Simplemente eso, é unha cousa elemental. Perdón, pero podemoslle poñer a eso, unha ambulancia medicalizada, unha vez que este xudicado o CIS, porque se nos poñan... A ver, por unha razón de negociación política, concho, non fai falta que xo diga. É por unha cuestión de negociación política, Rafa. Nada máis, parece mentira. A ver, sabemos, ti máis eu sabemos do que estamos falando, bueno, os demais sabemos do que estamos falando. Crees que ten algunha influencia na Xunta de Galicia que lle chega ali unha moción aprobada polo Concello de Lalín pedindo unha ambulancia medicalizada, collen así, ponen así. Eso xa é unha cuestión despois de xestión. E ti o sabes tamén como a min? Podo dicirche que neste caso que sí? Que sí que? Que sí que ten importancia. Bueno, pues non me preguntes por qué, digoche que sí. Bueno, pues... Ten importancia, por eso che digo, a ver, fagamos, espaciemos eso. Sí, claro. Estamos negociando unha posible moción conxunta, se damos. Efectivamente. Neste tema, eu creo que nós, se algo aportamos, me parece que non é no meu caso, pero que nos asesora así, é conocimiento, penso que é certo sentido común tamén. Sabemos do que estamos falando. Bien, é posible que haxa que cambiar alguna... Hombre, o que non podemos cambiar é o Concello, Lalín se compromete. Eso, perdóneme, señora Montoto, pero non, isto é cousa da Xunta e debemos... No, pero o da Xunta, sí, non hai problema. Román, neso non hai problema, é a Xunta que nos vai facer, é a Xunta. Como dice o señor Cuiña, cal é o problema de pedir unha ambulancia medicalizada e mentras... Pero poñámoslle prelación, eu só che pido prelación. Mentras ela non ven, pois que se poña en vigor unha ambulancia de soporte vital básico ás 24 horas do día, lógicamente, porque senón seríamos os responsables de non pedila, fíxese ben. E claro, se hai un problema... Perdón, no, sí, claro que entendi. Digo, para que entendeu, o tema sería decir que haxe unha prelación unha vez licitado o CIS que se solicite tamén a ambulancia medicalizada. Este é o tema. Correcto. Non teño problema, adiante. Veña. A ver, eu non entendo,
Eu podo... Sí, no, vamos por falar todos. Estamos intentando chegar a un acordo. Non entendo. O dicir, pois, se está dicindo porque hai unha razón... A ver, eu... Entendo, pero xa sabemos... Sí, pero todos... Eu quería falar. Román, non é por nada raro, é só por unha prelación, a ver. É unha prelación de decir, temos isto, vannos facer isto, dadevos conta que despois de que se adjudique o CIS, hai que negociar o que levan as tripas, que é outra batalla. Sí, no, pero digo que despois, pero cando se adjudique o CIS, todavía hai a negociación das tripas do CIS, vale? E eu que diría é, ambulancia, xócame que a negociación das tripas do CIS, non vos podo explicar máis nada. Que eu quero que as tripas do CIS sean máis importante que os cascarón. Bueno, podo falar? Sí, claro. Darlle os parabéns ao Partido Popular polo que está facendo, de manual. Nos non vamos Paco, que non vou con esa intención, non. Sí, pero, a ver... Non todo ten que ser política. Pero, por favor, permítame... Bueno, xa sei con que idea vas. Non, eu vou coa idea de... Ti conocerme a min e eu conozco a ti. Exacto. Eu dou os parabéns. Digo, divide e vencerás, é o manual básico. Nos, desde logo, non nos vai dividir neste tema, porque é tan inconcluente o que están aquí debatindo o noso entender que ninguén en Lalín vai entender que é incompatible pedir unha ambulancia medicalizada con que se este tramitando calquer cuestión sanitaria. Primeiro. Segundo, decir que é incompatible tamén porque se está co tema do CIS. O CIS é algo que nós nos tememos que sexa un cambio de infraestructura e, desde logo, acaban de decir que hai que debullar as tripas. E iso, efectivamente, ten moitísima importancia para dotalo de sentido. E, polo tanto, nada ten que ver, se queremos un CIS incluso, é completamente complementario. Eu non vexo un CIS, a ver, ou somos uns hipócritas políticamente, ou non vexo un CIS, de que vale un CIS sin ter unha atención de transporte sanitaria digna. Cal é a mellora sanitaria? En que nos cambian unhos ladrillos dun sitio para outro. Nós, desde logo, de verdade que non sei, non imos caer na trampa esa cando, desde logo, nin ningún compromiso, nin absolutamente nada. Insisto, isto é unha cuestión exclusivamente de vontade política, onde nós, permítanme, non é cuestión de dividir, supoño que pasa cara adiante e gañar tempo, sí, pero a efectos reais, insisto, onde está a incompatibilidade, vamos, é imposible. Gracias, Paco, pero entendendo o que dis, tamén ti tes que entender que, a ver, hai algunhas cousas onde arrimando asco a nosa sardiña políticamente, pois teñen menos trascendencia. Eu pedir, por exemplo, como ves agora co da autopista, a min non me importa, porque sei que iso non ten apenas trascendencia. Isto sí. Entón é a diferencia. Agora pedimos o pexe da autopista, sí, estupendo. Non sobra, pero é algo que non ten trascendencia real. Isto, eu gustaríame que neste tema, se é posible, que fóramos da mau. E de Borsa Leu, de Santalla, máis de Cuiña, dicir que, concho, que diríamos todo xunto, concho, nós estamos cedendo bastante máis que a vos. Estamos dicindo que sí, a ambulancia medicalizada, pero despois de... Bueno, pero, despois de... Eu que vos pedimos, creo que non vos pedimos tanto. Creo que cedemos, nesta negociación, creo que cedemos, políticamente falando, máis nós que a vos, concho. Estamos dicindo, sí, ambulancia medicalizada, pero nesa prelación. Pero, Paco, pero se para a elección xa non dá tempo de nada, me parece mentira. Pero, no, pero, Paco, eu que busco... A ver, buscades o acordo de buscar aquí cómplices na vosa postura. Como que non? Que pasen as eleccións, nos sacamos este embolado, nos cambiamos este... Eu convoco. Deixando claro que entón o que te interesan son as eleccións. Un momento. No, eso que vos interesa a vos. O que queredes é quitarmos o debate da ambulancia. Paco, para non facer nada. Paco, hombre, eu comprométome a convocar Ti estás de acordo con que agora xa non se dá feito antes das eleccións? Pero, sin embargo, queres ti manter o debate da ambulancia porque che interesa a televisão. Ti estás de broma. Ti vives nunha realidade paralela, de verdade. É lexítimo. A ver, sí, pero é lexítimo que lo queira manter, é o seu problema. Eu só vos digo unha cousa.
Eu non teño inconvinte en convocar unha xunta de portavoces a semana, tampouco ten importancia, e vos conto algunhas menudencias que non sabedes. E conto-vlas. En vez de vir por parte de Compromiso Teresa, que veña Teresa, que é a portavoz, pero que veña tamén o señor Coín. O lunes, se queredes, ou martes, explico-vos como está a cousa e como estamos aí xustiños. E gustaríame que neste... creo que nesa xunta de portavoces vades entender, outra cosa que non me dé de larzón, pero vades entender o porqué desto. Porque hai un porqué, senón eu tan tolo non son. Porque mandar unha ambulancia medicalizada para que vai ao cesto dos papeles dame exactamente igual. Por lo tanto, como comprendedes, se o paro é por algo. Entón, se queredes, eu non me gusta explicar nada en pleno que eu non teña totalmente, digamos, a certeza, pero vos digo que o que estou xugando é porque o estou xugando así, a partida. E ao mellor dades má razón. Entón, estamos renunciando á ambulancia medicalizada? Non. Está renunciando á ambulancia medicalizada? Nunca. Pero dádeme esa prelación. E eu comprométome a unha cousa que levaba, digamos, o mellor que podía, a explicárvolo por qué, que ten un porqué, porque tolos non somos. E analfabetos políticos tampouco. E se o facemos así, é por algo. Bueno, pero, a ver, pero se eu non digo que non, eu simplemente o que vos digo é que se queredes unha moción conxunta, nós non temos inconveniente cedendo nós. Pero se o que vos estamos pedindo é algo tan sinxelo, como que a adopción, collemos a vosa moción, para que non parece que collemos a nos, collemos a vosa moción, e poñémoslle esa prelación a máis, cal é a diferencia? Real, ningunha. A real non é ningunha. Outra cousa é que políticamente pensedes que nós quitamos aí unha baza e non la quereades dar. Pero non é unha baza do PP de Lalín, é unha baza para este povo. Pero se non a queredes dar, está no voso dereito. A proposta que facemos é, a ver se podemos chegar ao acordo, se non, pois tampouco pasa nada. A proposta que facemos é que nos pedimos á Xunta de Galicia que neste orden, a hemodiálisis, o CIS, a negociación das tripas do CIS ou da dotación, como se chama, da dotación do CIS e a ambulancia medicalizada, nese orden. Pedimos eso, nese orden. A ver, mentras persoas eleccións dentro de 15 días, Roma, que me contas? Sí, no, pero, a ver, eu comprométome, Cristóbal, eu comprométome a ter unha reunión con Bosco, lunes ou martes. Sí, claro, sí. Correcto, pero iso aceptámolo. Iso aceptámolo. E eu comprométome, se queredes, non teño inconveniente con todos ou con os que queirades, explicarvos o porqué. E vale de lo entender perfectamente. Pero eu que tampouco quero dar a sensación de que son cheiñas. Eu sei, teño un porqué, ou que credes que non hai un porqué? Claro que hai un porqué. Todo ten un porqué nesta vida. Entón, eu fago polo meu povo, de verdad. Crédeme, se non me credes, estades no vosso dereito. Pero fago polo povo de Lalín. Porque estamos aí, ahora, encima, ao adelantar as eleccións complicouse todo. Pero, señor Crespo, hai unha cuestión entonces que ten que quedar clara, que vostedes aceptan xa que unha ambulancia non de 12 horas, señora Eva Montoto, senón as 24 horas do día. Iso xa o aceptan, por o que deducimos das palabras do señor Crespo. É dicir, a que se pide. A ver, señora Montoto, Román, non o complique que as súas palabras. Usted ten que ser... Non o complique, Eva, non o complique, porque... Hai un tipo de 60 anos e unha tipa de 20 e pico. Presupónme 2 negociadoras, ainda que sean malas. Entón non me interrumpas, por favor. Faime caso. Garda na valla, vale, pero... Señor Santalla, Begoña. Pero, se todos queremos unha ambulancia medicalizada. Román, o lunes ou martes, o día que poidades,
convoco unha reunión de portavoces, explíco-vos o meollo de como está a cousa, porque non é nada anormal nin ilegal, simplemente é un tema político, vale? Eu explico-lo. E me daré de la razón, probablemente. Entón, aceptamos a ambulancia, como lle chamades? De soporte vital básico? Sí. As 24 horas? Sí, ningún problema. Aceptamos eso. Home, a ver, o CIS vais a adxudicar agora, hai que adxudicar o CIS, empezará a facer o CIS esta xunta ou a que veña, e logo despois hai que negociar as tripas do CIS, que é un paquete complicado. Hai que negociar as tripas do CIS. O que leva na barriga, vale? E digo, despois deso, porque sempre falamos de cuartos. Hai unha cousa que non hai que esquecerse, que si, podemos facer de toda a demagoxia que queiramos, pero os recursos son os que son. E a auga, os cartos non nacen na fonte. Por lo tanto, agora hai o CIS, vai salir en 7.400.000 euros a licitación, logo hai as tripas dese CIS, e despois viría o resto. E, claro, se lle pos o salgueiro así, non cho salta. Hai que ir poñendo unha escaleira, ti non me podes poñer un peldaño a 1 metro. Se queres que suba pola escaleira, pon un peldaño de 40 centímetros, como moito. Entón, ese peldaño de 40 centímetros subo. Se me poso de 1 metro non dou subido, teño que agatuñar. Bueno, pero, a ver, parece vos así? Facedeme caso neste caso. Non dou convencido a Paco Vilariño, pero facedeme caso. Facedeme caso. E el lunes eu convoco unha reunión de portavoces e o entenderedes perfectamente. Transitoriamente hasta a medicalizada que había aplicado a anuncio do CIS. Bueno, o que ten que dar claro é que se asume unha provisional, non sei, provisional non é a palabra, unha ambulancia de soporte vital básico. De soporte vital básico, 24 horas. Soporte vital avanzado. E asúmese a necesidade de unha ambulancia medicalizada e agora ven a terceira parte que é a fórmula de redacción, entendemos. Unha vez negociado, a dotación do CIS. Eu creo que tal como está agora o proceso, non, é dicir, iso é público, quizás sea mellor non votar ningún hasta esperar a reunión de portavoces ou dos responsables. Non, como non de portavoces? Non se vai convocar un lunes a ver se é feita a redacción como queremos todos. Se queredes, podemos facer. Bueno, a redacción aquí é importante. O día 9 hai un pleno, o día 11, metémolo no pleno do 11. A redacción é importante. Metémolo no pleno do 11. Pero cunha condición de que Paco Vilariño non me contamine a negociación. No, eu vou falar para defender o que me parece un acordo indecente que se está dando aquí. Home, eu poderei chamar... Paco, estamos falando todos aquí. Pero Román, eu poderei dicir que me parece un acordo indecente o que estades falando. Sin ofender a ninguén. Poderei defender a miña postura. Non, digo, vos tedes toda a legitimidade para acordar o que vos dé a gaña, faltaría máis, pero o BNG poderá defender a súa e decir por que non entramos no acordo. No, pero, perdón, é que... Digo, claro, es que as negociacións aquí ídemos tomar un café que non é así. Estamos falando de que o lunes ou martes temos unha xunta de portavoces e intentamos un consenso único. Nos temos unha moción dunha ambulancia medicalizada e temos esa moción para este pleno. Bueno, anda campeona, anda. A ver, señor eu acepto o que distí, Santalla, de que traémoslo ao día 11. Escoíteme, e se agora usted políticamente inteligente, que do resto xa sei que o é. Vamos a ver. Esta moción que nós traemos está firmada por os 3 grupos. Hoxe non, a vez anterior sí. E a usted esta moción convence o que sei eu que o convence. Así que, se a usted políticamente inteligente, asúmese a moción que hoxe trae o PSOE, que é a moción dos 3 firmada por os 3. Só quedan ustedes. Non vai a pasar nada. Se lle quere romangar máis abaixo noutro punto o do CIS, se lle quere romangar o do CIS, romangámoslle, pero non lle cambia nada, porque é unha boa oportunidade. Poñémoslle un punto máis que a prelación? Un punto, perdón? Poñémoslle un punto máis á vosa que a prelación dos acontecementos? Diálisis, adjudicación do CIS,
dotación do CIS e ambulancia medicalizada? Poñémoslle ese punto. Bueno, nós imos ser sinceros, nós hoxe ese tema non o vamos a aceptar, quero dicir, non o vamos a aceptar porque temos que velo. Eu sei de moitas cousas, pero ao mellor disso non sei suficiente. Eu sei que nós traemos unha moción que nós non cambiamos unha coma a moción... Pero poñémoslle un punto máis. A moción que debatimos os tres grupos, os 4 Pero grupos. poñémoslle un punto máis, Román. Bien, pero se eu quero facer nunha xunta de portavoces, facémoslo. Eu hoxe non son... Pero a xunta de portavoces non podemos facer agora. Esperar, efectivamente. Pero esperamos entón ao pleno do 10. Vale, pero claro... Entón, retirades vos a vosa e nos a nosa. Paco non quer retirar a súa? Entón votamos a súa, listo. E nos retiramos a nosa e vos a vosa, falamos na xunta de portavoces e o día 11 teremos a pleno, si podemos, unha conxunta, na que invitamos ao bloque tamén a que se... Vamos a ver. E se non, manteñes as mismas. Correcto. Pero, a ver, retirámoslo entre comillas, é dicir, coño, se é unha moción de todos e agora temos que retirar, tamén quero que asuman ustedes algún compromiso, por lo menos diante dos medios de comunicación, que asumieron... Pero estamos asumindo, Román. Claro, pero despois xa vemos como se vai escribir. Estamos asumindo nun pleno diante dos medios de comunicación e diante do secretario e diante de todos. Están asumindo ustedes, efectivamente, esa moción. Que ya hai que colgar o do CIS non sei que, pois entonces nós pedimos tempo para velo. É o que estamos falando. De acordo? Pois entón quedamos neso. Retira esa moción do PSOE e máis a moción do PP e votamos a do bloque. Votos a favor da do bloque. Oposición. Abstencións. Non hai. A favor. Perdón, en contra. O grupo de goberno. Se che iba a votar a favor e non quería. E se queres sumaste. Chegades sentades para un acordo que contradiga eu vou te invitar a ti a que te sentes tamén. Porque ao mellor, aínda que o dudo, ao mellor cambias de opinión. Mira, nos termos... A ver, eu de verdad, houve tempo de sobra para chegar a este acordo. Parece que non este escoitando, parece que depende do Concello de Lalín que haxa ambulancia ou non. Para nada, Paco, para nada. Por eso digo. A ver, espera a reunión de voceiros e despois falas. Pero non creo que haxa nada segredo que non poda saber... Perdón, suspendémoslo pleno canto che fai falta, César. A ver, pero espera, para que vai a firmar. A ver, 10 minutos por o secretario, por favor. É máis para todos nós, claro. 10 minutos, veña. Moi ben, César.
tamén a moción que temos. Si, retírase o punto 14, retírase o 15, o do 15 tamén poderíamos tamén negociar, non? O do 15. O do 15 podemos negocialo. Vale. Entón, mira, retiramos o 14, o 15, o 16, o 17, o 18, retirámolas todas, quedamos rogos e preguntas. Parece vos? Imos directamente a rogos e preguntas, entonces. César, retírase todo e meteranas no pleno ordinario as que estimemos oportunas. Siguiente. Podemos. Se queredes meterlas no extraordinario día 11, podémoslas meter, non hai problema. Nos metemos la nosa e vos meted alguna. Por nós, se alguén quere metela no extraordinario día 11, se hai algunha que meter, metémola, e metemos tamén a de Avelino. Hai que presentar con tema porque hai que convocar comisións informativas. Vamos a convocar comisións. Por urxencia non, pero xa metemos antes de convocalo, sí. Un extraordinario normal, que ahora sí que hai tempo. Se queredes meter algunha no día 11, xa que sodes xenerosos. No, por eso che digo. O do ordinario temola... Veña, de acordo. Decidimos o lunes na Xunta de Portavoces. Lunes ou martes, depois falamos, a ver que día volvemos mellor a todos. Que vos iba a dicir? Entón, rogos e preguntas. BNG, rogo algunha pregunta? Xoe? Ten a palabra. Tomada fai pouco tempo, desgraciadamente repítese con demasiada frecuencia, de xeito que os autobuses que van a recoller ou mesmo deixar o alumnado transportado no Xesús Golmar teñen o seu espazo de aparcamento ocupado e vense na obriga de recoller ou deixar o alumnado lonxe da entrada do recinto, co conseguinte perigo para os rapaces e as rapazas. Prégaselle a este goberno que mediante a policía local, mediante o incremento de sinalización horizontal e vertical ou mediante o sistema complementario que se considera oportuno, se garanta que todos os días lectivos de curso escolar os autobuses poidan aparcar no lugar que teñen destinado. Primeiro, é fundamental para evitar posibles accidentes e segundo, para evitar retrasos na entrada e na recollida do alumnado que repercuten no normal desenvolvemento de actividade lectiva do centro. E outro rogo é sobre as pistas de Palmou, pois as pistas de o rural deixan bastante que desexar, especialmente despois do paso do inverno e dunha falta de mantemento que logo de 8 meses de toma de posesión haberá que empezar que algunha responsabilidade terá o actual goberno. A parroquia de Palmou é un claro exemplo, en concreto a pista que sae do cruceiro en dirección ao local social e que logo continúa por Pazos ata a estrada, zona na que conflúe coa estrada que vai a Lalín a Brántega, de Lalín a Brántega, perdón. Esta pista presenta na actualidade o estado que se aprecia nas fotos que se axuntan e que xa non necesita ningún comentario. Prégaselle a este goberno unha actuación urxente para resolver as zonas de acumulación de agua e as fochancas e deficiencias no asfaltado, sen prexuízo dunha posterior solución global e definitiva. Nada máis. Preguntas. Dende distintos sectores relacionados co mundo das artes en Galicia están chegando noticias absolutamente alarmantes cuestionando a autenticidade dunha porcentaxe importante das obras da exposición Creacións máxicas de medidas exactas Maruja Mallo e Luís Seoane en Bos Aires 1936-1965. As mesmas noticias falan de contactos co Concello e co propio Conselleiro de Cultura da Xunta de Galicia advertíndolle da posible falsidade de varias das obras que ían compoñer a exposición. A pesar diso, o Concello seguiu adiante coa exposición e presentouse a bombo e platillo polo señor alcalde e polo Conselleiro de Cultura da Xunta de Galicia. En relación con este tema, formúlanse as seguintes preguntas. Como se xestou a posta en marcha desta exposición en Lalín? Tivo a alcaldía ou algún dos restantes membros do goberno algunha noticia relacionada coa posible falsidade de algunhas das obras da exposición ata o día de hoxe? En que momento? Adoptouse algunha medida?
vai adoptar algunha medida no futuro inmediato? Vai a comparecer en pleno para dar explicacións públicas se realmente se confirma a falta de autenticidade de algunha obra? Ben, solo un segundo. Como este é un tema que pode parecer, non quero que quede sin contestar, porque esa foi unha polémica que xurdeu sobre o mesmo. Mire, o comisario de exposición é o que sabe deso, supónse, é Antón Castro, o decano da Facultade de Bellas Artes de Pontevedra. Mire, hai un problema que as exposicións de Maruja Mayo. Hai uns abogados, dos que teñen máis Maruja Mayo, que se empeñan en dicir que de Maruja Mayo hai 100 cuadros na máis. É mentira, totalmente mentira, totalmente mentira. Eses abogados o que van é que cada vez que hai unha exposición onde hai un Maruja Mayo, se non é o deles, se non é a Maruja Mayo deles, mandan un burofás. Pero aí quedou a cousa, porque mandaron o burofás, nós falamos con Antón Castro, non lle fixemos caso, e aí quedou o conto. Por que? Se están tan seguros, por que non denuncian? Porque hai daños e perjuicios, porque os propietarios que teñen os cadros poden demostrar onde viñeron. Esa é unha cousa, os cuadros de Maruja Mayo teñen trazabilidade desde o minuto 1 hasta estar aí. Entón, claro, mandan o burofás dicindo que poden ser falsas, pero non van máis alá, porque se din, esa é falsa, o dono desa peza poñe unha querella e hai que pagar, porque el ten a trazabilidade. Non se preocupe que, a ver, Antón Castro... O tema non está precisamente só nas de Maruja Mayo, senón o tema máis grave está no de Luis Seoane. Olvídate, Luis Seoane pasa un pouco parecido. Alguna familia ten moitos Seoanes, e outros teñen menos. Os dous foron bastante prolíficos. Pasa exactamente igual. Aquí sempre hai a polémica sobre os laxeiros falsos, sobre os outros falsos, sobre tal. Entón, que ocorre? Que o que ten moitos de un pintor pensa que é dono dese pintor. É un problema que non teño un convinte en darche o teléfono con Antón Castro, é el que é experto nesa materia e te explica todo. Obviamente, non é un comisario como Antón Castro, non é tan irresponsable como para meter nun catálogo e escoller unha obra que el mismo non haya, digamos, tomado. Ele é o responsable, en definitiva, porque nos encargamos de un tipo, a unha persona neste caso, a facer a exposición. Por lo tanto, o comisario é o encargado, é o que responde desa cousa. Porque ele estaba perfectamente tranquilo. Se o día que se presentou o catálogo viñeras por ali, verías perfectamente o que dixo Antón Castro respecto a eso, que o explicou perfectamente. E, desde logo, Maruja Mayo non é que haxa máis de 100, como din algúns que só hai 100. É que hai moito máis de 5 veces máis. Moito máis de 5 veces máis. Pero, claro, o que ten os 100 quere caixa, os seus só os 100. Sabe por qué? Porque un día Madonna, que é unha gran coleccionista de arte, comprou un Maruja Mayo. Porque está coleccionando arte femenino, arte feito por mulleres. E comprou un Maruja Mayo. E ao comprar un Maruja Mayo, pasou o que pasou. Pero non máis, tranquila, que son originales. De todo caso, quen xo ten que, digamos, demostrar é Antón Castro, non son eu. Eu entendo tanto como a nada. Nós, cando chegou o burofás, o primeiro que fixemos foi pasarlo a él. Oye, pasa isto. Pero xa verás como os que mandaron o burofás se estuveran tan seguros porque non denuncian. A miña pregunta é, se finalmente vai haber unha denuncia... Non o sabemos. Este tema, pregunto, se finalmente se formula unha denuncia, e polo que vexo, aparte hai xa publicacións en internet, non só de abogados ou dese colexio de abogados, estamos falando de galeristas, de coleccionistas, de fundacións que teñen moito que ver tanto con Maruja Mayo como con Seoane. Se finalmente vai haber unha denuncia acerca deste tema, vai a comparecer? Ou porque non se fixo, porque non se preguntou a alguén máis que a Antón Castro? A ver, por esa regla de 3, cando faz unha exposición, estás vendido logo. A ver, nós temos un comisario, e Antón Castro, el dixo ben claro o día do catálogo que era o único responsable desa colección. Por lo tanto, el faise responsable, claro que se fai. Se hai unha denuncia, ten unha denuncia e tramita ese punto. Pero de momento non hai que non sepamos. E desde logo, como comprenderás, eu non escollín as obras nin Begoña. Nós houve unha exposición. Pero, en todo caso, sempre hai polémica cos temas falsos. Os laxeiros, moitos laxeiros din que eran falsos, por exemplo, o Colmeiro. Colmeiro compraba algunha obra para que non lle gustaba, das súas propias, para desfacerse dela. Bueno, que o presentaban sempre que había calquera exposición de Maruja Mayo e Luis Seoane, sempre presentaban a parte que era tipo.
sabes, presentaban sempre o mesmo escrito a todos. Entón, el tranquilizounos totalmente. Eu podo dicir que a exposición é unha exposición das boas que fixemos aquí. Oye, por que viñeron a exposición vesla tanta xente de fora? Eu iso non o discuto, que eu entendida tamén nese eido, pois o mínimo, pero entón, cando trouxemos isto aquí, pois verificámoslo e falamos con moita xente. E hai fundacións e hai organismos que xa rechazaron esa obra. Sí, claro, pero é que os organismos, porque cada un quere ter o seu. É dicir, a Fundación Laxeiro, outro tal, cada un expertiza os seus. Ben, Cristóbal, Santalla, hai algunha pregunta máis? Compromiso? Sí, un par delas. Eu quería preguntar a Belino que cantas veces estivo no Madison Square Garden. No Madison Square Garden. Digo porque vin o que me contestaches do tema da Feira. Eu estive 3 veces, casualmente, e vin como se cambian. Estive en un concerto, un partido de xockey xeo e un partido dos Knicks de baloncesto contra os Nets. E vin como se cambiaban as pistas, E como o sistema non é comparable ao Alín Arena. Alín collen as pistas, prácticamente as sacan enteiras, e en ese mesmo momento entra outra pista xa. Non fan nada que non faga o Caine Coruña, como se chama o... Sí, pero digo que o Alín Arena, polo que eu sei, en este momento non fai ese tipo de cuestión. Fai, xa verás. Bueno, se fai, xa o veremos. E despois quería saber tamén... O mellor tampouco facemos, non te preocupes, non somos uns kamikazes, Como comprenderás, un terreno de xogo posto por Mondo que vale unha pasta, non vamos a arriesgar nin un minuto a deterioralo, Bueno, perfecto, pero isto, como diría vostede, isto é política. E despois tamén gustaríame saber cal foi a publicación que fixo, porque me din dende a directiva do balonmán que as súas publicacións son en redes sociais e tal, na que o balonmán se posicionou en un lugar ou en outro con este tema. Porque vostede dixo que o balonmán xa dixera claramente que lle parecía ben. A mí non me consta que o Club Balonmán sabe que ali teño man, vostedes tamén que teñen ali a Pincho, pero eu tamén teño man ali que non nos vou meter no medio, que non se pronunciou ningún sentido nin outro. Outra cousa que se fale por detrás, non? E vostede afirmou que sí que se pronunciaran públicamente con este tema, e a mí non me consta. Pero o mellor é que non lín esa publicación. Non se preocupe que llevamos contestar a todo. Vale, gracias, nada máis. Bos días, levantamos a sesión, gracias.